deseando empezar. Estuvaste toda a noite por aí. Eu vi
na escudería Cuntis Vilatermal para retransmitir este séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal. Teño aquí conmigo o amigo Luis Mato, que vai ser un dos compañeiros que temos hoxe aquí para contarnos un pouco como vai este Rally Mix. Que tal, Luis, como estás? Moi boas, benvidas a todos os que nos están a escoitar e, sobre todo, principalmente, moitas gracias. É impresionante, acabamos de chegar fai un ratiño o meu compañeiro Alberto e mais eu aquí a Cuntis. Chegámonos aquí a Casa Pepe, impresionante, a Casa Pepe. Sí. Vale. E de alguna maneira pois vimos unha infraestructura que temos este ano, impresionante. Unha infraestructura impresionante que temos que agradecerlle á empresa Global Setup, especialmente a Dani Iglesias, que é a persoa que, bueno, pois xa ves, montóunos aquí unhas cámaras, estamos esto parece en directo. Parece, vamos tira para casa, esto parece bamboleo, Casi. Bueno, temos por diante un fin de semana de carreiras pasado por auga, pero estamos en Galicia, estamos en outubro. Eso non cabe dúbida. Eso é habitual que o Campeonato Galego de Rally Mix ten que pasar por todas as etapas de condicións climatolóxicas. É dicir, vimos de pasar no verao, probas con moito calor, asfalto e máis terra moi dureza, e agora pois que ten que pasar en todas as condicións de terra, ¿no? De momento a pista, polo que me din os compañeros, está aguantando bastante ben. E agora queríame dirixir un pouco a toda a xente que nos está vendo a través de YouTube. Por favor, compartide aí o noso evento en directo. Atención, porque todos os que esteades no tramo sabedes que nos podedes enviar os vosos vídeos e as vosas fotos desta xornada a través do seguinte teléfono: 661 19 92 86. Repito, tédolo aí na pantalla, mira, somos pros, 661 19 92 86. Temos a Alberto, o noso compañeiro Alberto, que xa nos estaba pedindo paso. Impresionante, Alberto, que as súas ansias e as súas ganas sempre, sabes como defino eu, Damián? Como a biblioteca do mundo do motor daqui da comunidade galega, porque é impresionante. É impresionante o que ten Alberto na cabeza. Alberto López, que vimos a ter habitualmente este programa, facíamoslo a través de Radio Estrada. Este ano dounos por facer este rally streaming, a ver o que nos sale. Imos a ter unha puntualización. Graciñas a todos os de Radio Estrada e un saúdo dende aquí. Un saúdo a todos, que ainda nos chamou fai un momentiño Isa Durán, mandamos un saúdo. Todos os que decíamos, a todos os que estades vendo este programa, experiencia piloto ou como lle queirades chamar do Rally Mix Cuntis Vilatermal, imos a ter a Alberto López no treito. Alberto vai nos a contar, bueno, pois todo, vai a facer entrevistas, vai a falar cos protagonistas. Iremos poñendo vídeos de toda a xente que este no tramo. Hai ao mellor alguén que pensa que imos a ter cámaras polo tramo. De momento non nos dá o presuposto para eso. Miraremoslo en vindeiras ocasións. En vindeira, vamos a non o deixemos abandonado eso. Non o deixemos abandonado. Agora vamos a probar a ver se somos capaces de falar con o noso compañeiro Alberto, que está no parque de traballo, e a ver se nos pode dar unhas primeiras impresións. Non temos a Alberto. Bueno, pero vamos avanzando, se che parece, pois mira, avanzamos, pois hai algunhas variantes de cambio con respecto ao ano pasado, pero non cabe dúbida de que ven sendo o mismo trazado, vale, mixto, empeza con asfalto, terra, volve outra vez ao asfalto, outra vez a terra, e finaliza casi en trazado de asfalto. Unha das probas míticas da proba puntuable do campeonato de Rally Mix, 13 kilómetros casi de 800 metros, impresionante, sobre todo outro tipo de trazado que vos acostumades a ter aquí en Cuntis, porque teñen moitos cruces, difícil de memorizar para os pilotos, sobre todo da categoría Carcross, e este ano, impresionante. Impresionante a lista de inscritos. Que comentamos da lista? A ver. Bueno, pois impresionante a lista de inscritos, que non cabe dúbida de que está moi sano este campeonato. Este ano vimos con 93 participantes, 92 en este caso, porque o dorsal número 13 non concorre, pero 92 participantes a tomar a lista de autorizados. Vemos que casi 40 pilotos na categoría de Carcross. Sí, xa pasou en Portas, no anterior Rally Mix xa hubo tamén 40 ou 40 e pico participantes en Carcross. Veremos a ver as inclemencias do tempo como lle afectan, porque claro, eles van aí metidos nese alambre, vendidos, e a eles afectalles moito. Eso despois nos parques de traballo vese cando os compañeros
compañeiros da asistencia collen os caldeiros coas esponxas de auga, porque claro, con todo este chorreo de auga que cae dentro, a ver, ahora mainou un pouquiño, sí que chirimía, pero que de alguna sobre todo para a xente que nos está escoitando fora de aquí, da zona de Cuntis, que sí que me consta xa que xa hai xente en Canarias que nos está falando. Sí, que aquí saúdos a todos os canarios, a todos e a todos, sobre todo aos nosos compatriotas compañeiros portugueses, que tamén xa me consta que algún nos está visualizando. Mi madriña, bueno, pouco a pouco. Bueno, pois é o que dicíamos, pois impresionante tamén, vemos que hai vehículos inscritos na categoría da agrupación 1, os todoterrenos, os famosos Can-Can, non cabe os Canán xa vemos que está Julio Docé aí. E despois vemos unha impresionante a lista tamén de escritos de autorizados, de carrozados. A min faltame faltame Dorado. Faltame Dorado porque... Bueno, aí a ausencia é bastante razonable. Claro, está justificadísima. Justificadísima. ¿no? Pero sí que se nota que falta... falta, bueno. Mandamos un saúdo a Francisco e máis a Andrea, se non me equivoco. Exactamente, Andrea Lamas. Que os vímolos en Portas e fixeron un rally mix espectacular. Espectacular. Pero bueno, non cabe dúbida de que a nivel de carrozados tamén, a parte dos Can-Can, pois temos Picachón. Aquí temos chicha. Aquí temos a dupla asturiana, en este caso, pois a Cohete Suárez e Alberto Pin con Skoda, que está a correr este ano o campeonato de SCR, o campeonato de Supercopa, o campeonato de España, sobre todo ven para facer probas, para pensando sobre todo a seguinte proba en este caso a seguinte proba en este caso do campeonato, que vai ser o Rally de Terra de Cataluña, ata agora non leva disputado no 2024 ninguna proba de terra. Eu creo que isto como entreno vai vir ben, porque non sei se agora mesmo en Cataluña está chovendo, pero bueno, semana boa. É a que vai vir todavía. Bueno, e iso vai dar o que é a chicha, digamos, a todos os carrozados que son os asidos e os puntuais que van a participar nesta sétima edición do Rally Mix, e vai dar salseo, non? E sobre todo tamén a parte impresionante tamén que temos que facer en café é o trofeo de escuderías que está organizado por, digamos, as escuderías da contorna, vale? E aí temos que en esta proba están 6 pilotos inscritos, 6 pilotos e copilotos inscritos nesta escudería, e tamén me gustaría facer seguimento, porque esta é unha proba, unha copa que está organizada, digamos, implicada tamén a escudería Cuntis Vila Termal. Efectivamente. Unha copa moi concurrida. Bueno, pois nada, que temos por diante unha lista estupenda, estamos pendientes a ver se podemos conectar. Estaba eu agora mesmo, a xente dirá, pero que fai Damián co móvil, estaba mandándolle unha mensaxe a Alberto a ver se podemos conectar con él. Unha fin de semana que daremos comenzo aquí ás 11 da mañá e estaremos riguroso directo no que transcurrir de todo o que a fin de semana, o todo o resto do sábado, e tamén comentar que mañá domingo tamén vamos a estar. A ver se o tempo nos respeta. Nos vamos a intentar estar aquí todo o fin de semana. Exactamente, para traervos as informacións. Tamén vamos a traervos, directo ou indirectamente, tamén vamos a traervos a información de outra pobra, donde temos en este caso compatriotas galegos, sobre todo a un copiloto que está ahora mismo a disputar o Rally de Terra da Comunidade de Madrid, pois o noso compatriota non é de Cuntis, pero é querido da contorna, que é nin máis nin menos que Dani Vázquez, ¿no? Sí, señor. Entonces, pois de alguna maneira, pois tamén llevamos a facer seguimento. Están tamén Nils Solans, piloto tamén coñecido aquí no Rally de Cuntis, pois Xavi Pons, Pepe López con en este caso, Eduardo Pons, Alexander Villanueva, Gorka Edmendi, Juan Pablo Castro, Dani Alonso, con outro copiloto galego, en este caso é mundialista, Cándido Carrera, que é da zona da Baixa Pontevedra, pero vamos a facer seguimento. Vale, estaremos pendentes. Non sei se agora é posible conectar con Alberto, ele está me dicindo que sí. Dani, non hai maneira. Bueno, pois vamos a decir a Alberto que veña ata acá, ata aquí, ata onde estamos nós, e que estamos en pleno parque de traballo. Todos os que nos estedes vendo a través de YouTube, sabedes que se queredes camisetas, se queredes pegatinas, pois aquí no parque de traballo, na nosa oficina permanente, a nosa compañera Loli está aí, vende, xa levaba vendidas unhas cuantas pegatinas dunha tacada
díxome que vendera como 40 pegatinas. Bueno, que Loli, eso xa é especial, é especial. O carisma que ten e sobre todo que a xente que ven daqui, da zona da contorna de Cuntis, pero se non os que veñen de fora, pois de alguna maneira, pois ese cariño, esa amabilidade que transmite, pois ten que ser recompensada, non? Bueno, a verdade é que a escudería Cuntis Vilatermal leva traballando moito este ano, como moita xente sabe, o rally estivo pendido dun fío por temas económicos, non? Pero realmente ao final conseguiuse sacar o rally, conseguiuse sacar un rally con récord de patrocinios. E iso hai que estar moi agradecido. Eso hai que estar moi agradecido a todos os que de alguna maneira saen aquí directa ou indirectamente, pois que eso é importante, porque moitas veces non nos damos conta de que pensan que isto se organiza con 4 duros, como suele dicir típicamente aquí en Orgor, en Galicia, pero que sí que de alguna maneira pois é bastante económicamente bastante moito diñeiro. Son moitos cartos. O que sí que xa para agradecer a todos os nosos patrocinadores, non sei se é posible o noso compañeiro Dani que nos poña pois as publicidades, porque todo isto faise a escudería Cuntis Vilatermal fai este rally pois para que veña xente a Cuntis, para que veña a correr, para que veña público, pero tamén aos patrocinadores, que aos que se lle piden cartos, pois tamén hai que darlles algo a cambio, non? Eso ven sendo pois todas estas cousas que facemos dende a escudería Cuntis Vilatermal para, pois para poder recompensar de algún xeito a todos estos patrocinadores. Non sei se o noso compañero Dani nos pode poñer un pouquiño un capacho de publicidade, así de vez en cuando, para así respiramos, miramos a ver se somos capaces de conectar con o noso amigo Alberto, que está no parque de traballo e que creo que xa ten algún protagonista. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vilatermal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Está de casi, non de patinaxe, pero que sí que é específica. Vamos a recordar a todos os, perdona Luis, vamos a recordar a toda a xente que este no tramo que hai unha mosca na cámara. Vamos a recordar que podedes enviar os vosos vídeos e as vosas fotos, todos os que estades no treito, podedes nos enviar o voso material a través do número de WhatsApp, o que tedes en pantalla, o 661 19 92 86. 661 19 92 86. Por favor, dúas cousas, dúas apreciacións. A primeira, que intentade que non saian meniños, porque se saen meniños non podemos emitir o vídeo, de acordo? E segundo, intentade que sexan horizontal, de acordo? Os vídeos así, non así, así, de acordo? Bien, por qué? Porque nos facilita moitísimo a emisión. Isto é unha cosa experimental que estamos facendo hoxe. Entón, bueno, decíanos o noso compañero Sergio Luis que xa está o coche cero no tramo. Sí, o coche cero no tramo. Están 4 minutos restan para sair os primeiro participante. Consta de que xa acaban de pasar ahora mismo os primeiros vehículos da categoría Carcross. Os primeiros inscritos serán puntuales, como a hora do reloj suizo. Tomará saída o primeiro participante, en este caso o que vai ata agora líder do campeonato, Alfonso Bentín, máis conocido como Pisco. Vai ser o piloto estrela. A ver, será ou non será? Será ou non será, claro. Será, porque con estas condicións, sobre todo aquí en Cuntis, pois que os vehículos carrozados moitas veces teñen que estar posicionados na final do sobre todo a final do domingo, pois de alguna maneira os pilotos carrozados en primeiras inscripcións, non? Sí, sempre están máis ben diante. Exactamente. Que creemos que con estas condicións, aparte con todos os pata negra que hai na zona de carrozados, pois pensamos que sí, que pode haber bueno, pois os carrozados por diante dos exactamente. Despois tomará saída Miguel Iglesias, posteriormente David González, os que van hasta de agora, os que son concurrentes no campeonato, Abraham Andrés, Víctor Manuel, Ismael Ileiria, Javier Senín, Martín Fernández, e sobre todo os que son concurrentes no campeonato ata de agora.
Bueno, pois repetimos, estamos pendientes de que nos mandedes os vosos vídeos no 661. Efectivamente, agora mesmo non hai vehículos no treito, pero sí que nos podedes mandar un saúdo. Estaría moi ben que alguén pois collera o móvil e que dixera: "Hola, estamos en tal curva, estamos en tal zona esperando os primeiros pasos". E sabes por que digo isto? Porque entre toda a xente que nos mande o seu vídeo, que nos mande a súa foto, vamos a sortear, atención, vamos a sortear 2 camisetas do Rally Mix firmadas por Cohete. Non está mal. Eso é un obsequio. Agora está a xente xa ponte aí. Bueno, pois insisto, fotos, vídeos, sodes os nosos reporteiros, todos os que estades no treito, sodes os nosos reporteiros, así que xa sabedes, 661 19 92 86. Por favor, que non saian meniños nas imaxes, porque entón non podemos emitilas, e a poder ser en horizontal, vale? Bueno, dito isto, vemos como pouco a pouco van pasando os diferentes vehículos que van a participar. De entrada, acabamos de ver pasar un dos coches de tiro. Un saúdo a toda a xente que bota unha man para que esta proba saia adiante, a xente dos vehículos de tiro, xente de protección civil, non nos queremos esquecer deles tamén, xente das emerxencias. Bueno, hai máis de 150 personas da organización, directas ou indirectas, para poder levar a cabo esta proba. Dende aquí, moitas veces, pois hai que darlle a gracias, sobre todo os que veñen, moitos deles desinteresadamente, para botar unha man, sobre todo os membros desta escudería, que tamén botan unha man esta escudería a outras escuderías. Hai que ter moitas veces unha axuda de equilibrio entre todas as escuderías, porque para poder levar a cabo esta proba requírese de moitísima xente. Acabamos de ver pasar diante de nós estamos situados no parque de traballo, estamos dentro do que antigamente era a taberna de Mieres. Aquí fixemos o noso plató. Nada, estamos situados aquí no pleno parque de traballo. Bueno, estamos temos aquí, temos a cristaleira, xa nos está sudando a xente. Vemos pasar os vehículos tamén, así que, bueno, se queredes en algún momento vir a facernos unha visita por aquí, temos micrófonos para facer entrevistas, así que seguimos pendente do noso compañero Alberto, non sabemos o que pasa con él, non hai maneira, non hai maneira de contactar con él. Bueno, quédanos 1 minuto e 12 segundos, en ese minuto e 12 segundos, como comentábamos, tamén vamos facer seguimento a ese rally de terra da Comunidade de Madrid, donde ata agora, tras a disputa de 2 tramos a doble pasada, está en primeira posición un piloto coñecido pola escudería, en este caso Nilsson Lance e Marc Martín en primeira posición. En segunda posición, tras a disputa deste tramo, sacoulle unha diferencia de segundos de Nilsson Lance a José María López, en este caso a Pepe López, pois ni máis ni menos que 7 segundos. En primeira posición, pois da clasificación, ata a disputa de 2 tramos a doble pasada, primeiro Nilsson Lance, en segunda posición Pepe López, en este caso pois é unha diferencia de 1 segundo e 7 décimas nada máis. En terceira posición Alexandre Villanueva a 53 segundos, en cuarta posición José María Peláez a 1.22, en quinta posición Gorka Ezmendi a 1.39, sexta posición Juan Carlos Quintana, o piloto canario, tamén a 1.52, en sétima posición Dani Marván, o piloto madrileño que volve a participar nunha proba do puntuable, a 2.22, oitava posición Eduardo Pons a 3.04, novena posición Juan Pablo Castro, outro piloto galego, a 3.15, e décima posición unha dupla galega, Dani Verdomás e Antonio Manuel Solórzano, a 3.53, cerrando os 10 primeiros. Carai. Vamos a subir un pouquiño máis, o puesto 11º, outra dupla galega, Álvaro Pérez e Brais Mirón, a 3.54. A diferencia, a diferencia entre Dani Verdomás e Álvaro Pérez, 7 décimas. Aí o deixamos. Vamos a facer hoxe, como comentábamos, este fin de semana, sobre todo na xornada de hoxe sábado, tamén seguimento a esta proba da Comunidade de Madrid. Exactamente. Bueno, pois aquí estamos, amigos, aquí estamos no 7º Rally Mix Cuntis Vila Termal, unha proba que nesta ocasión foi pasada por agua, se non me equivoco, a primeira edición tamén foi pasada por moita auga, así que estamos acostumados. Cuntis é unha das vilas de Galicia onde máis chove, temos que aguantar. Bueno, porque tamén está por arriba a auga, pero tamén está por abaixo, non? Porque temos unhas impresionantes termas aquí, sobre todo en balneario. Sí, ti sabes que hai veciños, pasou antes por aquí a nosa amiga Felisa, unha veciña,
que dixo que fixo un tenderete na leira da casa, fixo con uns paus, fixo un toldo, e estaban ali comendo pipas esperando que pasaran os coches. É que, vamos a ver, aquí o trazado, non todo o que é o trazado, pero sí que máis dun 70% do trazado pasa por núcleos poblacionais do concello de Cuntis. Entonces non cabe dúbida de que se che pasa ao lado, pois, oye, aproveitas. Que aproveitas? Pois un fin de semana de disfrutar. É como se agora a proba da Cuntis do Rally Mix é un dos eventos, digamos, importantes dentro do concello. Tamén hai outros eventos deportivos, a festa principal do concello, pero que isto non cabe dúbida de que é importante este meeting, sobre todo a repercusión que trae para o concello, non? Directa e indirectamente, sobre todo a nivel económico, para todo o núcleo de hostelería, sobre todo comercios, que deixa, non cabe dúbida de que deixa moito diñeiro, e iso é importante tamén de recoñecerlo. Bueno, déxame mirar o WhatsApp, o noso WhatsApp que temos por aquí, a ver si hai alguén que xa nos mandara algo. Nada, de momento nada, estades moi vagonetas hoxe. Debe ser o tempo, debe ser o clima. Bueno, debe ser o clima. Por certo, podemos dicir que os que estén no tramo e os que non estén no tramo. Claro. Os que esa xente que nos está a escoitar e ver sobre todo de fora, por dicir, oye, pois seguramente que algún nos manda algún vídeo desos que está tomando o sol. Claro, pois mira, por exemplo, este é un programa en streaming que estamos facendo a modo experimental. Gustaríanos que todos os que nos estades vendo, pois interactuedes con nós, de acordo? Mandádenos fotos, mandádenos vídeos, donde estades, que facedes, porque temos por sorteo dúas camisetas firmadas por Cohete. Oi, se che interesa, pois está ben, non? Hombre, non cabe dúbida de que se hai algún dos participantes que gaña, que está fora, pois vaiselle facer enviado. Envíaselle por o mensaxeiro pertinente, faiselle chegar pois a onde sexa. Sería importante, oye, porque moitas veces teñenos escoitado moitas veces xente incluso fora do continente europeo, vale? Sobre todo xente Chile, hai moita xente de aquí que está traballando sobre todo en Sudáfrica, que sí que hai repercusión de conexións desas, e oye, pois que maravilla, a mellor mandar unha camiseta firmada de Cohete a Sudáfrica, pois sería unha maravilla. 661 19 92 86. Ese é o noso número de WhatsApp ao que nos podes enviar, pois eso, as túas fotos, os teus vídeos. Insistimos, a poder ser que non saian meniños, vale? Porque senón non podemos emitir, que non temos permiso dos pais, como ten que ser, lógicamente, pois a poder ser tamén en horizontal, de acordo? Dentro dun pouquiño comezarán a circular os vehículos de competición por este tramo do séptimo Rally Mix, e pouco a pouco teremos tempos. Nós tamén vos iremos ofrecendo os tempos na nosa pantalla, así que, bueno, pues estaremos aquí durante todo o fin de semana para informarvos de como vai funcionando este Rally Mix. De momento estamos todo en stand-by, estamos arrancando. Ainda non tomaron saída o primer piloto, seguramente que algunha visualización que viron o coche cero e sobre todo o xefe de seguridade do tramo, pois para poder solventar, non cabe dúbida de que en 2, 3, 4 minutos seguramente que tome primeiro a primeira saída o primer participante, en este caso Alfonso Bentín, máis conocido como Pisco. Mira, temos unha foto boísima que nos acaban de mandar. Eso é impresionante. Esa foto dicta moito do mundo rural galego. Pois sí, vacas e rallies. Vacas e rallies. Oye, outra cousa, os que nos mandedes fotos, por favor, poñédenos o voso nome. Vale, porque senón non sabemos con quen estamos falando. Hai unha persoa que o seu número de teléfono acaba en 95 que nos acaba de mandar unha foto boísima. Carlos, pon por aquí, vale. Carlos acabamos de mandar unha foto, non sei se o noso compañeiro Dani, que ahora mismo está ocupado. Bueno, temos máis mensaxes que nos chegan por aquí. Buenos días, gente. Insisto, poñede o voso nome, vale? Porque, claro, nós non sabemos se hai alguén que ten o nome por aí escrito no perfil, sabemos como se chama, pero senón é nos imposible. Bueno, pouquiño a pouco vai nos chegando material. Insisto, imos a sortear dúas camisetas firmadas por Cohete Suárez entre toda a xente, non a mellor, nin a máis bonita, non, entre todos os que participedes enviando o voso material, pois imos a sortear pois eso, dúas camisetas. Mandádenos cousas, mandádenos, que non saian meniños, xa está, mandádenos cousas. Bueno, recalcar que este fin de semana o que é moi habitual o transcurrir de que ven facendo dende fai 2 ou 3 ou 4 anos neste campeonato. A xornada de sábado disputaránse 3 mangas, sempre seguidas, unha tras outra hasta rematar, e despois a xornada do domingo 2 mangas. En total, 5 a disputa, 5 pasadas
pasadas ao mesmo tramo, vale? E é así esta edición, esta sétima edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal do ano de 2024. Isto, como é un programa moi improvisado, o que pasa é que agora temos o noso técnico... Bueno, hai que, Damián, que nos están dicindo de que Alfonso, en este caso conocido como Pisco, que xa tomou saída. Pisco Ventín xa tomou saída. Xa tomou saída, de alguna maneira, pois xa empeza a ruxir os motores. 11:36, eso está ben, 11:36 da mañá. Minutos da mañá, comeza o sétimo Rally Mix de Cuntis, sale Pisco Ventín, bueno... Pisco Ventín, ahora mismo estará a punto de tomar saída Miguel Iglesias, co dorsal número 2, con Quincar. Tamén temos que dicir de que vai haber pois 4 marcas, sempre facemos recalca en isto, 4 marcas de carga da categoría Garcoros, pois en este caso os pilotos, os fabricantes ou carrozados de categoría origen galego, Jacar, Quincar, la base motor, despois tamén ese MOG, o fabricante este portugués que de alguma maneira... É moi curioso, perdona Luis que te interrumpa, é moi curioso como aquí nunha esquina da Península Ibérica entre Galicia e Portugal se fabrican tantos carcross. É super curioso. Somos uns fabricantes en este tipo de especialidades, somos punteiros, non? Nos temos aí a Perfecto con Jacar e Quincar e tamén la base, pois de alguna maneira pois exportamos todos esos vehículos, pois non xa non só a nivel panorama nacional, tanto en España como a nivel Portugal, sino tamén pois temos vehículos desos pois en Italia, en Perú, en Sudáfrica, en Australia, sobre todo Perfecto Calviño. Constanos que la base ten un proxecto aí experimental en Arabia Saudí, é dicir, moita inversión que directo ou indirectamente tamén deixan, porque xa non só se van a dedicar ao que son as carreiras aquí a nivel panorama galego ou a nivel nacional, senón é que tamén fora, é dicir, a noso tamén non cabe dúbida, non só na categoría de carcross, senón tamén na categoría de carrozados, temos aí pois escuadras fuertes, temos aí a Amador Vidal con a R Vidal, que históricamente xa saíron a nivel nacional, a nivel internacional, sobre todo a nivel mundial. E bueno, temos moitísimas estructuras que ahora mismo, tanto en todas as modalidades, por exemplo, temos o equipo PAS Autos, sobre todo en Ourense, con base en Ourense, que se dedican a participar nas categorías europeas de históricos, é dicir, temos punteira. Calquer día temos un equipo galego no París-Dakar con coche fabricado en... Pois espérate que aí anda o noso punta de lanza a nivel mundial ahora mismo, que é en esas diferentes modalidades que Cándido está aí manexando con PAS, sobre todo PAS Autos e o equipo este de Dani Alonso, que está con base en Asturias, pois sí que van a sair a probas do Dakar, bueno, para poder gañar, pero en categorías inferiores tamén hai equipos. Temos, por exemplo, equipos que saíron como vehículos que van a sair aquí, os primeiros carrozados na categoría de Can, pois que de alguna maneira pois que tamén están a disputar, non? É dicir, preparadores, mecánicos que están aquí ao lado de Cuntis, en este caso pois que se foron ao Rally do Dakar, non? Bueno, non sei se é posible, insisto, este programa que estamos facendo hoxe é un experimento, é a primeira vez que facemos estas cousas. Estamos empezando a recibir vídeos e fotos da xente que está no treito. Xa temos a 4 participantes ahora mismo en carreira, vale? Temos a Pisco, temos en este caso pois a Miguel Iglesias co dorsal número 2, a David González co dorsal número 3 e ao dorsal número 4 pois a Adrián Andrés Hurtado con un Jacor. Ahora mismo estaría a punto de piques de sair, que xa acaba de tomar saída, en este caso pois o dorsal número 5 Víctor Manuel Fernández, e ahora estará Ismael Neira aí con ese Quincar a piques de tomar saída. Vale, bueno, pois pouquiño a pouco vedes que vai habendo movimento, habitualmente os tempos andan a partir dos 10 minutos, así que pois sí, ahora mismo son as 12 menos 20. Ainda falta un poquiño para ter o primeiro. Exactamente. Para ter o primeiro. Bueno, xa nos están chegando. Bueno, están chegando un montón de mensaxes, isto encanta, mira, hai alguén. Dádenos tempo, vale? Que estamos, isto, insisto, é un experimento, pouquiño a pouco irán aparecendo todo o material que nos ides mandando, que é moito, de acordo? Temos por aquí unha persoa que nos manda un vídeo
que nos está dicindo de camiño ao rally, creo que vai chover. Non, amigo, está chovendo. Amigo ou amiga, está chovendo. Bueno, ahora parece que parou un pouquiño, chirimío, como dicen aí os nosos colegas vascos, chirimía ou orballa en galego. Orballa, sí. Pero que de alguna maneira pois que con paragüiñas, unha Coca-Cola ou unha auga e unhas pipas podese pasar a xornada, non? Iago, acábanos de mandar un vídeo, insisto, dádenos tempo, isto hai que rodalo, é un pouco como Rally Mix, non? Ten que coller, nós somos un pouquiño diésel, ten que coller un pouquiño de inercia, pero temos cosas, por exemplo, Iago que nos manda un vídeo, poñerémolo dentro un pouco, Iago, tamén nos manda un vídeo por aquí outra persoa, bueno, xa temos vídeos aquí a barrer. Creo que llevamos a dar moito chollo ao noso amigo Dani. Daniel hoxe vai ter moitísimo traballo. Insisto, Laura tamén nos manda un vídeo, verémolo dentro un pouquiño, de acordo. Por aquí o que dicíamos antes, Carlos mándanos unha foto espectacular espectacular polo que significa, non? Que é esa o enxebre do mundo rural galego, non? Unha vaca de... Bueno, hai que lle dicir a Carlos que si lle dá a posibilidade de poder sacar a vaca con un coche, vai ser a foto do rally. Efectivamente. Vai ser a foto do rally. Esta é unha vaca de ganadería Ortigueira. Un amigo noso daqui de Cuntis que tamén colabora moito co Rally Mix, a vaca é del. Vamos, xo digo eu porque cerca da miña casa. Mira, temos máis mensaxes, temos por aquí un vídeo de Joseba, insisto, dádenos tempo, vale, o noso compañero Dani tenos que ir descargando cando poida, estamos rodando, estamos en rodaxe, e non sei se temos tempo xa, non? Non, temos, sabemos que é un tramo de bastante longo, de 13 km 914 km, 13 km 960 metros, xa hai 7 pilotos que xa tomaron saída, o último en tomar saída, en este caso, é Javier Senín Bello, tamén un piloto con bravo, sobre todo na categoría de Rally Mix, e ahora pues estará tomando Martín Fernández Carbia, outro piloto con un vehículo da categoría Line Life. Perdonade os constructores que antes esqueceuseme de mencionar tamén o Life, que non deixa de ser un piloto que é unha estrutura, un fabricante que non é, digamos, de orixen galego, pero que sí que o representa, sobre todo no panorama nacional e na comunidade autónoma galega, unha escuadra galega, que é a escuadra Ares Racing, a familia moi querida do mundo do motor, e sobre todo dende aquí darlle moitos ánimos a Iván Ares, que se recupere dese parón que mencionou nas redes sociais dende fai un mes e pico, querémolo volver outra vez a ver coas mans no volante e a disfrutar do mundo das carreiras, non? Sí, efectivamente, hai que ter sempre moito cuidado. Nos desde aquí mandamos un saúdo, unha aperta grandísima a Ares, temos por aquí a xente saludándonos. Hai algún que está mollado como un pito. No, que digo que mandamos un forte abrazo ao amigo Ares dende aquí, e que se recupere, que se tome o tempo que se teña que tomar. Exactamente, que son cousas a saúde mental é o primordial. Está claro. Bueno, pois temos algún problemiña técnico, non sei se é posible. O que podemos facer é, amigos, compañeros, isto vai ser así isto vai ser así. O que podemos facer é darlle un micrófono a Alberto e que veña para aquí e que fale con nós un pouquiño e que nos vaya contando as súas impresións mentres imos recopilando todos os vídeos e todas as fotos que nos... Que non é que non sexa... que é o directo. É o directo. Habitualmente, para un programa de televisión hai como unhas 120 personas. E nós somos aquí 2, 3, 4 personas. Só temos un técnico, non? Pero non cabe dúbida. Bueno... atención, porque chega a enciclopedia do mundo do motor en Galicia. Enciclopedia do mundo do motor, vamos a... dadenos tempo, que temos que preparar aquí 4 cosillas. Imos a ter a Alberto López. Se obedes pro parque de traballo, vadelo coñecer como o men in black do motor, ¿no? Porque ven todo de negro, ven todo perescrucado, pero que sí que fai falta para, sobre todo para a xente que suele estar nos parques de traballo, facendo as retransmisións, a min sobre todo a Damián Beder nos nosos estudios, principalmente a Alberto e outros compañeros que algunhas veces nos axudan en alguna retransmisión, suelen nos estar en o tramo. Moitas veces, que
pasa no tramo? Pois moitas veces pois topas días de moito calor, moito asfixiados, como poden ser probas do Rally de Ourense ou probas do Campeonato Galego, que de alguna maneira, e outras veces pois teñen que estar vestidos uniformados para poder que non a auga non empape, porque esta xente pois pode estar pois con aire frío e sobre todo con moitas inclemencias, non, Alberto? Sí, a verdade é que agora sí, non? Agora escoitas. Cuidado que temos dúas cámaras. Temos ao noso técnico impresionante, de moitas gracias. Dani Iglesias, que está sudando a gota gorda para poder realizar este programa. Alberto, que está no plató número 2, temos máis o outro, que están separados por 50 centímetros. Alberto, bueno. Que nos contas? Danos as túas primeiras impresións deste séptimo Rally Mix, que xa arrancou. Pois, primeiro de nada, moi bons días a todos, darlle as gracias como non, unha vez máis, a verdade é que dende a primeira das edicións que se celebraron en esta modalidade no Rally Mix de Cuntis Vila Termal, pois a escudería contou tanto conmigo como con Luís Mato, e darvos a benvida un aniño máis, e a verdade é que para nós pois é un orgullo e un placer, non? Xa van con esta pois 7 edicións. Como ben vos dicía, despois estaba a pé de parque de asistencia, falando con distintos pilotos. A verdade é que como ben vos comentábades, non? Xa todo pois se poñía un pouquiño de volta para atrás por culpa da climatoloxía. Sabemos que este tipo de carreiras a intemperie pois é o que teñen, e a veces pois hai que salientalo da mellor das formas. Pero, bueno, facendo un breve repaso, eu achegueime para facer, como ben dixeche desde Damián, esas probaturas que estamos a facer, bueno, pois neste proxecto que a verdade é que para nós pois intentaremos facelo da mellor das formas, con imaxes e a través de YouTube. Todos e cada un dos membros de mecánicos das asistencias nos están pois a preguntar por onde estamos a retransmitir, para nós pois intentaremos facelo da mellor das formas, e vamos pois intentar un pouquiño achegarvos as sensacións, non? Como ben dicía o meu compañeiro Damián, pois estiven na asistencia con Alejandro Fariña, coa súa montura, o dorsal número 11, creo recordar, e antes de poñer pois o mono, estaba pois a revisar pois o treito na cámara na GoPro que teñen, e a verdade é que estaba pois facendo balance, non? De onde pois había zonas onde estaban moi encharcadas e onde tería pois que sacrificar un pouquiño para levar pois esta primeira pasada da mellor das formas. E a verdade é que cabe salientar que, bueno, xa que con el pois non puidemos telo en directo con este novo proxecto que estamos a ter en imaxe, pois transmitir un pouquiño a súa sensación, non? Nos comentaba, primeiro de nada, preguntámoslle que tal estaba, porque Alejandro Fariña tamén recordemos que tamén pois nestas edicións de Rally Mixes, bueno, estamos máis ben en edicións anteriores acostumados a velo, o piloto de Rimadumia, e lle comentaba se se acercara tamén pois a semana pasada pois a disputa, non, que se celebrou do Rally tamén de Leitariegos en Villablino, donde pois bueno, iba a ser un tanto pois tamén especial, porque a verdade é que bueno, toda a familia de Desguaces Tino Racing pois bueno, fixeron unha proba máis xa no Rally Mix de Ribadomia, fixeron un gran homenaxe a copilota Bárbara Gómez Oubel, que nos deixou o ano pasado, e a verdade é que xa pois nos comentaba Alejandro que bueno, o vivido, el non se desplazou ali a Villablino, pero que se viviron con moito sentimento toda esa prova que se celebrou a semana pasada. E de cara a esta, no Rally Mix, pois nos contaba que unha vez máis, como vos digo, facendo revisión pois da prova que estaba moi pasada por auga. Bueno, xa temos tempos, Alberto, xa temos tempos aquí ahora mismo de Pisco, 11:40, Alberto, 11:40 para un tramo de 13 km 960 metros, pero 11:40 tempo de Pisco, o primeiro partido de Leoto nesta sétima edición do Rally Mix de Cuntis en tomar saída. Impresionante, Alberto, impresionante, sobre todo pensando nos tempos do ano pasado. Sí que hai unha pequena variante que che pode aumentar o tempo sobre as condicións climatolóxicas, porque sí que a xornada de domingo do ano pasado sí que estaba bo tempo, había mellorado un pouco sobre todo a superficie de terra, pero 11:40 é un tempazo, Alberto. Pois sí, dende que comentou este campeonato na primeira das probas en Touro, xa por diferentes problemas tamén que tuveron de climatoloxía,
non se poudo pois rematar a prova, pero a verdade é que pois estamos a falar do piloto referencia unha vez máis, é unha fin de semana máis, non? Alfonso Bentín é máis conocido como a Pisco, ese dorsal 1, con ese Jakar que vai a ser a referencia, evidentemente. E ora tempo do segundo participante que tomou saída. 12.38, Alberto. 12.38 en este caso para Miguel Iglesias. 12.38, 8 segundos, 994 milésimas con respecto de diferencia de Pisco. Pero metese ahora o tercer piloto que acaba de tomar saída, que en este caso David González. Primeiro Pisco, 11.40, tercera posición a 49 segundos de diferencia, en este caso, pois David González, en terceira posición Miguel Iglesias, a 58 segundos. Impresionante, casi un segundo de diferencia entre os tres primeiros, Alberto. Pois sí, como che comentaba, a verdade é que pois esa será a referencia durante a fin de semana. Sabemos que manga tras manga son un total de 5. A día de hoxe disputaránse 3, 2 mañán. O tempo pois é o que é, pero recordemos que tamén ao longo do campeonato pois isto pois tanto para Alfonso Bentín, máis coñecido como a Pisco, sabemos que vai a ser a referencia entre comiñas, pero tamén hai probas nas cales pois a veces se lle torcen. E, bueno, tamén temos que salientar, como non, iremos pouquiño a pouco, como ben dixachedes, ir nomeando todos e cada un dos tempos dos pilotos, pero é un orgullo volver a ter a todo un campeón galego tamén desta modalidade, non? Como é a volta de Javier Ramilo, de Covas, non, compañeiro? Sí, Javier Ramilo, vemos tamén que volve outra vez a participar Beni Porto, Jacobo Andújar tamén, vemos que tamén aquí... Roberto Barreiro, é dicir, pilotos da comarca, da Cantorna, da Estrada e de Cuntis que sí que están a tomar saída nesta sétima edición. Acaba de entrar tamén o tempo do dorsal número 4, a Adrián Andrés, un tempo de 12.33 que se sitúa todo agora mesmo en terceira posición. Pois a verdade é que estamos a ver esta agrupación 1, como dicimos, unha vez máis, Alfonso Bentín, pois... pensamos que vai a ser pois, o piloto referencia e como ti ben mencionaches neste tipo de agrupación distintos preparadores, vemos os Jakar, vemos algún que outro de la base, vemos os Kincar, bueno, pois diferentes monturas nesta agrupación 1. Un live, é dicir, en este caso nas mans de Martín Fernández Carbia, o dorsal número 8, vemos tamén algún Segmok, o dorsal número 36, Álvaro Martínez. Impresionante a cantidad de constructores desta categoría que hai ahora mismo nesta sétima edición do Rally Mix, Alberto. Pois efectivamente, a verdade é que, bueno, pois ao longo de toda a fin de semana, pois esperemos ir escoitándoos, poder pois atraervos pois a mellores das súas sensacións que están a vivir, e a verdade é que, bueno, pois sabemos que, sobre todo, na mañá tarde de hoxe sábado, pois que a climatoloxía xa non iba a acompañar, ni moito menos, está dificultando, pois, un pouquiño, pois, a tarea de todos, non? E por parte deles, pois, bueno, sabemos que, como suelen dicir todos e cada un dos pilotos, que está para todos, pero sabemos que nestes primeiros pasiños que está habendo da primeira manga, pois xa empeza a haber diferencias, non? Bueno, algo que facemos habitualmente nas retransmisións, e non cabe dúbida de que nesta tamén, aínda que facamos por streaming, e sobre todo, pois vamos a meter a un participante máis, en este caso a Damián Porra. Nesta porra desta edición, primeiro, estarían os carrozados ou carcross, Alberto? Bueno, vai a ser complicado, pero a verdade é que mollarse, bueno, hai que salientar que a escudería Cuntis Vilatermal agradecerlle o gran esforzo tamén que fai ano tras ano con todos e cada un dos pilotos que veñen a correr aquí. Eu penso que a climatoloxía pois vai a estar para os carrozados, como non para 4 rodas motrices. Vale. Alberto, carrozados, Damián? Eu opino mesmo. Bueno, pois eu vou arriesgar. Eu digo carcross. Podium? Pois os tres. Sí. Vamos co terceiro deles, pois eu penso que vai a ser Pisco, sí. O terceiro. O segundo penso que vai a ser Javier Ramilo. E o primeiro, José Antonio Coete Suárez e o seu copiloto Alberto Iglesias Pin. Pois mira, está moi guai isto de, antes de que sigades ca porra, está moi guai isto de poder compartir con toda a xente que está no tramo, porque, por exemplo, Laura acábanos de mandar unha foto do dorsal número 19,
que está pinchado. Pinchou o Carcross dorsal número 19 Beni Porto, en Beni este Porto. cartón, con categoría la base. Pinchado, parado, pois se non me equivoco, pois aquí moi cerquiña na primeira parte do treito. Gracias, Laura, así da gusto. Dorsal número 19, aparte informounos de todo, mandounos vídeo, mandounos foto, mandounos de todo. Porra, eu aposto por Cohete directamente. Pisco, Javier Ramilo en primeira posición, Cohete. No, eu creo que vai estar entre Cohete e Pisco, porque Pisco en Portas pois tivo mal Rally Mix. Ao final Primeiro, saiu mal. antes dixeches entón eu creo que vai ser Cohete, Pisco e Ramilo. Vale. Eu Bueno, creo, pois eu vou máis arriesgar, escoita, ainda non sei se meter a Tino Iglesias polo medio, Ando sí. aí, teño dúbidas, Sí. Teño dúbidas. Bueno. Deixo así, veña. Vale. Cohete, mira, Cohete deixame pensar. Cohete, Tino, Pisco. Cohete, Tino, Pisco, esa é a miña porra. Tino, Pisco. Moi ben, en canto vale, inciso... Pois eu decántome, vale? Eu decántome, pois en este caso por Pisco, porque ven moi agresivo e acaba de participar a fin de semana pasado no Rally Sprint de Ramirás. Ben ansioso porque tuvo unha saída de pista e ben moi ansioso ata esa pequena salida que tuve pista, que sí que se ve nas fotos e nas redes sociales que saiu para fora con ese Lancia Stratos con motor de moto da escudería de Jakar, pero que ven con moitas ganas. Tan pronto saeu, o primeiro que dixo vou coas forzas para ganar. Entonces eu primeiro Pisco, segundo Cohete e despois decántome por un piloto moi querido nesta casa que é Tino. Pois está ben, vale. bueno. Aí temos a porra. Ben. Esa é a nosa porra. Ben, en canto dorsal 19, a Beni Porto, pois que decir dele, a verdade é que é un piloto que ao longo de toda a tempada, non nesta disciplina, pero si na de montaña, incluso pois en Radio Estrada comentábamos, falando pois en eses duelos que está a ver na modalidade de montaña, é a verdade que tanto Pisco como Beni Porto, incluso pois na última das probas de Ponte Caldelas, na última proba que foi puntuable para o Campeonato Galego de Montaña, Beni Porto pois poñíase por diante do outro piloto pontevedrés de Alfonso Pisco. Notas curiosas, Jakar, tamén pois ese Carcross la base por parte de Beni Porto, e son datos que, bueno, nesa modalidade de montaña Beni Porto fixo unha gran tempada, non para estar á altura de Pisco Ventín. A verdade é que aquí, pois, no Rally Mixes, xa o que é o ritmo de carreira, pois, por suposto que o de Pisco é un pouquiño máis elevado, pero vemos que nesta primeira manga xa os contratempos por parte de Beni Porto xa están a chegar, é unha lástima, non? Porque era un dos pilotos os que se van adaptando manga tras manga e collendo pois ese ritmo de carreira, non? Bueno, vamos a dicir un poquinho a clasificación porque son importantes, sobre todo ahora mismo nos primeiros. Primeiro Pisco con un tempo de 40, en segunda posición en este caso pois o dorsal número 6 Ismael Neira a 38 segundos, en terceira posición David González a 49 segundos, en cuarta posición Adrián Andrés a 53 segundos, quinta posición Miguel Iglesias a 58, sexta posición Jaime Castro, outro piloto querido por esta casa, a 1.04. En séptima posición Víctor Manuel Fernández a 1.05. Oitava posición Javier Senín a 1.34. E cerrando os 9 primeiros que temos ata agora, Martín Fernández a 1.54. Bueno, temos un vídeo, non sei se xa vistes que saleu aí fai un momentiño sen querer. Temos un vídeo que nos envía o noso compañeiro Martín, que está no treito, a ver se Dani, o compañeiro técnico, é capaz de poñelo. Insisto, somos diésel, dádenos tempo, porque vades a ver as condicións tan duras que hai agora mesmo no treito. Nalgúnas zonas, non en todas, pero en algunhas zonas hai condicións bastante complicadas. A ver se somos capaces, porque cando queiras, Dani, pónnolo en pantalla, por favor. Vamos ver o vídeo. Están os vídeos que nos mandan. Non era exactamente este o vídeo que eu quería ver, pero o noso compañero Martín acábanos de enviar un vídeo onde se ve a un Carcross luchando coa cantidade de auga que hai nunha pista. Nese momento. Temos 26 pilotos ahora mismo que han tomado salida, dos cales deles xa chamos en meta. O último que tomou chegada a esa fotocélula situada na meta, en este caso Manuel Rey, co dorsal número 10 dese King Carcross, con un tempo de 13.09, Alberto. Manuel Rey Valladares, a verdade é que tamén pois piloto daqui da zona, da Estrada concretamente, que
máis conocido como a Vila, e a verdade que, bueno, tanto na disciplina de montaña, vemos que bueno, vai collendo máis ritmo coa súa montura característica totalmente de cor naranxa, pero é que a verdade que este ano pois estamos a ver un gran ano de Manuel Rey, e esperemos que, bueno, ao final da prova pois poda seguir sumándose puntiños de cara ao campeonato, que a verdade que xa víamos que na segunda das probas, na prova da casa, no Rally Mix da Sidra, pois que lograba tamén aí postos de podium, e que, bueno, vemos que hai unha evolución dese piloto, e que a verdade que esta prova, pois parece que tamén, aparte de correr, pois vai a ser moito de xestionar, e vai a ser un piloto a ter moi en conta, Manuel Rey Valladares. Bueno, outra cousa moi importante é que vemos que o dorsal número 11, en este caso Antonio Vilori, aínda non chegou á meta, vale? Entonces, con lo consiguiente que de alguna maneira pode estar parado no medio do tramo, non sabemos as circunstancias. Vámonos a ver rápidamente. Os compañeiros ahora mismo seguramente que están, xatamente comentamos o dorsal número 19, en este caso Beni Porto, que tamén tomou percance, pero ollade, o dorsal número 14, en este caso Sergio Fernández, métese entre os dous primeiros da clasificación. Primeiro sería Pisco, un tempo de 11:40, en segunda posición Sergio Fernández a 16 segundos, 922 milésimas, casi 17 segundos de diferencia, e en terceira posición Ismael Neira a 38 segundos. Impresionante Sergio Fernández, non, Alberto? Pois vemos outro preparador, neste caso pois unha montura de la base, é un Sergio Fernández que a verdade que este ano pois tampouco está a ser o seu estreno con este tipo de montura, co carcross de la base, e a verdade que distintos infortunios tamén que lle están pois acontecendo ao longo do campeonato, que si algúns problemas coa bomba de freno e demais, pero a verdade que estamos a ver que tamén pois vai a ser pois un dos pilotos que vai a estar na loita, sobre todo nesa agrupación 1. Temos aquí bueno, pois na nosa grazas aos GPS, sobre todo pensando na día de hoxe, xa levan como 5 ou 6 anos vixentes este tipo de, cada vez a tecnoloxía nos axuda máis, axúdanos moitísimo máis para controlar o tema da seguridade. E sabemos que ahora mesmo hai dous dorsais parados, un era o dorsal 19, Beni, que nos mandaba unha foto de que estaba pinchado, e tamén temos o dorsal número 24, número 24 da escudería Sampaio de Darío Couso Abraldes, está parado moi cerquiña de onde está o dorsal número 19, Beni, a escasos 200 metros. Que pena para este piloto aí da comarca da Estrada, Darío Alberto, en este caso, pois é un piloto, podémolo definir, un piloto todoterreno. Xa non só se dedica ao mundo das carreiras, sino tamén ao mundo da organización, porque moitas veces os pilotos suelen facer, non queremos poñer malos entendidos desde aquí, pero que moitas veces os pilotos suelen criticar, sobre todo estos días de tempestades moi grandes, aos organizadores, pero moitas veces os pilotos debían de se meter, aínda que non sexan organizar, pero sí visualizar o evento e a organización e a dificultade que moitas veces as condicións climatolóxicas pois perjudican. Pero non, como decía un compañeiro, bueno, unha compañera, a compañera Loli da escudería decíame antes, que íbamos a facer, vamos a poñer un paraugas. Non se pode. Non se pode. En Galicia, bueno, pois supoño que a xente cando vai ao París-Dakar e de repente cae un montón de auga, non lle senta ben, pero son cosas que pasan, son cosas das carreiras. O mesmo na Fórmula 1, non? Se pon a chover, pois hai que entrar e poñer rodas de mollado. Non queda outra, non? Son condicións e son para todos, e hai que, bueno, sí que é certo que a escudería Cuntis Vila Termal leva traballando moitos meses para sacar este rally adiante. Esta semana foi unha auténtica locura. Mira, podemos aproveitar xa que temos aquí a Pepe Mieres, que está poñendo... Pepe, por favor, arrímate xunto... Hombre, é unha institución. Sí, xa empezamos aquí xunto a Alberto. Xa podemos empezar coa primeira entrevista do rally, que eu creo... Bueno, pero ainda non empezaches, pero xa puxache o mono. Arrimademos un poquinho máis para lá, por favor. Non, para lá, ao contrario. Aí. Bueno, pois temos por aquí a Alberto con Pepe Mieres e vamos a deixar a entrevista en mans de Alberto. Bueno, pois recollemos testigo, compañeiros, a verdade que, bueno, pois todo un orgullo, todo un placer, a comezo de retransmisión o dicía,
Dende a primeira das edicións que esta escudería Cuntis Vila Termal pois facía acto de presencia connosco, tanto comigo como con Luís Mato. Para nós é un privilexio e un orgullo. E ano tras ano, se houve alguén que non faltou en todas e cada unha das edicións, con distintas monturas, con anécdotas, sobre todo con iso, con historias que contarnos, pois é o coñecido Pepe Mieres, que a verdade é que, bueno, edición tras edición, pois o dicíamos moitas veces, esta gran famosa frase: ollo con Pepe, moi bons días. Buenos días. Ollo con Pepe nunca mellor dito, non? Sí, sí, ollo con Pepe. Hoxe non vai ser ollo con Pepe, hoxe vamos a andar moi a modiño. Bueno, o ano pasado, por exemplo, facíamos ese spot publicitario, víamos que as condicións podían estar complicadas, traballouse, pero chegados hasta aquí, tal e como viches o treito ata agora, que definición podemos facer, Pepe? De andar a 10. Andar a 10. Moito máis non. Bueno, sobre todo, a verdade é que é a nota do humor, que sempre pos proba tras proba, ano tras ano, con diferentes copilotos, a verdade é que pois todo un orgullo, entre eles a Xosé Campos, que lle mandamos tamén un gran saúdo, non? O alcalde daqui do Concello. Sí, pero o primeiro ano veu o alcalde comigo, pero non quixo volver máis xa. A cojonei non quixo volver nada do conto. Despois caen máis a concelleira. A concelleira, aí veu despois a da televisión Lucía Regueiro, veu Sergio, que é o que ven este ano comigo, veu 2 veces. Outra vez veu Rei do ano pasado, este ano volve Sergio outra vez, que está aí, Bueno, está aí cambiando. Entonces sacamos en limpio que para ti o mellor copiloto é Sergio. Claro. Sin lugar a dudas. Sin lugar a dúbidas. Bueno, Pero como é esa relación con Sergio? Sergio é un copiloto experimentado, se quedaron campeón gallego da Copa FM. Sí. Entón, o tipo xa sabe, xa me guía mellor. Xa sabe por onde... Se non imos ás Beigas, podemos ir ás Beigas, xa. Mira, falando de ir ás Beigas, mira a pantalla que temos aquí, que o noso compañeiro Dani vai nos a poñer un vídeo para que vexas como están as condicións do treito nalgúnha parte. A ver se o podemos poñer, Dani. É un vídeo que nos manda o noso amigo Martín. Aí está, mira, atención. É un vídeo en vertical. Mira ese carcross. E aparte ese que acabamos de ver é o amigo Chairo. Pódelo poñer outra vez, Dani, por favor. Era o dorsal número 5. Sí, é o 5. De Víctor Manuel Fernández. Mira Víctor como tuvo que negociar para non sair ás brañas. Está delicado, Treito. Que opinas? Ahora é o momento no que nós lle preguntamos a Pepe, mira, cambioulle a cara, ahora está un pouco pálido. No, é que cambiou, solo ainda por encima, e puñemos doble, máis todavía. A ver, Pepe. Xa che dá gana de non ir. A ver, sabes que zona era esa? Tela máis Donde é iso? É ali en Sanamede, onde pasas por detrás da de Fariña, meteste á izquierda, despois tira unha así, que meteste, antes se víase hacia a iglesia, e agora cortas á izquierda. Sabes onde é? Pois mira, xa sabes que aí hai moita auga. Xa sabes que aí hai moita auga. Aí non lle fagas caso, Sergio, Non, non fago caso a ninguén, a miña cabeza non máis, vamos ir despacio. Houbo diferentes anos que fochese con outra montura, pero a verdade é que For Fiesta, pois Este ano queríame deixar outro coche, un Suzuki de Egipto, pero dixenlle que non iba. Eu vou mellor que o Fiesta, estou acostumbrado a andar con el, entonces é máis bravo que os outros, claro. Ten máis peito, non? O Fiesta que o Suzuki. Sí, claro, ten moito máis cabalos, ten 80 ou 90 cabalos. Cambio secuencial. Este cambio secuencial, o outro cambio de marchas, este, vai meter un pallanto para atrás e está. E sobre todo, este da casa. Vai para atrás. E aparte que se o rascas este é da casa. É da casa, claro. Bueno, Espero, é da casa sí, pero a bronca vou no chapar igual, como rasque. Bueno, Pepe, non solo este é unha familia de mundo motor, xa non solo na organización, corres tú aquí na casa todos os fines de todos os anos. Vemos que o teu fillo acaba de conseguir algo o fin de semana pasado, menciónao, por favor. Sí, quedou subcampeón gallego de Rally Sprint. Pero temos alguén que ven por atrás tamén con máis ilusión que o pai e o abuelo. Temos o neto, sí, o Lucas, que tamén é moi bo. Bueno, ten moito que aprender, pero bueno, xa un pouco pequeniño é para ir pegando bastante. Bueno, pégalle moi ben. Vai aprendendo. Cuarto, quedou aí en Outeiro, non? Cuarto, sí, aí o rapaz o sábado clasificou primeiro todo o día,
pero despois o domingo fastidiou non, claro, por unhas décimas, era máis. Entón, saleu de segundo, pero os outros chavales son moito máis experiencia que ele, e meteronse de cuarto. Bueno, meteronse aí, non sei. Bueno, son carreiras. Sí, Contanos un pouquiño, como estás a ver, pois en esa categoría rookie, que é a denominada, como estás a ver a evolución do Neto Lucas? Ben, sí, vai mes a mes, notase que vai funcionando mellor. O que vai facendo caso, vai pedindo, pois... Caso non lle fai ninguén, a torpe como a torpe. Eso sí que é verdade. O ADN levase ou non se leva, non? É torpísimo. E lle fai así, se lle acorda, igual lle fai caso, non? Ele anda a súa bola, e eles o tenen como un xogo máis, por ahora non sabe o que é realmente eso. Ele vai correr, non máis. Bueno, pero pasa o ben. Pasa o ben. Pois é o que importa. Fai amigos, amistades... Despois ten outra cousa. Ainda hai outra carreira. Non sabes se hai outra carreira máis, se non hai outra carreira, outra vez acaba, di, ainda nos falta algunha. Claro, non se entera por agora, pero bueno. Ele montalo no cara, el piloto paciente o cara. O que sí que vaya a familia xa vaya Sí, despliegue. pero no, xa empeza a andar bastante. Vaya despliegue que o fin de semana pasado unhos estaban en Ramírez. En Ramírez, sí. En Ramírez, ali un pobo da provincia de Ourense, e outros estaban en Outeiro de Rei. O meu fillo estaba correndo en Ramírez, e o meu neto estaba entrenando en Outeiro de Rei, sí. Pues mira, de feito, din as malas linguas que os malos tempos do neno van propiciados porque neno José Manuel Pazos van propiciados porque o seu fillo estaba correndo no outro lado. Sí, a cabeza está no outro sitio, non? Sí. Bueno, por eso é máis por outras cousas, porque realmente tamén é quedar sexto ou non ganar Ventura o Javieriño da Estrada, ao quedar el sexto ou sétimo tamén lle valía o... A iso vou. Vamos a ver, aí hai moito que desglosar. A Lucas deixasámoslle pois a mellor das sortes, e que siga aprendendo carreira a carreira, pero a verdade que pois estamos a ver este ano implantada esa modalidade de Rally Sprint, e a verdade que, bueno, tanto José Manuel Pazos, Miares, como David, pois están a ter esa gran evolución. E recordar que, bueno, foi segundo, e a verdade que, bueno, campeón da agrupación, que a verdade, a diferencia de, como ti ben dís, Antonio Fernández Valcárcel, máis conocido como Aventura, con un Mitsubishi Lancer, con un Evo 10, son monturas totalmente diferentes. Claro, non se pode comprar un coche ou outro, carajo. Pois, a verdade é que... O noso ten 180, o noso 190 cabalos, como ir hoxe, agora con o de Aventura que ten 300 cabalos, é unha barbaridade. Iso é o que estamos a falar, que estamos a ver que distintas monturas en un tipo de disciplina poden estar aí na loita, e iso tamén é bo, e sobre todo un itinerario na cal pois faz dúas mangas ao sprint, volves e despois outras dúas, me refiero, en un día realizas a prova. Realizas todo, claro, un día faz todo. É mitad dun rally. O que pasa é que o rally sprint ten un problema. O rally sprint tens que acelerar desde un principio. No rally, como son máis tramos, por bastante ando ao contrario. Pero aquí non, porque aquí que un mucho escape, como se meta 20 ou 30 segundos nun primeiro tramo, xa, olvídate. O sea, vimos de empezar en Piñor, comentaron en Piñor, pasaron por Silleda. Sí, que Piñor ganou Ventura por 2 segundos. Foi el todo día de primeiro, pero ao final... A verdade é que iso é o bo, diferencia de mecánicas, que a verdade é que nos rallies, no que é o asfalto, pois xa se notan de outra forma, pero aquí estamos vendo que na xeral pois que as diferencias son mínimas, e incluso ao longo do campeonato, neste caso 4 probas, que tamén pode estar na loita aí por el, dependendo da mecánica que teñas. Claro, sí, claro. Moito depende da mecánica, claro que sí. Bueno, supoño que con toda a escudería, botando unha man, canto tempo xa levades... A parte, xa non digo en plan organizativo, porque vemos que, por suposto, as féminas, todas e cada unha delas en papeles administrativos, son unha verdadeira pasada, a nós teñenos como na casa, pero vos, pola parte que vos toca, tamén ter que ir seguido a un treito destas características, encintar, poñer estacas e demais, moito traballo, non, Pepe? Pa eles, pa mí non, que eu non vou cintar, non, que son moitos kilómetros a pé. Bueno, pero unha manciña sempre se bota, non? Sempre se bota, sí, unha manciña sempre se bota. Se non vai con cousa con outro, cos coches, o que sea, sempre se bota a man. Sobre todo, ante todo... A toda o que é todo o que sale Damián, todo os cando se xuntan todos, non, para falar, tal, falanse aquí na nosa casa, entón se toman os 80 que están dicindo, que están dicindo, non sei algo. Non dice nada. Bueno, vamos sabemos ahora mismo que está o treito parado
por unha saída de vía do noso piloto, de Marcos Maceiras. Saleuse Marcos e agora mesmo acabannos de mandar unha foto o noso amigo Martín, non sei se o compañeiro Dani, aí a temos o tramo parado neste momentiño porque, bueno, houve unha saída dorsal 29. Do dorsal número 29, que é Marcos Maceiras. Dani, a xente que nos está vendo a través de YouTube, están nos mandando comentarios, están nos pedindo que lle subamos o audio, que parece ser que o audio está un pouquiniño baixo, vale? Gracias a todos por colaborar, este é un programa que facemos entre todos, podedes ver aí, Dani, a ver si non la podes poñer outra vez, a foto de Marcos Maceiras, que agora mesmo está parado. Podemos decir que é o punto onde un dos vídeos que habíamos publicado anteriormente, é a mesma curva. É a mesma curva, é o sitio onde máis complexidade. Onde Víctor Fernández, o dorsal 5, Chairo, onde tiña pois ese corrixir, non? O que estades a comentar. É o punto. É o mesmo sitio. Xa, para rizar o rizo, Dani, si xa nos podes poñer o vídeo de antes de Víctor Fernández negociando esta parte do treito, xa te consagras como realizador, porque o noso pobre Dani está aí manexando todos os aparatos. Están as condicións de tramo, Pepe, están duras, están complicadas, pero é o que hai, aí temos o vídeo, nesa mesma zona parece que hai moita auga. Que non clavase. Claro, aí, digamos que é a zona máis dificultosa ahora mismo. Agora mesmo, sí. No tramo. Ese é máis outro pedazo máis arriba. Que estamos a falar máis ou menos de longitude dende a saída. Aquí estamos a falar a mitad do treito. Na metade, máis ou menos. Na metade, máis ou menos, sí. Pois é unha mágoa. mágoa. Un pouquinho menos da mitad. É unha mágoa, pero claro, esa cantidade de auga ao mellor afecta aos componentes electrónicos do carcross, que vai máis desprotegido, nese sentido. Pois é, que aí vese que realmente está parado. Sí. Hai nada. Bueno, pois nada, seguimos. Pepe, prepararse. Prepárate que xa logo che toca. Xa me toca ahora, sí. A porra, Alberto, Luis, querido Luis, a porra, botadvos un poquinho para lá que escapades da cámara. Esta é a realización así en directo. Que digo que a porra do Rally Mix non é quen vai quedar de primeiro, senón en que posto vai quedar Pepe. Entonces, Pepe, dinos aquí públicamente a que posto te vas a amarrar este ano. A último. Último, no. Sí, no. Ano pasado quedou chir, non bloquearlle puntos aos que veñen correr, non? Sí, pero este ano xa a cousa cambia. Non hai que bloquearlle puntos. Este ano hai que calcular a lama. Bueno, é un rally. Non me preocupa quedar último. Non pasa nada. Pero levas moitos anos quedando penúltimo, antepenúltimo. Nada, xa quedaron 12 coches detrás de mí. Aí está, esa é a sangre que eu quería ver. De unha vez xa quedaron 12 coches detrás de mí. Está ben. Gracias, Pepe, gracias por vir ata aquí a falar con nós. Nada, estaremos pendientes de ver o que fas. Vale. E despois, cando fagas a primeira volta, fai unha cousa, cando acabes a primeira volta, pasas outra vez por aquí e dasnos as túas impresións de como está. Este é a miña casa, entón, claro. Para bajar a primeira volta, pouco me lo digo. Sí, señor. Gracias, Pepe. A nota do humor. Ollo con Pepe. Pepe, unha cousa, como é a túa casa, hai que dicir que gracias por deixarnos por todo favor. Isto. Eso é importante, Eso xa era normal. Bueno, por moitas gracias. Bueno, estamos comentando, retomando a saída de vía de Marcos Maceiras. Recordades que vimos fai un anaquiño unha foto que nos mandaba o noso amigo Martín, compañeiro da escudería. Houve unha pequena saída de Marcos Maceiras, pero xa nos di, está ben. Tranquilos, que está ben. Bueno, pois eso está, noso coche víamolo ben, a Marcos non o víamos, pero vamos, que está ben. A xente que nos está vendo por YouTube. Bueno, pois temos aquí xente que nos está vendo, pois Adrián Cabanelas dice, chove ou non chove? Chove, pues pero chove, eu creo Adrián, que con un traxe un paraguas podemos. Berto Kel, vamos aí directazo. Moitas gracias por a parte de Berto que nos está escoitando dende Ibiza. Xa cho digo eu.
Pedala baixo, bos días, como vai todo? Teño unha pregunta. Hai cámaras dentro do tramo? Non, Pois non temos os cámaras dentro do tramo. As cámaras que temos dentro do tramo son os afeccionados e as afeccionadas que están repartidos por todo o treito e que pois nos poden mandar os seus vídeos, as súas fotos ao número de teléfono que temos, que é o 661 19 92 86. 661 19 92 86. Toda a xente que nos mande fotos e vídeos vai entrar nun sorteo de 2 camisetas firmadas por Cohete. Aínda que o teu vídeo non se vexa, pedimosche disculpas, porque hai vídeos que sí que podemos poñer, outros que non podemos poñer, porque estamos recibindo tal cantidade que o noso realizador Daniel Iglesias pois vai poñendo os que vai podendo. Así que, por favor, non vos enfadedes. Eso sí, todos os que mandedes algo, entrades no concurso, aínda que o voso vídeo non se emita, de acordo? Todos entrades no concurso. Daniel Cebeiro, Francisco Gómez nos comentaban de que temos un poquinho baixo o audio, pero creo que por parte do noso compañeiro Dani xa susanou. Andy Rodríguez, saúndo desde Suiza. Moitas gracias. Vale. Xa empezan as porras. Sergio Rey, gana Cohete. Manuel Martínez Barreiro, que pasa? Estamos aí en tramo. Pois temos un pequeño parón por casuísticas de un compañeiro incluso da organización e da escudería que se saiu de pista, pero que xa está a retomar outra vez os participantes. Acabannos de mandar o vídeo da saída de Marcos Maceiras. Dani, compañero, é o último vídeo que nos acaba de chegar a través de WhatsApp do amigo Pablo Andrade, que nos manda o noso número de teléfono 661 19 92 86 o vídeo exacto do momento exacto no que Marcos Maceiras ten esa saída de vía nesa zona tan complicada, porque hai moitísima auga acumulada. Foiselle de atrás o Carcross. Vádelo a ver en canto o noso compañeiro Dani o teña. Dani, por favor, ponnos o vídeo e de saber, compañeros. Luis, Alberto, de ustedes. Non sei se é Marcos Maceiras, creo que sí. Sí, é Marcos Maceiras, pero vese que é antes dese esa montoneira de auga. Debía de ser vía de escape para donde o sacaron. É dicir, saeuse antes de eso. Dani, ponolo outra vez se podes. Isto vai así. Xa viña fora. Que viña fora antes desa zona de auga que está un poquinho máis tirando a dereita do vídeo. Vese que é unha zona de moita auga. Unha zona de moita auga, está tendo problemas sobre todo para os carcross. Eu entendo que os carrozados, sobre todo os de tracción ás 4 rodas, pois terán un poquinho máis doado. Aí Cohete da Manuel Osorio pois son os que máis, non, Alberto, sobre esa zona, sobre todo vehículos 4x4. Efectivamente. Agora que facemos tamén pois balance, vamos a recoller un pouquiño testigo tamén, comentar a ausencia aquí nesta 7ª edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal o piloto de Sotondrio, o cal pois mandamos moitísimos saúdos. Abel Jurado, que a verdade que, bueno, pois tamén é un dos pilotos, neste caso asturiano, que ano tras ano, pois nesta modalidade, pois tamén era moi raro que non estuvera por estas terras, e o cal, pois Abel, mandámoche un gran saúdo, como decía antes tamén, pois a volta, entre comillas, nesta disciplina, para Javier Ramilo Covas. Temos a volta tamén de Daniel Alejandro Remuiñán, pero neste caso con un tipo de montura, con ese Suzuki Swift 4x4, con Álvaro Cerqueiras de copiloto, o cal, pois cabe mencionar que en edicións desta categoría sempre adoitaba vir co seu Yakar en montura de monoplaza, pero neste caso pois aparece aquí. E a verdade é que outro dos pilotos que quería mencionar pois é o piloto tamén o pontevedrés Manuel Osorio e Alberto dos Reis, que aquí pois xa non é só que volvan a retomar entre comillas esta categoría, que a verdade é que, bueno, estas dúas carreiras que levan, 3 carreiras que levan facendo en distintas disciplinas coa montura do equipo Are Racing, co Hyundai i20 R5 Rally 2, que neste caso aquí, para Cuntis, pois reaparecen co Skoda Fabia, e a verdade é que facemos un apuntiño e mandámoslle moito ánimo a Manuel Osorio, e sempre agradecerlle o gran esforzo que fai, porque recordemos que na 6ª edición o ano pasado ata o último treito pois foi impresionante pois a loita que tuvo contra o Crono, recordamos, contra o piloto de Lugo, contra o piloto do Volkswagen Polo R5, contra Paco Dorado e Andrea Lamas, donde víamos que Manuel Osorio e Alberto dos Reis pois tamén
van a ser pois unha dupla a ter moi en conta. Recordamos en esta 7ª edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal, e a verdade é que, bueno, pois son pilotos que cabía pois mencionar. E se non vos importa tamén, quería facer unha mención, como non, recordemos, este ano é a 3ª edición que se fai a Copa de Escuderías para as mecánicas máis honestas e as cales, pois recordemos que en edicións anteriores, nas dúas anteriores, os gañadores foron da Copa Ulla Umia Salnés, iniciativa que a cal, pois a Escudería Cuntis Vila Termal, xunto con 4 escuderías máis, cando comenzou, como digo, os pilotos de mecánicas máis honestas de vehículos de 1600 que non teñen pois esas melloras mecánicas, e recordamos, cada un dos anos e os gañadores, víamos que o primeiro ano, pois nesa copa chamada Ulla Umia Salnés tiñamos a Jaime Castro e a súa copiloto Andrea Padín, con ese Suzuki Swift. Na segunda edición víamos a Omar López como campeón da mesma, e o copiloto del por aquel entonces é o que está aquí esta fin de semana, pero copilotando a Daniel Alejandro Remuñán, que non é outro que Álvaro Cerqueiras. Por tanto, Copa Ulla Umia Salnés, primeiro ano gañada por Jaime Castro, segundo ano gañada por Omar López, e veremos este terceiro ano, e cambio tamén, e mencionámolo, porque este ano non é a Copa Ulla Umia Salnés que organizaban esas 4 escuderías, senón que é a Copa que organizan todas e cada unha das escuderías que compoñen esta modalidade de Rally Mix, compañeiros. Bueno, estamos vendo que fai un anaquiño, caía un montón de agua aquí no parque de traballo, vai por rachas a cousa, a veces cae moita auga, a veces cae menos, pero xa está o tramo outra vez funcionando, xa está o rally outra vez en marcha, nós temos aquí na nosa aplicación dos GPS. Isto é un inventazo de que cada vehículo de competición nunha carreira tan humilde como é esta, que isto non é a Fórmula 1 nin é o París-Dakar, que nunha carreira tan humilde como é o Rally Mix, e o todo o campeonato Rally Mix, non só en Cuntis, poidas dispoñer dun GPS que che di exactamente onde está cada vehículo. É unha maravilla. Eso é unha maravilla. Isto principalmente, sobre todo, a ver, no Rally Mix ou nos Rally Sprints, que suelen ser menos tramos, pero principalmente onde se fai boa falta en un rally. Nun rally tes a toda a xente localizada, todos os vehículos participantes, e incluso en algúns teñen un sistema que é SOS. Sí, aquí tamén. Que se o picas, o que a dirección de carreira pódese poñer en contacto co piloto participante por si ten que solicitar algún tipo de emerxencia. Bueno, a min gustaría temos que decir que ata agora nos están a preguntar que pasou. Que pasou o piloto participante tomou unha saída, pero xa volveu a retomar outra vez. Sí que de alguma maneira xa terminaron todos os pilotos da categoría Carcross en tomar a saída. Que vos parece si lle damos un repasiño ao que é a clasificación ata agora? Os 10 primeiro sería Pisco, un tempo de 11:40. En segunda posición Sergio a 16 segundos. En terceira posición Ismael a 38 segundos. En cuarta posición Francisco CB a 46 segundos. En quinta posición David González a 49 segundos. Sexta posición Javier Ramilo a 50 segundos. Séptima posición Adrián Andrés a 53 segundos. Oitava Alejandro Fariña a 55 segundos. En novena posición Miguel Iglesias a 58. E cerrando os 10 primeiros Cristóbal Serantes, en este caso a 1 minuto, Alberto. Correcto, pois a verdade é que sempre cando pois estamos a falar do que é a lista pois de tempos que temos actualizada toda agora. Como ben estabades a comentar, pois distintos incisos que foron acontecendo, víamos esa librada de Víctor Fernández, máis conocido como Achairo, víamos pois ese importunio do dorsal 29, Marcos Maceiras, que a verdade é que, bueno, piloto tamén daqui local, que na disciplina de rallies víase destacado, pero a verdade é que, bueno, nesta segunda ou terceira carreira que colle pois este tipo de monturas, os King Car, pois a verdade é que costa a adaptación, e xa dentro de pouquiño, pois como ben dicide, realzouse esta primeira manga, e pois a puntiño en escasos 10 minutos xa tomarán saída o primeiro dos participantes da categoría de carrozados e dos 4x4, os cales estaremos moi atentos porque
tamén serán tempos, sobre todo con este tipo de climatoloxías, a ter moi en conta ao longo da prova, non? Unha das cousas que máis me gusta disto todo, Alberto, Luís, é poder interactuar co público, non? Estamos vendo que nos están mandando saúdos a través da nosa canle de YouTube. Bueno, claro, os que xa estades vendo isto, por favor, pídevos que compartades o enlace do evento con todos os amigos que teñades, porque agora mesmo temos 113 usuarios vendo. Bueno, pero chegamos a ter casi 220 personas. Estuvo moi ben. Debe ser que nos momentos de que parou a carreira, pois a xente baixou un poquinho. A ver, a xente non quere gastar os datos, pero volvede outra vez a conectadevos e seguramente que volveremos a conectar, pois temos xente que nos está vendo. Andy, que nos mandou unha mensaxe, un saúdo dende Suiza a través da nosa páxina de YouTube. Temos a JC dende Suecia que nos manda simplemente un saúdo dende Suecia. Di, facedes un gran traballo. JC, facemos o que podemos. Non sei se é gran ou pequeno, pero facemos o que podemos. Temos máis vídeos, non sei. Dende Benicassin, Javier González nos dice, desde Benicassin con Pepe. Así que Pepe xa é coñecido mundialmente. Eso está moi ben. Temos, pouco a pouco, pidevos paciencia, insisto, pidevos paciencia, porque temos moito fluxo de información. Somos 4 persoas as que estamos intentando sacar adiante este streaming feito na casa. Non sei se o compañeiro Dani ten algún dos últimos vídeos que nos chegaron por aí, simplemente por ver como está, que é o que está pasando no treito. Insistimos, os nosos reporteiros sodes vos, os que estades do outro lado do teléfono, así que por favor, mandádenos vídeos, a poder ser en horizontal, mandádenos vídeos, fotos, o que queirades, que ides a entrar no sorteo de 2 camisetas firmadas por Cohete Suárez, que dentro de pouco, supoño que comezarán xa os vehículos carrozados, non? Efectivamente. Empezará a tomar saída o dorsal número 41, que nesta 7ª edición do Rally Mix de Cuntis temos 4 vehículos todoterreno, en este caso da marca Can-Am. Can-Am, sí, correcto. A verdade é que, bueno, son ese tipo de monturas que parece que volvemos pois a reencontrarnos con elas, non? Xa, sobre todo, pois víamolas en probas de rallies de terra do Nacional, como en probas do Rally de Arzúa, toda aquela zona, pero a verdade é que, bueno, víamos incluso pois o ano pasado que volvíamos, non nese caso con ese tipo de montura exacta, pero ese tipo de buggies denominados. Víamos a José Novo, víamos, por suposto, a Julio 12, que a verdade é que, bueno, para todos os que vos gustan o mundo dos rallies, ese característico Mitsubishi Lancer Evo 6 que soíades ver polos treitos galegos, pois en mans do piloto naronés, pois esta fin de semana está aquí, pero a verdade é que vemos en fases mecánicas e con este tipo de monturas, neste caso, como son os buggies, que son pois os que estarán delimitando, por así dicilo, entre a agrupación 1 e a agrupación de carrozados. Sí, que o ano pasado hasta ese pequeno problema de técnico, pois que o estaba facendo bastante ben, e sobre todo, non? Notase que hai mans aí. Efectivamente, e sobre todo Julio 12, que a verdade é que, bueno, que nos comentaba que iba a intentar con distintos amigos, porque a verdade é que eso son iniciativas que quedan, teñen as súas quedadas, van polo monte, pois un día teñen unha conversación e di, pois podíamos ir correr a un rally de terra, pois neste caso, pois parece ser que este tipo de disciplinas, os rally mixes, pois por parte de Julio 12 non vai a quedar para tamén pois involucrar, se cabe, pois poder ver este tipo de monturas aquí, e ao mesmo tempo que tamén pois con este tipo de monturas, pero en fase de doble cero temos tamén a un amigo noso daqui da contorna, que a verdade é que, bueno, pois intentaremos, a miña fase, intentaremos desplazarnos a Parque da Asistencia, un servidor para facer a mellor das entrevistas, pero a verdade é que chegados hasta aquí, aquí sempre pois vai a estar pois un pouquiño mellor, sobre todo esa comodidade a hora de informar, non, compañeros? Bueno, decir que na canle de YouTube unha das persoas que nos está a ver, moitas gracias, Eric Rumbo, pero nos está a decir, yo estoy estudiando a la vez que veo esto.
Que por toda la lluvia no fui. Bueno, Eric, si tienes que estudiar, estudia, meu rei, non pasa nada. Pero, oye, vaya forma de estudiar, moi importante, non? Está ben. Se isto é de mecánica, máis todavía. Ia decir que parece que melloran as condicións. O amigo Agapito Espello acábanos de mandar un vídeo cando o noso compañeiro Dani... Ese é un dos patrocinadores, non? De Marcos, se non me equivoco. Correcto. Sí. Pois Agapito acábanos de mandar un vídeo, non sei se o noso compañeiro Dani o ten, porque as condicións nesa... debe ser o último, Dani, o último vídeo que nos acaban de mandar. As condicións nesa zona non melloran moito, a verdade. Agora mesmo aquí, no parque de traballo, non está chovendo. Hai, como dicía o noso amigo Luís antes, orballa, pero hai moita acumulación de auga nese punto no que Marcos Maceiras tivo a súa saída de vía, a súa saída de pista, estivo parado o treito, nada, 5 ou 10 minutos, non sei se Dani o ten xa. Bueno, amigos, Eric, que estás estudiando, aí te lo vídeo, este vai para ti, dedicado para ti, Eric. Vámoslo poñer outra vez xa, directamente, Dani, pono xa 2 ou 3 veces cando poñas, porque así danos tempo a ver ben desde o principio. Mirade, compañeros, aquí a cantidade de auga. Mira, neste momento, dorsal número 2, este era Miguel Iglesias da escudería estradense, pasando por ese punto. Entendemos que isto foi ao principio do como cando víamos tamén o vídeo de Víctor Fernández de Chairo, ese dorsal 5 que saiu Quincar, donde intentaba negociar, por así dicilo, con ese tipo de cruce, e tamén víamos que un pouquiño antes o dorsal 29, neste caso o piloto local, Marcos Maceiras, era o que tiña o importunio tamén aí nesa cercanía. Bueno, que decir, si o dorsal número 2 pasaba así, que está ahora mismo situado entre os 4 ou 5 primeiros, non che quero contar pisco como posaría por aí. Pois, oye, vamos a facer unha cousa. Vamos a liberar a Alberto, que vai a buscar, a ver se nos podes traer a Pisco ou a alguén que nos fale das condicións do treito. Tiñamos preparado un sistema para que Alberto estivera no parque e poder conectar con él, pero coas condicións de humidade que hai, pois tamén fallou ese sistema, así que, bueno, andamos, o que vamos a facer é que se os traemos por aquí, pois seguimos a ganar en calidade de son, así que, bueno, pois vamos a liberar amigo Alberto. Correcto, pois vai te dar unha voltiña. A verdade, esperemos que poda ser así, porque a verdade é que vemos que ao longo do campeonatos que seguimos isto sabemos que hai presión, e a ver se o bo de Pisco é capaz de acercarse aquí, ou se non é el, pois algún protagonista que teña ao longo do treito é facer aquí as entrevistas, que a verdade é que, bueno, pois isto é un orgullo, e que todos os nosos visualizantes neste caso, porque xa non hai temos 142 que poidan estar enterados o mellor posible dilo. Vamos non marches, que che vou a enseñar un vídeo, si o noso compañeiro Dani pode, o noso realizador. Temos un vídeo de Martín que nos di: os aficionados colaborando para tratar de sacar auga do charco donde estamos tendo tantos problemas. Hai un afeccionado ali que colleu directamente unha pala, está intentando desaguar a pista. Isto é unha maravilla. Eso é que lle gusta o motor. Que lle gusta o motor, efectivamente. Bueno, pois moita auga, a ver se somos capaces de poñelo, aínda que é un vídeo en vertical, aí o temos. Bueno, o que está facendo aí vese claramente facer unha zanxa para drenar e así desa maneira poder, pois mira, eso sabes o que, Damián? Eso merece, aínda que teñamos 2 camisetas por sorteo, eu creo que unha pegatina, non te chales, unha pegatina. Oye, hai moita xente que colecciona pegatinas, sobre todo a típica de verificacións, e hai moita xente, pois eu coñezo en Ourense, creo que os do mundo do motor nacionais e internacionais, e sobre todo galegos, pois Zaragoza, creo que Alberto tamén o conoce. Arén. Exactamente, pois que cronometrador e eso, e é impresionante a cantidade de biblioteca que ten de pegatinas de verificado, coleccionas, pero tenas do campeonato do mundo, Europa, nacional, eso é moi bonito. Mira, hai unha mensaxe que nos chega do amigo Abraham Sande. Abraham, bicos grandes, un grande Abraham, aparte de patrocinador tamén do noso rally, di: Dani, pon o vídeo, quita o vídeo, pono 2 veces, volveu a quitar, pono en cámara lenta, e de lo tolear, e di
hashtag solidariedade con Dani. Dani, un abrazo grande de parte de Abraham. Bueno, tamén a mencionar aquí que Enrique Rumbo, pois dice, pois estudia mecánica. Jo, va, pues vaya, pues está ben. Pero unha prova e estudiar mecánica. Está ben. Digo terma de, a que hora se reanudará? Xa está reanudando. Está reanudado. Xa está empezando a sair os vehículos de carrozados. Xa a Dani e Damián aquí na aplicativo que temos para controlar os vehículos que están polo tramo, pois vemos que xa están a circular e xa están a sair os primeiros vehículos da categoría de carrozados en este caso. Bueno, Alberto, alguna puntualización máis antes de marcharte? Moita información na cabeza, pero xa temos ganas de buscar protagonistas e de intentar achegarlle e aproveitar esta gran oportunidade, darlle gracias a este gran traballo que, sobre todo, bueno, como cabeza visible Dani Iglesias, pois que é impresionante todo este despliegue que nos está a proporcionar durante toda esta fin de semana, e vamos a intentalo aproveitar da mellor das formas. Un saúdo e veño con un entrevistado. Vai te dar un paseo por aí. Eu quero vos agradecer, de paso que o noso amigo Alberto arranca por aí, eu quero vos agradecer, de verdade, estou no pasando bárbaro, non sei na casa como están vivindo, a mellor din estes dous matados que nos están contando aí, pero estou no vivindo super intenso porque temos posibilidade de saber que, mira, neste momento o dorsal número 41, bueno, xa saiu o número 42, dorsal número 42. Sí, o dorsal número 42 en este caso é Miguel Ángel García Fernández, máis conocido como Makic, que vai no seu Canam. Sí. Outro que casi, eu creo que vai comprar unha caravana porque que fin de semana sí, fin de semana non, está a disputar. O fin de semana pasado no Rally Sprint de Ramírez, pois estaba disputando con Mitsubishi ao lado dereito con un amigo, e este fin de semana pois estámoslo vendo que está pois con un vehículo da 4x4 todoterreno, un Canam, non? Un Canam, sí. Moita xente pregunta, pero esos son os mesmos vehículos que participan no París-Dakar? Son moi similares. Son moi similares. Bueno, o que é a caída de amortiguación, eso un pouco máis elevado por o tema de dunas, un poquinho a nivel de mecánica, pois está máis preparados, isto está máis limitados a nivel de serie, pero que non cabe dúbida de que sí que, estos son vehículos moi bons, ¿no? É dicir, hai un hándicap que seguramente que é o que comentaba no pasado Julio 12, que en algúns destos, para poder participar aquí, sobre todo os que teñen matrícula, pois que son automáticos. Entonces, que dificultad ten eso? Pois, ou sobre todo a hora de entrar a marcha, a mellor non che entra cando tú queres, é dificultad. Por exemplo, os vehículos que están participando no París-Dakar desta modalidade en concreto, pois xa son con cambios secuenciais, pois estámoslo a ver, por qué? Porque temos a campeona do Dakar do ano pasado por nesa categoría, que é Cristina Gutiérrez, que é unha piloto española, copilotada tamén por outro copiloto, Diego Huete. Bueno, xa temos aquí tamén o dorsal número 43, sí que tiñamos o último participante na categoría de Carcross que ainda non chegou, que é o dorsal número 40 nas mans de Alberto Vázquez. Pouco a pouco estamos a piques, non? É dicir, creo que xa o dorsal 44 xa a piques de sair tamén, Fernando Luis Escari con outro Canam, despois empezarán os vehículos da categoría carrozado. Estamos todos deseando ver a cohete en tramo, así que as cosas como son. Nos falábamos antes de Tino, pero tiñamos aí o dorsal número 46, que Manuel Osorio ten moito que dicir neste tema. Tamén ten moito que dicir neste Rally Sprint. Piloto da escudería Cuntis Vila Termal, Manuel Osorio e Alberto dos Reis tamén son bravos, son moi bravos. Sí, bravos porque o ano pasado foi campeón tamén, unha edición aquí deste Rally Mix, pero non cabe dúbida de que quen non veu os vídeos de Manuel Osorio volando con aquel Mitsubishi. Cuidado, Aí sí que iba bravo. Bueno, temos aquí a posibilidade de poder ver aquí con esta cristaleira que temos. Acaba de pasar o dorsal 88 para tomar saída, é espectacular. Dorsal 88 da escudería Arteixo Motorsport, Iván Bello Rodríguez acaba de pasar. Bueno, pues mira, vai a cousa moi ben porque cando ves pasar vehículos de cara á liña de saída, eso é que o treito non está parado, eso é unha... Bueno, temos outro hashtag que acaban de bautizar no canal de YouTube. Berto, Nel, mándanos Dani Liberdade. Dani Liberdade. Bueno, pois
gracias a Dani, sobre todo a empresa de Global Setup, de Global Setup, por ter toda esta tecnoloxía para que vos dende a casa ou dende o punto de que estedes, ou no tramo, ou dende outro respecto de outra geografía, non galega, senón a nacional ou senón internacional, como nalgúns nos están facendo chegar, pois todas estas impresións de vivezas que se van a retransmitir nesta 7ª edición do Rally Mix desta fin de semana. Como é o teu compañero Alberto que saleu pola porta xa ven con alguén, non sei a quen trae, non sei a quen trae, isto é a sorpresa. Este é a sorpresa é que máis que sorpresa, é un coñecido aquí da contorna e da comarca de Cuntis e da comarca da Estrada. Esperemos que non plis está seguramente que falando por teléfono. Munflis estará falando por teléfono, pero que é moi coñecedor e tamén organizador. Este é un dos pilotos que cando foi organizador tamén do Rally da Mix da Sidra, pois nunha tertulia destas que te quedas así de vez en cuando entre o sábado e máis o domingo, comentaban e dicía: todos os pilotos deberían de pasar ou organizando, ou senón, pois disfrutando dunha fin de semana organizando para ver como sería. Estános preguntando o amigo Barracuda Racing, bos días, sabemos se reanudan. Barracuda, nos na nosa aplicación, non sei en que punto estás ti situado, vemos que os vehículos están funcionando, de acordo? Sí, temos que o dorsal 41, 42, 43, 44, o dorsal 44, en este caso, ese Canán, nas mans de Fernando Luis, tomou súa ida ás 12:42, xa son as 12:45, seguramente que ahora mismo deixaránlle 2 minutos de diferencia entre o dorsal 44 e o dorsal 45. En este caso a dupla Cohete. Estános chegando un vídeo, compañero Dani. Dani Liberdade, Freedom for Dani. Estános chegando un vídeo de Agapito Espello que nos acaba de mandar agora. Un vídeo, non sei que dorsal é porque non se ve. Isto parece o Rally 2000 Lagos, porque é un carcross que xa dende a parte de atrás hai moitísima auga nesta zona. Supoño que a organización xa estará intentando drenar esa zona, porque a verdade é que está moi complicada. Tede paciencia, agora primeiro recibo o seu no móvil, despois recibiu o noso compañero Dani, vaino descargar, ten que descargalo, ten que pinchalo en programa, así que dadelle un momentiño porque agora vades a ver, pois é un vídeo espectacular, porque ves, aí o tedes. Mira Luis. Impresionante. Mira como loita. É bastante auga que aí loita o carcross para non quedarse. Que dorsal era? Podemos dicir entonces que Marcos Maceira, vendo que todos os vídeos que nos están enviando non houve un vídeo de un vehículo que viña tan atrás, e vemos que pode ser que Marcos Maceira no primeiro, onde está aquel montículo de erva podre, podemos definir así. Dorsal 40. Dorsal 40. Dorsal 40. Este era o dorsal 40, se non me equivoco era Alberto Vázquez, que acaba de pasar con seu Jacar Cross por esta zona moi complicada, que supoño que a escudería Cuntis Vila Termal estará facendo todo o posible para drenar un pouquiño esa zona e poder continuar. Barracuda, amigo Barracuda, o rally sigue en marcha. Temos aquí o primeiro convidado. Estános dicindo John de hoy en que punto do tramo está o salto. Como che explico, John? Está cerca da Bragaña. Aí non sei como explicarche. A ver se somos capaces de despois de a través deste ordenador que eu teño aquí, que é o que podemos poñer en programa, de explicarche onde está a zona do salto, vale? Pero agora temos un convidado, Alberto. Pois sí, vamos a con el. Ante todo, sobre todo, darlle as gracias, porque proba tras proba, sexa donde sexa, pois é un piloto, é persoa, é organizador. E, bueno, pois aquí, esta fin de semana, por parte que lle toca, ten a función de doble cero. David Rosende, Rossi, moi bons días. Bons días a todos. Bueno, chegados hasta aquí, ti vas a ser o que peche o treito, ao contrario, que na proba da túa casa, como fixaches no Rally Mix da Sidra, non? Sí, correcto. Aquí os nosos veciños de Cuntis avisaban se nos interesaría polo tema das licencias poder botar unha man e organizar aquí a prueba para facerlle a abertura ou cierre do que é especial do tramo. Nos, pois, encantados. Tamén para probar un pouquiño o cacharro que non andamos casi nada nel e ver como funciona. Pero, bueno, visto como está o asfalto e a terra, dá medo salir.
Pois a iso vou, a verdade é que diferentes anos ti pilotando monturas de la base, donde vemos ao señor Vilariño aí pois comandando o mesmo, monturas entre comillas, por así dicilas, contadas, pero a verdade é que, bueno, no caso deste fin de semana estamos a ver dese preparador a Sergio Fernández, estamos a ver a Beni Porto, e contanos un pouquiño pois da túa montura. Fixaches de coche cero no Rally Mix da Sidra, pero non sei como chamarlle a ese tipo de montura que vas a pilotar este fin de semana. Bueno, esta é unha prova, como xa dixamos no seu día, é un coche que temos para salir ao monte, para disfrutar, para andar na calle, ao mesmo tempo saber como funciona un poquinho este tema destes cacharros por Rally Mix. Non é un coche que sirva para correr, vale, é un coche para salir, pasar o vento, que moi tino ao xeito, como pasa nos Canáns, que sí que veñen preparados con amortiguación e con rodas para correr, non, temos roda de trial e amortiguación casi de serie, pero vimos a ver como funcionan, como traccionan, como se son divertidos, se non, é simplemente eso. Sorprendeuche xa no Rally Mix da Sidra aí, pois nesas pasadas que puideches facer, empezar pois a coñecelo, entre comillas, ese tipo de montura, non? Sí, correcto, é un coche divertido, porque se deixa xogar un poquinho con ele, é divertido, ainda que se fai bastante pesado, e o único inconveniente que teñen estes coches é que tens que tocar frenos, porque son pesados, e non, para facer un tramo que queres correr un poquinho aquí como 15 km, non pode ser abusivo do freno, porque a final de tramo estás perdido, estás sin freno ningún. Ora estamos reprobando aí 4 tonterías que fixamos nos frenos, entre eles cambiar os líquidos e tal, e ver se aguantan os reténs, a ver como funciona. Sobre todo podemos dicir que este tipo de vehículos non é que collen velocidades moi altas, pero sí pode ser impresionante o paso por curva, non? Correcto. O paso por curva nestes coches que son tracción total, nós levámoslo con tracción traseira nada máis, non sei no caso dos Canáns se teñen esa opción, nós nos Polaris sí que se pode poner só tracción traseira, penso que se fai o coche un pouco máis divertido que total, ter menos riesgo tamén de volcar, é unha prueba, non andamos con tal. Pero bueno, o paso por curva non é moi agresivo, sobre todo que as rodas que levamos nós non podes abusar, non, pero sí para pasalo ben é un coche ideal. Non quero entreterte moito, pero a verdade é que a pregunta é obrigada, vanche facer algunha pregunta aos meus compañeiros, pero víamos en distintas probas con ese carcross de la base, facendo modalidade de montaña, facendo algunha que outra prova de Rally Mix. Agora, entre comillas, vemos que estás aí ausente. Tes algo aí na cabeza en volver a retomar, non? O traballo tamén satura? Queremos saber un pouquiño dele. Para o ano teño un proxecto moi grande que quero facer con os compañeros, que é o viaxe a Europa no tema das motos, que sabes que ando metido. Correcto. Andamos co tema de preparar eses tras para marchar eses 10 días, que eso sí que non o podemos deixar de lado, porque sí que vai ser unha cousa que fagaramos po ano definitiva. Co tema dos coches, para o ano, se facemos algunha prova de Rally Mix, queremos pois ao mellor preparar isto para pasar un pouco ben a terra, sobre todo se chove, e nós imos facer un coche para asfalto. Solo para asfalto. Que pasa? Que como, non sei se pode dicir, pídioche disculpas, Manuel Vilariño, estáse probando a facer a nova montura FIA de la base, que se vai a presentar este ano. Entonces, eu tamén, antes de empezar a montar un chasis desde cero, como queremos facer para asfalto, que as solucións que quere facer Michael e todo, pois, antes deso, gustaríame saber como este chasis, ainda que vai ser unha cousa nova, como funciona e como non. Entón, a raíz de aí, imos decidir se montamos unha cousa ou outra. Pero, bueno, toda a base de probar. Gracias. Exclusiva boa, non? Esta é unha exclusiva guapa. Sí, unha exclusiva moi boa. A verdade é que teño que dicilo, eu sempre son agradecido, o meu compañeiro Luis Mato, sempre que vamos ás carreiras nos involucramos ao 1000 con todos e cada un dos pilotos, e a verdade é que Rossi pois é de agradecer isto que nos está a comentar. Sí, a verdade é que, bueno, con Michael sempre como na casa, ele aquí igual, é unha cousa nova que está preparando, que quere presentar ese chasis FIA xa, ainda que lle está dando bastante a lata, pero, bueno, que eu sepa que antes de final de ano ter a presentación feita para ter coches para o ano que ven. Anda estudiando, anda montando, facendo moitas pruebas, non nada lle convence, porque sabes como é el, pero, bueno, nada lle convence, pero está aí probando. Eu penso que antes de fin de ano ese coche vai estar probado xa. Unha exclusivón. Isto é unha exclusivón. Mira, David, temos un vídeo que nos manda o amigo Agapito
da zona esta de Marras, onde xa se saiu Marcos, pero mándanos 2 vídeos. Un é dun canam facendo o que pode e outro é de Cohete, pasando tamén pola mesma zona. A ver se o noso compañero Dani, Freedom for Dani, a ver se Dani nos pode poñer esos 2 vídeos. Importante para Rossi que vai sair con un vehículo de altas condicións. A ver, nós todavía nin entrenamos, nin... Vale, non sei onde é porque ainda non pasei nada polo tramo, nin non entrenei, nin nada. Vamos a ollos cegos e para canto máis chovendo. Cando chegou o cero, cando chegou Chicho aquí a meta, parou a min e me comentaba: Carpi, vaste poñer como un tuzano porque salta moitísima agua para dentro e tal. Bueno, imos salir despacio que vamos a probar, son carreiras evidentemente, e vamos a ver tamén como traballa o coche así mollado na lama, no asfalto, ainda que con esta roda é moi complicado levalo. Pero bueno, a pasar ben aí polo rejo e listo, a ver como funciona. Sí. É do que consta, para mí ahora mismo é do que consta. Nesta proba aquí que está facendo as labores doble cero, a ver, moitas veces a filosofía que teñen todos os aficionados do monomotor é que o cero, doble cero van a correr. No. Non, exactamente, nós vamos a observar, non é... Sobre todo, para a seguinte proba, se algún dos pilotos pode ter algún problema ou eso, non? Xusto, eso, evidentemente, claro que vamos a observar un pouquiño tamén o tramo. Agora, se en algunha zona podes disfrutar un pouquiño do coche e tal, é o que vamos a probar. Tamén non podemos salir con as rodas de correr, porque estes coches non valen para correr, non nos vamos a engañar. Si para ir polo tramo e pasalo ben. Non como o típico que chega, pasastes por ali cagando. Claro, é que este non é para pasar correndo. Claro. Para mostrar un botón, Dani Martínez Almeida, ainda que ti lle chamas Chicho, o conocemos en diferentes probas que se realizaron aquí, en diferentes probas nesta modalidade de Rally Mix, acostumbrados a verlo con ese tipo de monturas competindo, e aquí en esas fases. Eso di moito da xente que está desinvolucrada no mundo do motor. Esas cousas non se ven, pero son moi importantes, non? Sí, sempre son importantes porque probas cousas novas, como é o caso de Chicho, que sempre correu cos BMWs, aquel ano que tuvo accidente con Mitsubishi probando outras monturas, e agora pois probando un Can-Am por aquí. Bueno, a verdade é que xa a conducción, o que che gusta facer é probar distintas monturas para saber como traballa unha cousa ou outra, se o que estabas facendo che gusta, se hai unha cousa que é superior, que se adapta mellor a ti, sempre son partidario de sempre hai que probar. Sempre hai que probar. Alguna cousiña máis? No, que temos un montón de vídeos que nos está mandando o amigo Agapito. Ai, que me trabo. Agapito. Está nos mandando un montón de vídeos desa zona tan complicada, e un delos dos que nos manda é o de Cohete. Non sei se o noso amigo Dani o ten preparado para emitir, vades a ver a Cohete Suárez. Xa temos conocido un piloto que leva 2 ou 3 temporadas, pero mira, impresionante. Faltoulle nada, con ganas ahora mismo de tempo de Cohete. Ainda non chegou a meta, ainda non temos o tempo de meta. A ver si que diferencia hai entre Cohete e Pisco. Pisco 11:40, estamos con ansias da espera do tempo de Cohete, porque vemos que Cohete por esa zona, pois vemos que pasou bastante rápido. Cohete está facendo de Cohete, pero temos tamén outro vídeo da mesma persoa. Pode ir mencionando aí Rossi que iba a falar. Non, iba a decir que tal como está o tramo, aparentemente que está todo mollado, debería sacar un bo tempo Cohete, a pesar de que poida ter algún percance. Bueno, acaba de chegar Pisco 11:40, Cohete 11:26. Ten que sacar un bo tempo. Impresionante. Pois aínda temos outro vídeo, non sei se é posible. Falta Manuel Osorio. Donde pasa Osorio, e creo que pasa bastante máis rápido. Non sabemos aínda os tempos, pero bueno, David, que non te queremos entreter, que moitísimas gracias. Sí, vamos preparando o cacharro, a poñer os cascos e tal, porque ainda que temos comentado. Vou te emplazar xa, cando acabes a primeira pasada polo treito, se te apetece, así enzoufado como veñas, pasa por aquí. Vale, perfecto, non hai problema. No, é que damos fe porque vai preparado, vemos o tipo que vai preparado, con encima do pantalón e tal. A cousa está para ir á piscina. Que o pases moi ben, de verdade, de corazón. Veña, Rossi, gracias. Venga, gracias, Rossi. Bueno, xa temos tempazo de Cohete nesta primeira manga desta 7ª edición do Rally Mix. Tempo de Cohete 11:26. Tempo de Pisco en segunda posición ata agora 11:40. 14 segundos, 179 milésimas de diferencia entre a dupla asturiana e o piloto galego Pisco, que ata agora vai líder dentro do campeonato da modalidade de Rally Mix. Alberto.
Pois vamos a ver, un tempo de 11.26 que a verdade é que pois xa é un tempo moito máis bo que o do tipo dos Carcross, neste caso do primeiro deles, a todo momento que o fixo Alfonso Bentín Pisco, e recordemos que incluso con este tipo de climatoloxías estaba a pensar eu agora, pois mentras nos estaba a falar aquí o noso compañeiro que vai a estar en fase doble cero, David Rosende, máis conocido como Rossi ou Carpi no mundo das carreiras, pois que incluso tamén temos que estar atentos ao tempo que poida facer incluso Celestino Iglesias, porque estamos a ver bueno, impresionante, acaba de Osorio, entrar tempo de Manuel Osorio 11.21, tempo de Manuel Osorio 11.31, primeiro sería Manuel Osorio, en segunda posición sería, en este caso, Pisco, bueno, a dupla asturiana, en terceira posición sería Pisco, non? Aínda non nos reflexa na web de A Todo Motor, pero será cuestión de segundos, porque os tempos son espectaculares. A min é un piloto que realmente, para min, é un piloto que non se deixa nada, o piloto pontevedrés Manuel Osorio, o seu copiloto... No, perdón, acaban de rectificar ahora mismo, non é 11.21, senón 12.21. Ah, 12.21, sí. Pois logo estaría por riba do de Fisco. Na aplicación, un minuto. É un minuto de diferencia, bastante abultado. Efectivamente, bueno, cousas do directo. Pero non estaría mal tirar, eu creeríamos, pero... A ver se me entendes, hai tempos que podemos contrastar según vexamos a categoría, o piloto e a montura, é dicir, pois pódeme cadrar. Neste caso, podíame cadrar, pero a verdade é que, bueno, pois rectificar é de humanos, exactamente, e o vemos. Aí temos entonces ata agora... E atención, sei que vou a tolear ao meu compañeiro Dani, pero acabamos de ver un vídeo donde Cohete incluso tivo problemas no medio do tramo porque se atopou cun Can-Am. Entendemos que xa víamos cuando, por exemplo, xa vimos algún compañeiro que nos estaba dicindo por o canal de YouTube dicindo de que porque se esperaba, porque se tardaba, non é que se estaba tardando o retraso de saída, pero sí que esos 2 minutos de diferencia entre o Can-Am e máis Cohete, vemos que non chega, non é suficiente, entonces eu creo que seguramente que a organización na seguinte manga pois vai a estudar si a posibilidade de en vez de 2 minutos retrasalo 4 minutos de diferencia, sobre todo para que non haxa problemas dentro do tramo. Claro. Efectivamente, sobre todo recalcar que estamos a falar da proba que dentro desta modalidade de Rally Mix é a máis longa de todo o campeonato, e as condicións non son as máis favorables no día de hoxe. Efectivamente, pero nun rally de terra, se está seco, tes ese contra do polvo, pero a verdade é que aquí, a diferencia de mecánicas de unhas monturas a outras e incluso, pois é o que estábamos a falar, non? Si Cohete Suárez pois é o primeiro dos puntas de lanza dos 4x4 que vayan a ser, en teoría, parece ser que vai a ser así, a tónica do fin de semana, que marquen os mellores cronos, lóxicamente, con respecto aos Can-Am, pois terán que tomar aí un tipo de decisións. É lóxico. Bueno, pois temos, non sei, vou tolear ao noso compañeiro Dani, temos, non sei se podemos poñer o vídeo. Mientras que o noso compañeiro Dani pode estar editando para poder poñer, realizando para poder poner ese vídeo, xa acaba de entrar o tempo dos irmáns Iglesias, un tempo de 12.34 nesta primeira manga. 12.34, un tempo bastante bo, que os sitúa na 11ª posición da táboa xeral. E ata agora terceiro mellor clasificado en carrozados. Impresionante. Primeiro en carrozados sería a dupla asturiana, Cohete Suárez e Alberto Opín con un tempo de 11.26 e a súa vez o mellor clasificado a nivel xeral. En segunda posición de carrozados serían Manuel Osorio 12.21 e en terceira posición os irmáns Iglesias 12.34 con ese Ford Fiesta mítico de fai anos nas carreiras N5 das carreiras do campeonatos galegos e os campeonatos que teñen saído nalgún autonómico de Castela León e sobre todo a nivel de algunha proba do puntuable do campeonato nacional. Efectivamente, intentaremos tamén ao longo de todo o fin de semana pois recadar a máxima das informacións, por suposto falar con membros da escudería do equipo de Esguaz Destino Racing. Eso facerémoslo durante todo o fin de semana porque a verdade é que, bueno,
se xa nas carreiras xa é, pois, sempre hai que arroupalos, eu penso que estes pois son momentos nos cales pois hai que telos máis entre algodóns, porque están pois as cousiñas aínda recentes e que veñen, como digo, desde a fin de semana pasada que se desplazaron a zona de Leitariegos e demais a disputar o Rally Valle da Laciana. Temos, se non me equivoco, grazas ao compañero Dani, Freedom for Dani, temos xa o vídeo no que podemos ver como Cohete se encontra cun Can-Am, aínda así Cohete fai o mellor tempo desta primeira manga. Dani, cando queira, se non lo podes poñer, se non me equivoco, é na zona de Vilariño, aí está, pasa o Can-Am e xusto detrás Cohete pedindo paso. Sí, vemos vai a ver que estirar. Paralizou, parou bastante. Claro, ata a xente di, que pasa aquí? Mira, en vez de que despois na man dereita baixo de todo, pois aínda facendo parar. Eu creo que vai estudar a organización, aumentar os minutos, sobre todo por temas de seguridade. Claro, seguridade. Bueno, non son as mellores condicións, non é o mellor día para facer un rally, pero as cosas, o tempo non se pode poñer un paraguas. É o que hai, viñamos a correr, viñamos a pasalo ben, viñamos a facer un streaming. Temos por aí... Sí, pois Leonel González, Cohete, unha pasada, Marcelo González, moi tocho Cohete, Eric Rumbo, el gran Cohete, está metiendo el turbo, bueno, turbo, pero non, ainda seguramente que podrá meter máis. O que sí que me está a sorprender moito tamén é Daniel Alejandro Remuiñán con ese Suzuki, que vou participar nesta proba, pois que tempazo. Un tempazo. Ata agora o segundo mellor tempo de carrozados. Primeiro sería Cohete, 11.26. Segundo, Daniel Alejandro, 12.13. En terceira posición sería Manuel Osorio, 12.21. Cuarta posición, Jesús Irmáns Iglesias, 12.34. Aí Daniel Alejandro, pois impresionante. Vemos que a adaptación a este vehículo, a esta montura, para participar nesta 7ª edición do Rally Mix de Cuntis, estás adaptando, non, Alberto? Efectivamente, pois eso xa o que viñamos a comentar, que bueno, é un piloto de Laracha, o cal, pois, en distintas probas desta disciplina, tanto aquí como en moitas outras, acostumaba, pois, a facer o campeonato galego desta disciplina, do Rally Mixes. Estábamos, pois, entre comillas, acostumbrados a velo con ese tipo de carcross, cos Dakar, incluso, pois, antes de dar, pois, este paso, e incluso cabe recalcar que o piloto de Laracha pois ven de proclamarse campeón do nacional da categoría de históricos, que a verdade é que con ese tipo de monturas no equipo Dakar hai monturas para todo, bueno, pois é unha dupla consolidada que a verdade é que este ano pois tanto Daniel Alejandro Remuiñán como Álvaro Cerqueiras fixeron un gran papel. Intentaremos ao longo da fin de semana, como digo, facer as entrevistas e achegarlles toda esa información, pero, como digo, non é casualidade, neste caso, pois, con este tipo de monturas, con ese Suzuki 4x4, que a verdade é que, bueno, pois, este tipo de climatoloxías, entre comillas, pois, que lle favorece un pouco, para ser, pois, unha adaptación pois máis que premiada, non? Polo menos a todo momento. Alberto, temos que puntualizar tamén que decíamos que si consideramos os Can-Am dentro de categoría de carrozados, temos que rectificar no, pero os Can-Am van na categoría dos Carcross. Sí, na categoría de Carcross, pero bueno, non se nas clasificacións que solemos decir así nas retransmisións, pois algunhas veces levámonos na carrozados, outras veces non. Teñen teito, é entendible. Bueno, pois ahora mismo, primeiro, vamos a facer un pouquiño de repaso tamén dos tempos, porque é importante, porque está dando volcos seguido. Primeiro sería a dupla asturiana, en este caso por Cohete, un tempo de 11.26. En segunda posición, Pisco, en este caso a 14 segundos. En terceira posición, Sergio Fernández a 31 segundos. En cuarta posición, un Can-Am, en este caso Francisco José Pérez a 35 segundos. Quinta posición, Daniel Alejandro Remuiñán a 47 segundos. En sexta posición, Ismael Neira a 52 segundos. En séptima posición, outro carrozado, Manuel Osorio, copilotado por Alberto Dorreis a 54 segundos. A diferencia entre o sexto e o sétimo son 2 segundos de diferencia, nada máis. Oitava posición, en este caso para Francisco Cebei a 1 minuto. Novena posición, David González Souto a 1.03. E cerrando os 10 primeiros, Javier Ramilo a 1.04. Impresionante o que nos está dando de sí esta 7ª edición do Rally Mix de Cuntis. Oye, eu teño vos unha pregunta. Vos sabedes a hora que é?
Pois non sabemos. Pois é a unha, levamos rajando aquí diante dunha cámara dende as 11 da mañá e nin nos enteramos. Bueno, eu creo que nos xa estamos un pouco acostumados. Xa estamos afeitos. Daniel creo que, Damián, eu creo que Damián tamén ahora mismo xa empeza a acostumarse. Isto é como un chupitazo en vena. Comenzar, Alberto, si iso confírmamo, pero comenzar costa un pouquiño, pero despois cando te empezas a rodar, rodado. É a información en directo. Este é o bonito, que a xente nos mande vídeos. Temos un montón, tede paciencia porque temos moitos. O noso compañeiro técnico Daniel Iglesias ten que manexar moitísimos aparatos para que ti, dentro do teu móvil, poidas ver esta humilde retransmisión. Así que deixademe recordarvos o número de teléfono para darlle máis traballo a Dani: 661 19 92 86, téndolo en pantalla, 661 19 92 86. Ese é o número de WhatsApp da nosa escudería onde nos podedes dar, mandar fotos, mandar vídeos. Un número de teléfono que ademais tamén é cortesía dun dos nosos colaboradores, que é Smart Center Cuntis, que é o comercio que nos facilita pois eso, o número de teléfono para que vos poidades mandarnos toda esa información. Dani, non é por marearte, non sei se tes algún vídeo para enseñarnos, se nos queres enseñar algo, ponnos por aí algo que teñas. Non sei se tes algo novo que chegou, porque chegaron moitas cousas e podemos ir comentándoas aquí con Alberto e máis con Luis. E aí podíamos ver a David Rosende, acaba de vehículo pasar. doble cero que iba para a saída. Bueno, creo que temos que salientar algo. Parou de chover, pero é que estamos aquí na zona onde estamos, temos aquí unha cristaleira moi grande, e estamos a ver un camión de asistencia que me gusta moito aquí. Ten moita mención ese camión aquí na contorna de Cuntis. É o camión da casa, o camión de José Manuel Pazos de Mieres. Temos unha mosca aí que de vez en cuando pásanos tamén por diante da cámara. Mándanos vídeos por aquí o mismo vídeo de antes, o que nos mandaron en HD, mándanos aquí. O que sí que estamos vendo é que sí que están a sair vehículos participantes. Sí que o último vehículo participante que tomou saída foron as 13:01, ahora mismo son as 13:10. Vemos que foi o dorsal número 50, Carlos Maquieira, pero que algo tuvo que suceder. A ver si Damián aquí dende o canal de como organización interna nos podes informar. Vemos que sí, que hai aí como 10 minutos que está parado. Vemos que non tampouco chegou ningún participante da categoría de cargazados, porque o último en chegar foi Daniel Alejandro Remuña. Estamos vendo Arturo Cota, o piloto de Berín. Estamos vendo aí o problema de Arturo Cota, o Seat Toledo, León, Seat León 4x4, que por certo, pata negra, non, Alberto? Sí, a verdade é que tanto esa como outra unidade son unidades oficiais dese tipo de modelo do SEAT. E bueno, pois é unha montura cal pois a saca para correr aquí no que é esta modalidade. O Rally Mix xa leva uns aniños e incluso pois ten outra máis para asfalto, é que o temos visto, bueno, os que nos desplazamos pois a Portugal, non? Pois en Portugal ten feito tamén distintas carreiras con ese tipo de montura, co León, pero coa preparación de asfalto. Ten dous, tanto esa unidade que é o que utiliza para facer disciplina de terra aquí en Galicia e ao mesmo tempo pois no Campeonato Galego a modalidade de Rally Mix, e despois pois tamén ten a de asfalto. Unha pena, pero, bueno, a verdade é que falaremos tamén con el, e que tamén, pois, esa agrupación para el, pois, este ano tampouco lle está a ir nada mal, é un piloto moi bravo, Sí, vemos que Daniel Alejandro dorsal 50 e Arturo Cota dorsal 51 e a TO 60 que tomaron saída, pois seguramente que desas circunstancias. Temos máis vídeos do momento. Eso sería o interior da curva que vimos antes. Debería ser a parte de abaixo que víamos antes. Sí, é o interior da curva, esta é a zona de Vilariño. Por exterior e agora por interior. Pero apartado medio, DJ Hugo. Claro, que estamos a falar, compañeros, dun tempo de 11:26, corrixidme se me equivoco. 11:26 de Cohete Suárez. Estamos a ver
a librada que vimos donde víamos a Víctor Fernández, a Chairo, na mitad do treito, cando falábamos con Pepe Mieres, estamos a ver agora Importunio con tamén bueno, con este Canam. Hai que disculpar ao Canam porque posiblemente non tiña moita posibilidade de poder, efectivamente, nin ao mellor ten posibilidade de ver o que ven detrás. Eu que quería ver tamén é un pouquiño o apartado técnico do Skoda, a ver si, por exemplo, Dani nos pode volver outra vez a poñer, perdona Dani, pero Alberto, fíxate, soberás que bueno, e Damián tamén, fixadevos as rodas do lateral esquerdo como quedan, chegan a estar trabadas completamente do Skoda. Fijadevos como está traccionando pola parte exterior do que é da roda. Impresionante este tipo de montura, non? Bueno, mira, a modo comentario, que decir si cabe, esta matrícula 2202, eso tamén cando teñamos aquí a Cohete intentaremos falar con el. Este tipo de montura que está levando aquí no Rally Mix. Fijadevos, mira como con diferencial cerra as chismas e traccionan a exterior. Esta montura, que é o 2202, non é a mesma que a que está a correr no Supercampeonato de España. A do Supercampeonato de España é 73-36. Esta sería a que saiu pois efectivamente. Alberto Pardo no Rally de Ourense. Efectivamente, correcto. No Rally de Rías Baixas. Alberto, como podese almacenar hasta matrículas na cabeza? Explícame. A verdade é que é algo curioso, é que son cousas... Eso ten que ser unha patología, pero está sin estudiar aínda. Bueno, son cousas que ao largo a min gústame, sobre todo, pois vexo que tamén a todos e cada un dos pilotos que o fan e que lle comentas, pois que eles quedan extrañados, indistintamente, lóxicamente, nos dedicámonos ao mundo da información e nos encanta e nos gusta, non? E por eso, pois, nos fijamos sobre todo neste tipo de equipos, como estamos a ver, a escuadra da R. Vidal, co Recalvitín a cabeza como Chema Rodríguez como cabeza visible, pois estamos a ver que eses presupuestos que se cerran, e lóxicamente, pois, pódese permitir, entre comillas, o poder ter dúas monturas e amoldalas á disciplina que faga falta. Incluso, pois o propio Colete non lo comenta sempre, non? Xa sexa nunha disciplina de asfalto, a denominada checa, que é curioso, porque esa tamén vai ser outra das preguntas que lle fagamos a él, a denominada checa, que lle denominan a Checa por ser Skoda, que é a fábrica da República Checa, e de onde provén 9119, porque esa matrícula é curiosa, porque é Capicúa, non? Se nos fixamos, 91 e despois dáselle a volta. E despois, pois, curiosamente, temos estas dúas co Skoda, que son 2202 e máis a 7336. Son diferentes matrículas, pero a cal estamos a ver que se poden permitir ese luxo, entre comillas, non? Sí, non cabe dúbida, temos que se pode. Falando desa montura de Cohete, temos isto é unha maravilla, isto a min é o que máis me gusta é poder interactuar coa xente que está do outro lado. O amigo Miguel, que non o conozco de nada, pero agora querolle moito, acábanos de mandar un vídeo que o noso compañeiro Dani está me poñendo Dani unha cara que sí, que bueno, que é a última mensaxe de WhatsApp que temos. O amigo Miguel mándanos un vídeo de Cohete xusto na zona de Xirei, que debe ser a 100 metros da meta, e ide saber como son as condicións non só en terra, senón tamén en asfalto, porque hai faísca de pino e auga e follas de carballo, e todo iso mezclado fai unhas condicións un pouco peculiares que vamos a ver neste vídeo, o vídeo que nos manda o amigo Miguel. Aí estáse vendo como ven, bastante apurado. Mira agora. Mira a cantidade de basura. Isto é a 100 metros da meta. Este tipo de monturas ao pasar por esos treitos non se enteran de nada. Fixadevos a tracción que leva. Tracción, a tope. Mira aí, fixadevos. Que maravilla. Fai un frenazo en seco, e debía de vir bastante apurado, non debía de sorprenderse ao mellor a entrar nesa zona, pero que sí que despois ataca bastante con unha salida bastante forte, non? O que estamos a ver sendo pitañosos é que estamos a falar dunha proba de Rally Mix. Sendo pitañosos, como me gustou esa... Claro, a cal pois vamos a diferenciar que este tipo de probas o 70% é terra e despois esas imaxes que acabamos de ver un 20% ou un 30% é asfalto, e aí vemos que aí ven o problema, donde os reglaxes ou o setup denominado, que son as condicións mecánicas adecuadas para cada piloto, e Cohete para iso é moi pitañoso, pois vemos
que pasan esas cousas, non? Bueno, perdona Luis, ahora vas a seguir, pero é que vannos chegando máis imaxes dese momento, no que Cohete se encontrou con ese Can-Am, vale? E a cousa xa ven de atrás, porque nos acaba de mandar un vídeo a nosa amiga Laura, que tampouco a conocemos de nada, pero mandamos un bico grande, a partir de agora é moi amiga nosa. Laura, queremoste, mándanos un vídeo donde xa na zona da Bragaña vemos, isto é moito antes da parte que vimos, eu dá má sensación de que o piloto e o copiloto do Can-Am non saben que teñen detrás alguén. É que ese é outro Can-Am. Se nos fixamos, o outro era negro completamente e este é o sea, que pillou a dous. Carcasas blancas, é dicir, pillou a dous Can-Ams. Por iso que ao mellor 2 minutos só non chega, a mellor habría que leválo non a 4 como estábamos comentando, pero que sí, se chegou a pillar a 2 Can-Am, tendrían que aumentar a 5 a diferencia de minuto para non haya problema de seguridade. Un poquinho do resumen ao que temos, está ahora mismo, sabemos que está paralizada a carreira porque están intentando solventar os nosos compañeros que están nas zonas de tiro, nestas da organización propiamente. Sabemos que hai moitísima xente esparcida da organización polo tramo, un tramo bastante elevado, bastante tramo de 13 km 960 metros, casi 14 km, teñen xente desplazada nos puntos intermedios para a xileza, para que non teredes esta pérdida de tempo tan grande, pero que sí que o resumo ata agora son 41 pilotos en meta, 16 en carreira, un que xa temos denominado abandono, pero que sí que nos consta que xa abandonados están 3 persoas, e o dorsal número 11 Beniporto, o dorsal número 24 Darío Couso e o dorsal 29 en este caso o piloto da casa, o piloto de Marcos Maceiras. E 33 pendentes de sair. Sí, agora mesmo ás 11 da mañá, son a 1:20 da tarde e ainda nos queda a primeira manga. Eu creo que é un bo momento para facer unha paradiña, para facernos un descanso, que levamos aquí xa un par de horas falando. Todos os que nos estades vendo, non cortedes a emisión, deixade o móvil, deixade o ordenador por aí prendido, porque isto é cuestión, eu entendo que a organización o que está facendo agora mesmo é reagrupando todos os vehículos que se saliron nesta primeira manga, que tiveron problemas nesta primeira manga, porque están, como podes ver aquí, sinto, amigos, vos non o podedes ver, están todos os vehículos xuntos. Están todos agrupados na igrexa de San Mamede. Na igrexa de San Mamede estamos vendo que casi todos, podémoslo definir así, entre está parado, pois se vemos o dorsal número 59, 60, 58... Están todos parados 58, na mesma zona. Están todos parados na mesma zona e incluso 51 e 52 están parados porque seguramente que hasta que non retiren o vehículo do Seat León de Arturo Cota non poden proseguir. Correcto. Entonces, así que vos parece, amigo Dani, amigos Luis e Alberto, se poñemos o vídeo que tiñamos na presentación e deixamos en bucle, pois 10 minutiños, ou poñemos publis, ou que vamos a poñer publis e agradecerlle a toda esta xente que nos apoia económicamente ou en material, como é o caso de Global Setup, que nos permite levar a cabo esta retransmisión. Imos a poñer un poquinho de publi, te de paciencia, dentro de aproximadamente 4 ou 5 minutos estamos aquí de volta, imos a beber un pouco, facer un pis, e en breve continuamos, de acordo? Non marchedes, que temos agora mesmo 126 usuarios, aos que lle mandamos unha aperta e un bicazo enorme, e tamén a toda a xente que está no treito mandándonos vídeos. Te de paciencia, o rally está complicado porque hai moitísima auga en treito, tocounos así este ano, é o que hai, vamos a disfrutar das carreiras entre todos, e nada, vemos un poquinho de publicidade, nos bebemos un poquinho de auga, e continuamos. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 km de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 km de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor.
Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix... Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena,
AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Nosos micros, aí está, gracias Nico. Cambiamos de técnico, liberamos a Dani Iglesias, que estaba... Ahora cambiarán entonces o Gastán, ¿no? Ahora Freedom for Nico. Hasta ahora era Freedom for Dani e ahora Freedom for Nico. Gracias Nico, temos novo técnico. Dani ten que descansar, ten que facer cousas de papás. Agora retomamos esta emisión en streaming con Luis, con Alberto... Como un invitado, pero antes de nada mencionar de que xa se reanudou a outra vez a carreira. Efectivamente. Xa temos ahora mismo ata agora 5 participantes de dorsal 61 que xa te reanudou hasta os 65. Non cabe dúbida de que hai 4, 5 ou 6 participantes que sí que por circunstancias de acontecidos por a salida de pista de Arturo Cota non saeu, pero es que sí que gracias ao vallado de a foto, non, que tiñamos aí anteriormente, pero que sí que de alguna maneira pois dilatáronse no tempo da clasificación, pero son así, son os gajes da carreira. A dirección de carreira e os comisarios deportivos tomaron esa estimación de oportuna e reanudouse esta primeira manga desta sétima edición. Bueno, pois temos aquí Alberto, compañeiro, con quen estamos? Contanos. Bueno, pois que menos que facer unha introducción, bueno, pois incluso ao principio da retransmisión eu iba pois comentando un pouquiño, aparte de, por suposto, a lista de inscritos que vos tendes aí diante, aquí desvendo, imos comentando cos dorsais e demais. Eu, pois, estou con un dos invitados, o cal, pois, a min me fai un pouco de especial gana de telo, porque a verdade que é unha das ausencias, non? Pois este ano nesta modalidade, xa que en anos anteriores, pois, xa foi campeón da modalidade, incluso, pois, campeón tamén galego da modalidade de autocross, e, bueno, un conocedor, sobre todo, pois, desta disciplina, e o cal, pois, vamos a ir presentando e falando con el. Javier Ramilo Covas, moi bons días. Hola, moi bons días. Bueno, en primeiro lugar, benvido a Cuntis. Moitas gracias. Ben hallado no que é a disciplina de Rally Mix. Volvemos aí a retomar a faena, como solemos dicir, non? Sí, bueno, este ano, pois, tomeime un descanso, tanto en Rally Mix como en autocross. Non fixen carreiras hasta ahora, estas semanas pasadas, que disputei o autocross de Arteixo, e o autocross de Carballo a semana pasada. Bueno, tiña ganas de salir nun Rally Mix a probar os coches estos novos de Yakar, estes novos chasis FIA con motores distintos ao que eu estou acostumbrado a correr, que son os MT-09, que agora montanse, bueno, están en auge ese tipo de motores con 3 pistóns. E, bueno, quería ver un pouco como se comportaba pois ese coche en Rally Mix, que va a ser, bueno, non elegimos moi ben o día porque as inclemencias meteorológicas pois dificultan sacar unha conclusión do coche, non? Pero, bueno, é o que nos tocou. Chegados hasta aquí, retomas a competición, como ben dís, incluso
Pois mencionamos tamén pois ese tipo de montura que a verdade que da agrupación 1, os Carcross, pois estamos acostumbrados a velos, incluso pois falábamos dos distintos preparadores, de la base, dos Quincar, neste caso o voso os Jacar, e neste caso un FIA, como ti ben dixeches, incluso pois este tipo de montura creo recordar que estivo en mans de Remuñán, non? No, este coche, a verdade que non sei, porque é cedido por Jacar. En Arteixo salín en outra montura que era de Diego Pandelo. Este, creo recordar que o estaba utilizando Burgueño, un chico de Madrid. Pero bueno, sí, é o modelo é o mesmo que utilizaba Daniel Remuñán en edicións pasadas no Rally Mix. Pandelo é extremeño? No, Pandelo é de Coruña. De Coruña. Sí. A verdade é que sabemos que no autocross tamén as sensacións son distintas a esta disciplina, non, Javi? Sí, é algo distinto. Pois, xa che digo, o coche tuvemos a oportunidade de probalo outro día en Carballo. Estábamos facendo a él porque era todo novo, non tuve unha oportunidade de entrenar antes da carreira en ningún circuito, e a verdade que non saliu ben, fomos de menos a máis e acabamos ganando a carreira. Aquí, pois neste primeiro tramo, parece que o coche que funciona, pero bueno, tamén a verdade que non puiden nin probalo moito pola chuvia, e además porque no kilómetro 3 despois da salida romperon máis gafas, non iba nin vendo, iba casi a cegas por donde iba. E foi, bueno, de momento, con esta pasada, poucas conclusións podo sacar desta nova montura. Cantidade de carreiras nas disciplinas que levas, a verdade é que vemos unha modalidade de Rally Mix a cal, pois temos que dicir que non é só correr, tamén hai que dosificar, non? Porque así o avalan tamén distintos títulos que ti tes nesta modalidade. Sí, días como hoxe, máis aínda, días como hoxe o que máis corra é o que máis posibilidades ten de acabar tirado nunha cuneta ou levar un golpe. Hoxe hai que ir con moita cautela, con moita cabeza, e bueno, iso, intentar non salirse, porque vale a pena ir un pouquiño máis despacio e acabar, porque isto ao final é a suma de 5 mangas, que intentar correr moitísimo nunha manga, salirte, e a carreira queda chei. É o que vemos en sí. Vemos moitos carcrosses, vemos de preparadores, neste caso Jacar, pero aínda que vexamos o que é a montura en sí, cambian, non? As especificacións, o sea, as FIA. Sí, eso é que eu creo que non hai dous coches iguales, incluso na mesma marca, porque sí que o chasis é o mesmo, motores iguales, pero despois cada piloto pois gustalle unha especificación distinta, ou a suspensión, ainda que sean a mesma marca, pois eso aí hai un abanico moi grande para poder xogar con muelles, con reglajes, con todo. E xa se cambiamos de marca de chasis xa hai moitas diferencias de uns a outros. Eso che iba a comentar, que tamén víamos aí, pois vémonos relegados aí nesa 10ª posición. A mí non me cadraban os tempos, dai, pois tamén preguntarche un pouquiño, nos comentas que houve importunio cas gafas, non? Sí, pois as gafas, de feito, compradas novas de ayer, pero bueno, eso ao final, xa sabes como é unha película transparente que é moi finiña, pois non sei o que pasou, debiuse de enganchar nalgún arista da gafa e cortouna, nada, desde o kilómetro 3 hasta o final, pois sin gafas, intentei chegar á meta como puidan. Actualizamos palmarés, canto estás en autocross? En autocross teño 3 campeonatos gallegos, subcampeonatos, non sei se teño 2 ou 3 de gallegos, nacionales teño 3 terceiros puestos absolutos do nacional de autocross, e de Rally Mix 4 campeonatos e un subcampeonato do ano pasado. Aí é nada. Compañeiros, algunha preguntiña? No, porque si o que ia decir eu é que si el non sabe cantas cosas ganou, sábelo ti. Eu sabía, pero que mellor que ele. No, pero si che queda algo atrás non te preocupes que el sabe. Está informado, Alberto. Sensacións dos que estamos desde fora, vemos que está moi complicado, que hai tramos moi complicados. Carreira de supervivencia, polo que decías ti. Aguantar hasta o final.
aguantará a pista? Ti que estás aí in situ, como ves? Vai ser... A ver se nos pasa un touro. Vai ser difícil que aguante. A ver, os coches ao mellor non pasa como un touro de quedarse tirados completamente, pero vai haber zonas moi complicadas. Hai retas que todo reto e tes que ir a medio gas porque van a está vindo polo carreiro pola rodeira onde van as rodas, ven a agua e que non das aguantado casi nin a medio gas. Cando en condicións secas iríamos a tope de todo. É unha pena porque o trazado, a verdad, que é espectacular. Era un trazado moi bonito e seguro que se fora en seco sería espectacular este Rally Mix. Bueno, pero de todos modos, gracias polo esfuerzo como piloto de virate aquí ata Cuntis e virate aquí un momentiño onde nos a falar. Nada, gracias a vos. Perfecto. Moitas gracias, Covas. Nada, gracias a vos, un placer. Dá gusto falar cos campeóns, dá gusto porque contan cousas que outros non contan, está claro. Hai moita xente, amigo Luís, temos moita xente falándonos a través de temos moita xente falando, pero hai aquí unha, sobre todo, que nos está preguntando en concreto José Francisco García Álvarez, horarios, por favor. Bueno, os horarios son complicados de avanzar porque todo depende de cando remate esta primeira manga. Exactamente. Pero máis ou menos contando que cando remata a primeira manga hai unha media hora, 3/4 de diferencia entre a primeira e a segunda, vale? Pero nos iremos poñendo nos rótulos que imos a poñer por aí. Ahora temos o noso compañero Nico, que, bueno, xa veredes como según vayamos avanzando, pois a tal hora volvemos, a tal hora estamos aquí, non vos preocupedes que nós a través do streaming da escudería Cuntis Vila Termal imos ir anunciando todo o que facemos. Hai dos comentarios que nos gustan moito, un deles é de Adrián Calleja, que supoñemos que é asturiano, mandamos yo un abrazo dende aquí, Puxe Asturias. Di el, cohete que, como va? Tienen que dar 5 minutos o soltalo el primero. Pois sí, pues a verdade é que vai como un cohete, a ver se podemos en algún momento traelo ata aquí, falar un poquinho con el para que nos conte das condicións, do treito, de como ve a cousa. Volvenos a preguntar, por en este caso Alba Ferreiro, que se non hai cámaras de tramo, pois non, os medios son os que temos, non nos dá pa todo, Alba. Intentamos facer o que é o máximo posible, pero para eso temos os mellores cámaras que poda haber, que son os aficionados, que son os que nos poden traer todas esas impresións, cando hai un tramo, incluso retransmisións do Mundial, non só a ver en todos os kilómetros, é complicado, e vos os aficionados, todos os mellores camaristas que podes haber, non? Cal é o número? O número para poñerse en contacto con nós, para mandarnos vídeos, para mandarnos fotos, é este que o noso amigo Nico, o noso técnico. Estou empezando a pensar que Nico xa é mellor que Dani, cuidado, Dani, que che pisan os pés aí, 661 19 92 86 661 19 92 86. Ese é o número de teléfono ao que nos podedes mandar vía WhatsApp, podedes nos mandar fotos, vídeos. Por favor, que non saian meniños, vale? Porque non podemos emitir menores non nos streamen. Por favor, que non saian meniños, e a poder ser en horizontal, vale? O teléfono así, non así, vale? Que é moito máis doado. Que che parece se liberamos a Alberto, que nos vai a buscar outra víctima? Vale, eu só facer un apunte. A verdade, non quero tampouco, non quixen alargar moito máis a entrevista con Javier Ramilo, máis conocido como a Covas, porque a verdade é que, bueno, agora está este parón, pero xa viche despois que viña sin o mono, depois vai ter que poñelo, vai ter que prepararse. Está en fases de proba, como el nos comentaba, con ese tipo de mecánica FIA, no seu carcross, de diferentes pilotos. Como non tiña, non é casualidade, é un piloto cal se dedica tamén ao sector da mecánica, el traballa en desguace, sabe ben como vai o tema. Para min, pois, o palmarés que el nos actualizou non é casualidade, porque el sabe ben o que ten nas mans, posto que cando chega incluso de calquera carreira, de calquera bucle, el é o que fai as cousas na súa montura, e iso tamén cabe mencionalo, non? Bueno, pois tiña que facer este puntiño, como digo, non me quixen alargar moito máis. Se vos parece, compañeiros, pois vamos a intentar buscar algún protagonista máis e a seguir con información, que é o que nos gusta, e vimos a disfrutar esta 7ª edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal, que, por certo, durante todo o Parque de Asistencia me están dando pois as gracias polo gran traballo que se está a realizar,
que se está a ver porque, bueno, os distintos membros de mecánicos, amigos e demais estánnos a seguir pola canle de YouTube e nos están a dar as gracias polo traballo que estamos a facer, compañeiros. Deixame facer unha pregunta, Alberto, porque digo ya, Alberto, que tío, levamos aquí 2 horas rajando, que como levas? E dime, isto mola moito. A ver, impresións agora do entrevistador, que che parece isto? Nada, é unha maravilla, a verdade é que a ver, son realmente moitos anos con tipo de retransmisión, a cal pois a radio é totalmente diferente a isto, claro. pero o que sí cabe sempre envidiar é o, por así dicilo, non? É unha palabra, é unha emoción, porque ves que te sacrificas por un traballo e que todos e cada un dos pilotos, copilotos, membros mecánicos, é como unha segunda familia, é o que lle digo a maior parte da xente que nos coñece, que nos ve, e intentamos transmitirlo a todos os nosos ointes, e en este caso aos visualizadores, porque temos aquí pois a gran sorte de poder facer este traballo que esperemos que vos guste, e a verdade é que, compañeros, encantados e xa canto antes seguir aproveitando esta oportunidade, non? Antes de irte, están che dando as gracias dende a canal de YouTube que se está saindo a retransmisión, Eric Rumbo, grande Alberto. Moitas gracias tamén para ti, xa digo, intentarei na medida do posible, porque ao final pois é moitísima información, o falábamos antes, con David Rosende, con Rossi, Carpi, diferentes motes que lle teñen, vémoslo con este tipo de monturas, co Polaris, vemos os Canan, non teñen nada que ver, e no caso pois deste entrevistado, de Javier Ramilo Covas, vemos que hai moitos carcross de distintos preparadores, pero tamén cambian as reglamentacións, o que nos comentaba el, non? Dependendo dos motores que se lle metan, as FIA, e, bueno, pois aquí intentamos achegar a mellor das informacións como boamente podamos e que todos poidades estar totalmente informados. Moitas gracias e seguiremos facendo da mellor das formas. Gracias, Alberto. A ver con que nos sorprendes a próxima. A ver con que nos sorprendes. A ver quen é a próxima víctima. Ahora temos como está o resumen ata de agora desta primeira manga. Pois 53 en meta, 24 en carreira, un que abandonou, pero xa temos a parte de esos abandonos, temos o dorsal número 19, Beni Porto, temos o dorsal número 20, que é Damián Mateo, dorsal número 24, en este caso nas mans de Darío Couso, dorsal número 26, Dani Castro, e o dorsal número 38, non toma salida, en este caso Juan González Costas con ese King Car. E despois tamén temos abandonado o 39 Mario Tejo, temos abandonado o 48 Jaime Pérez, temos abandonado por as circunstancias que vos fixemos chegar con ese percance tostido nese Seat León por parte de Arturo Cota. Que por certo, perdona Luis, por certo que nos preguntaban a través do WhatsApp da escudería que como estaba Arturo. Nos entendemos que ben, polo que nos comentaron que está ben, que non pasa nada, vale? E incluso que fixemos chegar antes a foto, a imaxen é unha imaxen que se cruzou o coche, seguramente que por algún percance pegado contra algunha pedra, algunha dirección ou un rótulo ou algo que non pode proseguir, e sobre todo como quedou casi todo dobrado no tramo, entonces non tiña posibilidades. Físicamente vese que non hai nin vuelco, nin salida de pista, sin ningún tipo de problema. Todo mecánico. E bueno, seguimos resumen, falábamos do 48, 51 en Arturo Cota, tamén o dorsal número 53, en este caso nas mans de David González, o dorsal número 62 Rubén Ordóñez e o dorsal número 66 Eloi Blanco. Sigue saindo, o último que acaba de tomar saída ás 13:55 nas mans de Citroën AX Sport, nas mans de Tamara Pereira. Recorda, Tamara Pereira non é no mundo do motor, que suele ser de xénero masculino, xa cada vez máis empeza a haber máis mulleres, e aparte deso, pois vai tomar saída o dorsal número 83 nas mans de Alejandro González. Bueno, temos o noso compañeiro Nico agora de técnico de streaming, técnico para todo. Se hai que arranxar unha lavadora, tamén non la arranxa Nico. Temos un vídeo que nos envía Fernando. Aí o temos, o sea, o tema de Coeto cos Canam xa ven de lonxe, porque esta curva é anterior
o anterior vídeo que puxemos antes. Exactamente, o sea, aí vemos que xa tamén intenta ver. Eu creo que aquí hai un problema, agora estou opinando por opinar de cuñado total, faltanos aquí un cubata, eu creo que aquí o problema é que ao mellor a xente que vai nos Can-Am realmente non ten referencia, non sei se o Can-Am ten espellos, non sei se ten referencia do que lle ven detrás. Se ten uns espelliños moi pequenos, non tes visibilidade, claro, pero bueno, o tema de montura xa cambia. Claro, totalmente distinto. Os Can-Am nos lo comentaba David Rosende, máis conocido como Carpi, pois que o tema de non é un vehículo para correr como propiamente o coche de cohete, claro, o tempo de 2 minutos de diferencia non cabe dúbida de que son escasos. Vemos que cohete non só pillou un, sino pillou 2 coches, un que veíamos o carrozado que era carrozado blanco e outro carrozado máis oscuro en color negro, non, pero non cabe dúbida de que, a ver, cohete, aparte de eso, ven a disfrutar, ven a pasarlo ben, e sobre todo, coller setup para a próxima proba de terra que é o Rally de Cataluña. Amigo Nico, ti que estás aí do outro lado dos mandos, vannos chegando vídeos, non pensedes que imos a dedicar este streaming solamente aos equipos punteiros, senón tamén aos que están atrás. Claro. Ou, por exemplo, a categoría de propulsión, onde están os BMWs, que tamén nos gusta moito. Acábanos de chegar un vídeo do amigo, a ver como se chama, amigo Juan, que ten aquí unha foto de perfil dun Porsche, se non me equivoco. Acábanos de mandar un vídeo, a ver se o compañeiro Nico o pode poñer para que vexades as condicións nas que ten que negociar tamén un vehículo de tracción trasera. Un vehículo de tracción trasera. Aquí misma zona onde vemos. Aí vemos ese BMW M3 E36. É complicada a saída desa curva, está moi pretiño da miña casa. Porque a saída desa curva onde lle dá o cu ao BMW hai unha cuneta, unha arqueta marcada ali. É moi fácil vemos tamén que teñen que ali. Gracias, Nico. Por eso vemos que él intenta rectificar porque aquelo está en señalización e a famosa arqueta. Sí. Bueno, pues xa vemos. ¿Qué te parece si vamos un poquinho a repetir de como van a clasificación? Agora los de primeros, en primera posición a dupla asturiana, en este caso pilotada por Cohete Suárez, un tempo de 11.26. En segunda posición para o piloto da categoría Carcross, Alfonso Bentín, máis conocido como Pisco, a 14 segundos. En terceira posición Sergio Fernández a 31 segundos. Cuarta posición Francisco José Pérez con ese Can-Am a 35 segundos. Quinta posición Daniel Alejandro Remuñán a 47 segundos. Sexta posición Ismael Neira a 52 segundos. En sétima posición a dupla de Cuntis, podemos definir así, entre Manuel Osorio e Alberto Dorreis a 54 segundos. Oitava posición Francisco Cebei a 1 minuto. Novena posición David González a 1.03. En décima posición, cerrando os 10 primeiros, Javier Ramilo, máis conocido como Cobas, o piloto que nos acaba de traer Alberto para facer a entrevista, a 1.04. Estos son os 10 primeiros clasificados ata agora nesta primeira manga desta sétima edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal. Bueno, pois está rematando a primeira manga. Sabedes todos os que estades no treito que podedes, os que estades no tramo, quero lle enviar un especial saúdo a todos os reporteiros gráficos que hai no treito. Por qué? Porque se pasan horas para facer unha foto boa. Sabemos que hai moitos fotógrafos agora mesmo no tramo, co seu traxe de aguas, intentando non mollar a cámara, facer boas fotos. É un día moi complicado para todos, menos para nós que estamos aquí ao enxoito. Hai unha foto que me gustaría que avexarades, ai Dios mío, que avexades todos, porque é unha foto dun dos nosos membros da escudería, do comisario Tranganillo, que gustaríame que virades como traballa, porque é un home moi traballador, que estámoslo buscando. O noso compañeiro Nico está buscando Freedom for Nico. Mientras que o noso compañeiro Nico estaba buscando, pois na canle de YouTube Santiños 1992, ánimo, equipo femenino, TP Racing, TP Pereira a Freireira. Por desde aquí, como non cabe dúbida, de que a todos os equipos femeninos, pilotos e copilotos, pois de alguna maneira, pois sempre dende aquí queremos facer un seguimento. Está buscando
Temos aquí a foto. Vente por aquí un momentiño, vente por aquí. Mirad a quen temos aquí. Aquí pero temos. Agáchate un momento, Toño. Pero esa foto, Toño, esa foto. Ese es tremendo. Aí estaba por mirando vos. Así me gusta. Gracias, Toño, grande, un dos grandes da escudería Cuntis Vila Termal. Sí, aquí un dos alma maters desta escudería Vila Termal e sobre todo, xa non consta solo nesta organización deste evento, sino tamén axuda incansablemente a organizar outro tipo de eventos sempre na función de labor de parque de traballo. Non cabe dúbida de que tamén o carisma que ten esta persoa pois de alguna maneira pois traslado a todos os participantes, porque non cabe dúbida de que traballar no parque de traballo moitas veces é bastante adoable, pero outras veces é incómodo. Os participantes algunhas veces, temos aquí algunha hora que nos está chegando, suelen en momentos de fusilidades, de tensión, claro, pois aí está. Temos unha entrevista, temos amigo Nico, temos aquí no plató número 2 que está ao lado do plató número 1, temos ao noso amigo Alberto López, que ten unha entrevista que nos mola. Adiante, Alberto. Bueno, compañeros, moi boas de novo. Xa víamos, pois depois de falar con distintos protagonistas, falábamos con Javier Ramilo, falábamos dos Carcross, falábamos con Rossi, falábamos un pouquiño dos Canán. E, bueno, facendo así pois o repaso da lista de inscritos que había para esta proba, eu xa o dixen, para min pois é unha moi boa nova o poder ter a esta parella, polo tanto, se é parella, piloto e copiloto, a agrupación 1 xa non vai a ter, pois, non vamos a ter que falar en este momento delo, polo tanto, vámonos á categoría de carrozados, e temos a parella formada tamén, pois, neste caso, por Manuel Osorio, que o teño xa aquí a miña dereita, como se fora un copiloto, pero bueno, é o piloto Manuel Osorio, moi bons días. Bos días. Alberto dos Reis, copiloto, moi bons días. Buenos días. Bueno, primeiro de nada, darvos as gracias de novo por aparecer en Cuntis. Tan só creo recordar, rectificádeme se me equivoco, que a única prova que fixachedes nesta disciplina no que vai de ano, bueno, ti sí, Alberto, como copiloto, pero pola túa parte, Manuel, foi Ribadumia, non? Sí, foi Ribadumia. Salimos no Hyundai de Ares. 26-11. Como? 26-11, pode ser? A placa de matrícula. Pode ser. No, pero o curioso é que Alberto sabea, pero tirón, sabe? No, nin idea. Son moi malo para as matrículas. Con toda a mala suerte que nos salimos ali, medio volcamos e tal, pero bueno, fomos probando un pouco o coche, eles botando unha man a nós para ver que podíamos facer, probando un coche, probando outro e disfrutando un pouco do campeonato, xa que non podemos seguir completo, disfrutar das pruebas que hai cercanas á casa, que a xente o vexe e disfrutar. Alberto, notase o cambio, aínda que sexan mecánicas da R5, notas o cambio do Fabia, ou neste caso, como dicía Manuel, o co Hyundai? Sí, notase, notase porque ao final é o coche conocido. Nos corremos toda unha temporada, corremos, bueno, varias pruebas do Nacional cun Skoda e ao final é como sentarse no que un está cómodo. Non é o mesmo que o Hyundai, que, bueno, probas, miras, ao final son R5, todos van ben, pero o Skoda é o coche da casa, ao final. Que tal? Como te estás a sentir cada vez que te montas con Manuel? De puta madre, como sempre. A parte, tamén copilotaches a outra xente, tamén? Sí, bueno, salgo con José nunha prova de asfalto. Sí, a ver, todo que se teña tempo e se poida ir, a min. Bueno, recuerdos do ano pasado, a verdade é que, dende aquí xa o primeiro que fago, sempre, se hai algo por votar ao resto, Manuel Osorio non se deixa nada, e proba dilo a mala sorte do ano pasado, pero intentouse, non? Sí, intentouse. As cousas, cando non salen, pero, bueno, eso non quita os ánimos das carreiras, nin seguir peleando fuerte. Houbo edicións aquí no Rally Mix de Cuntis, na segunda ou terceira, creo recordar, que tamén se salientou na última manga, cando tiñamos o parque de asistencia abaixo, e te fixaches co triunfo tamén. Sí, claro, no medio de tantas, algunha tamén ten que salir ben, non? Pero, bueno, Cuntis é un sitio preferido para nós, a nosa escudería, e aquí estamos como na casa, trátanos como na casa, e disfrutámonos. Chova, vente ou faja o tempo. Tamén nos axuda moito aquí a suerte, a ver se en esta ocasión temos esa suerte, temos un rival moi duro,
que é José Antonio, pero bueno, vamos a pasarlo ben, intentar disfrutar, o día non está para eso, pero bueno, vámonos a intentar. Hai que buscar mecánicas símiles, neste caso R5 ou Rally 2. O ano pasado tocaba Paco Dorado nesta prova, na sexta edición, e aquí Cohete Suárez. Sabemos que o ritmo do supercampeonato é o que é, pero hai que aproveitar tamén o estar na casa, non? Entre comillas, Alberto. Sí, bueno, non podemos comparar Cohete, aparte de estar mal na cabeza, é unha gran persona, é un piloto de outro nivel. Aquí ao final ven a dar espectáculo e pelear con el é moi complicado. Manuel, Rally da Auga, o ano pasado, tamén curioso, non? Unha prova onde tamén se che dou moi ben, aínda que fora en terra. Sí, como decía antes, as carreiras solo se ganan cando se pasa por debaixo da meta. A veces non se trata de velocidades, nin hai moitas ocasións que algúns teñen problemas e eso conlévate a ti coller un pouco máis de ego e tirar un pouco máis para diante e colocarte aí no seu sitio, non? Pero bueno, isto o día de hoxe está moi complicado e máis que se vai a poñer porque o terreno está se desfacendo, pero bueno, vai ser para todos. Habrá que ir un pouquiño máis despacio, disfrutalo e punto. Queredes unha L? Teño unha L aí no coche. Non estaría mal, pero bueno, mira, Alberto, vai a facer falta. Chicos, eu quería vos preguntar por eso, que como estades vivindo o rally, porque as condicións son complicadas. Temos un vídeo voso, queredelo ver? Ah, sí? ¿Sí? Vamos a ver se o noso compañero Nico nos pon un vídeo voso. Aí está, nunha zona super complicada. Eso sodes vos, non? Aí faltou vos poñer o intermitente. Definid esa zona, por favor. Esa zona é complicada, non, chicos? A ver, hai zonas que sí que se pode correr moito, pero hai outras que son imposibles, o sea, non podes frenar, non podes acelerar, non podes facer nada, rollo. Deixo ir e que vaya pasando el solo e a ver como chegamos. E que hai zonas como esa que... Alberto, solo unha cousiña, unha puntualización, porque hemos visto vídeos desta mesma zona un pouquiño máis atrás que tamén xa ven con chea de auga, non só dende esa zona. Entonces, que esa zona en concreto, que canto tramo de distancia ten cheo de auga, esa de tramo? Hombre, non sabría dicirche porque ao final eu vou atendendo as notas, eu vexo agua, pero non podo dicirche o que había ali de agua, pero sí que hai zonas de lama, porque a agua, bueno, ainda se vai levando, pero as zonas de lama que son 100 metros de lama que diste, a ver como facemos para pasar isto. Pero é divertido. Sí, a ver, sí, hai moito ui. Pero a ver, que diga aquí o jefe, a ver se é divertido. Hubo unha zona que é nova ahora mismo, que se sale dunha zona de asfalto e subes nunha dereita que aínda está bastante peor que eso, pero de patinar. A mítica que levantou no rasante, púxose máis de lado e dime ai, vámonos, e dixo, tranquilo que vai, porque ao estar moi marcado o coche copiou os carriles que había e foi ao sitio, pero andoulle no limbo, andoulle de cerquiña. Pero bueno, dá unha conducción diferente a todo, un aprendizaje diferente a todo, porque ao final as condicións son para todos igual. Aprender en chuvia, aprender en difícil, eso tamén é unha cousa boa. Malo para a xente porque non pode ver, está super incómodo. Pero disfrutarse, 10. A manga mandache rectificar moitas notas, Manuel, o que? Menos. No, igual discutimos un pouco polo camiño e tal, porque, non... Mira, perdón, xa que estamos, eu digo yo sempre a todos os pilotos que como espectador o que mola cando se fan cámaras on board é escoitarvos a vos, e ningún quere. Por que será? Se eu che contara... Hai moitas anécdotas, non, Alberto? É máis que habrá. Está guai. A ver. Unha das primeiras xa para arrancar o primeiro día, a primeira hora, estamos a un minuto, a 5 de mirar, vamos, Alberto, faltaba o GPS. Sale correndo a furgoneta que estaba a 1 kilómetro, corre para lá, colle o GPS e vente de volta. O problema é que non é a primeira vez, que me acorde xa é a segunda, pero bueno, está moi en forma, entonces corre, non queda outra. Ponche firme, non? Nunca mellor dito. Sí, ponme firme, ás veces
cada vez aprendo un poquinho máis porque me ataca, pero bueno, vámoslo levando tampouco. A miña edad tampouco ahora non me vai asustar. Eu levo todos os anos, gracias a Dios, con esta escudería que levamos compartindo todas estas vivencias con vos e con todos. Eu fíxome no rostro e quédome o que che dixen. Creo recordar se foi a segunda ou terceira edición que te fixaches ca vitoria absoluta. Eu verche a cara dende a primeira manga a quinta cambiaba nada máis verche antes de sair. Sí, claro, date cuenta que aí foi cando foi mira, como un día como hoxe. Onte acabamos ás 6 da mañán de montar o coche e a situación desa foi chegaron co coche ás 12 menos cuarto da mañán para verificar nin sillón no sitio, nin nos montáramos nel, nin a ilusión e a forma de disfrutalo foi o que nos fixo ganar o rally, non houve outra cousa máis, porque ibas tan a gusto, tan cómodo, tanto da miña compañía como do sitio onde estabas, non? E ibas disfrutando, pero de verdade, non te acordas nin de nada. Acabábamos de cambiar da montura, do 208 a Skoda xa había cambio, non? Exacto, sí. Aí foi sentarse nel como anillo dedo. Bueno, mono característico. A verdade é que contanos, durante moito tempo, non sei se é da talla de Pintor, non sei se é da talla de David Vázquez. De David. De David Vázquez, non? Sí, vouche contar unha anécdota. Puxen este mono por primeira vez en Coruña con Dani. Liámola gordísima e non sei que me dixo. Non volvas poñer ese mono, non vayas... E desde aquela puxen seguida, agardaste. Para quitar o malfario. Para quitarlle o malfario, para quitarlle o malfario, efectivamente. Sí. Chicos, moitísimas gracias por vir hasta aquí, Sí, pero bueno, o tema dos monos é un pouco a compañía nosa con Iván apoñándonos a nós e o seu equipo, que hai moito que agradecerlle, é un pouco que non se olvide das carreiras que o del, e ben, nada, do resto, nunca máis mal, como se di. Algúnha sorpresiña temos que de camiño dounos para falar, verdad? De ver, verdad? Sí. Bueno, parella, Manuel Osorio, Alberto dos Reis, moita sorte pola miña parte e gracias. A vos. Oye, gracias. Non perdades, ides pasar máis veces por aquí, Non vos preocupedes. Que non chova, bueno, faremos o que poidamos. Moitas gracias. Temos aquí o comisario Tranganillo. Gracias, chicos. Temos aquí o comisario que nos vai a traer, vai nos enseñar algo. Si nos podes poñer en total aquí, amigo Nico. Temos por aquí unha taza firmada por Cohete. Vale, isto entra no sorteo. Unha taza do Rally Mix de Cuntis firmada por Cohete. Vale, isto entra no sorteo. Unha nota. E sobre todo dúas camisetas, así que vamos a ter 3 sorteos. O importante desta camisela é ver a parte de atrás, é dicir, fixadevos, este é un cacho do treito, vale? Sí. Que desta sétima edición do Rally Mix de Cuntis. Arrima do micro que non se che escoita, está a xente protestando. Que digo que isto é en este caso pois unhas notas de un cacho de treito desta sétima edición. Queres que che diga a donde pertenecen estas notas que temos por aquí? Pues estas notas pertencen á primeira parte do tramo, nada máis sair. Estas notas son unhas notas que colleu o noso compañeiro Sergio Iglesias, que é copiloto, e son as notas da primeira parte do treito de Cuntis, vale? Son tal cual, tal cual, mira, hasta pon frenar fuerte en cierre, vale, está todo por aquí. Pois nada, chicos, chicas, todos os que nos estades vendo a través do streaming, os que estades colaborando con nós, temos unha taza do Rally Mix firmada por Cohete e temos 2 camisetas firmadas por Cohete. Entre toda a xente que nos envíe as súas fotos, os seus vídeos, iremos facendo sorteo pois das distintas cosiñas. Vámonos deixar por aquí, vale? Sí, vámonos deixando por aquí, que xa esperemos ter máis. Sí, malo será que algún participante non se participe dentro deste xogo coa xente toda que se nos estades a escoitar. E bueno, Alberto, algunha novidade por aí? Sí, vamos a ver, quero salientar 2 cousiñas. Acababa de falar agora Manuel Osorio de que, bueno, deses ánimos que lle quere dar a Iván Ares, e vou no dicir, acabo de velo, vino polo Parque da Asistencia, e dixenlle que tiñamos que falar hoxe con ele, me dixo que sí. O sea, que estade atentos á transmisión, non vou a dicir cando vai a ser o momento, poder ter a Iván Ares xa pareces Pedrerol. O que pasa é que, claro, vamos a ver, eu explico a situación.
Sí, é unha situación a falar complexa. con Cohete, Sí. a acabar a falar con Alberto Iglesias Pin, co seu copiloto, lle comentei o caso, que tiñan que vir hasta aquí, Ajá. e eles me dixeron, porque eu educadamente lle dixen, non veñades agora, pero cando teñades un momentiño, Vides ata avisádeme, ali, claro. veño por aquí e van a vir. Que pasa? Que son parella condicionante pola competición. Claro. Eles teñen que estar concentrados na competición rollo, e claro. facer o seu. Entendérono, pero é que de camiño para aquí, con Manuel Osorio, con Alberto Reis, me topei a Iván Ares, Ajá. e lle dixen que tiña que pasar polo estudio, e me dixo que, Alberto, non hai problema. Por tanto, vámoslo deixar aí. Que corra a voz, ide pasando por aí. Ide pasando por aí o enlace do noso streaming a toda a xente do mundo do motor que imos intentar ter Ares aquí para ter unha conversa con el e a ver que cosas nos pode contar ao longo da xornada de hoxe, que por certo, deixádeme mirar a nosa nube onde temos o GPS de todos os vehículos de competición, porque se non me equivoco, sí, bueno, ainda non rematou, ata agora non rematou porque a Puiker de rematar, porque quedan 4 pilotos, o último que acaba de tomar meta ni máis ni menos que en este caso Alejandro Cagiao, dorsal número 89 1538, a Puiker estará a punto de tomar saída, perdón, a chegar a meta o dorsal número 90, 91, 92, en este caso por Narmar de José Manuel Pazos, e o dorsal número 23 con Marcelino Fariña. Dicir que de momento aínda non rematou, todos os aficionados que nos están a escoitar non rematou, e que quedan ahora mismo 4 participantes en chegar a ese control, a meta e a ese control stop. Bueno, pois nada, recordamos vos a todos os que nos estades vendo a través do streaming. Agora mesmo temos 98 usuarios, chegamos a ter casi 200, pero claro, no corte que houbo no momento de que se saliron varios vehículos tivemos un pequeno baixón. Recordamos vos a todos os que nos estades vendo a través do streaming da escudería Cuntis Vila Termal. Primeiro, que podemos facer esta retransmisión grazas á Federación Galega de Automobilismo, que non lo permitiu dende un primeiro momento. Queremos agradecer tamén a Global Setup e aos seus empregados, que son Dani Iglesias e Nico, que están hoxe aquí de técnicos con nós, son os que fan posible que todo isto saia adiante. Queremos agradecer tamén a todos os colaboradores e patrocinadores deste 7º Rally Mix Cuntis Vila Termal, porque sen eles isto sería imposible. Está rematando esta primeira manga aínda. Recordamos unha primeira manga que comezaba ás 11 da mañá, puntual, 11:06 minutos. Xa son ahora mismo as 2:20 da tarde. Bueno, por tema das inclemencias meteorolóxicas, a cousa vai moi lenta, pero a cousa vai. Así que xa vos imos anunciando dúas cosas. Primeiro, que ao longo da tarde teremos aquí a Iván Ares, teremos tamén a Cohete e ao seu copiloto. Abre o micro, que o debo estar apagado. Alberto Iglesias Pin, o seu copiloto de Cohete, perdón. Correcto. Imos a ter tamén aquí a Cohete e recordamos vos que unha vez que finalice esta primeira manga, aproximadamente 30 minutos, 3/4 de hora, 45 minutos, comezará a segunda manga. De acordo, nos se podemos seguiremos traendo aquí ao noso streaming aos protagonistas do rally e continuaremos facendo cousas para tervos informados, verdade? Perfecto, estaremos ao tanto, Juan Manuel Cagiao, Iván Bergondo, cando teñamos aí tempos, estar moi atentos tamén na Copa de Escuderías, como comentaba, porque a verdade é que, bueno, coa vitoria destes dous, incluso creo recordar con un segundo posto, falaremos tamén, intentaremos localizar a parella, tanto por parte de Juan Manuel Cagiao, o piloto, como de Iván Bergondo, que ata de agora, realizadas as probas dende Touro, pasando pola Sidra, a Serra do Argallo, Ribadumia, Portas, pois hasta aquí, creo recordar que aquí, ou con un segundo posto, pero bueno, de todas formas, as mecánicas máis honestas, que é o que vamos, pois hai que estar moi ao tanto, polos tempos dos mesmos. Xa que estás a falar desta Copa de Iniciación, pois de primeira posición, pois en este caso irán a dupla Marcos Lousa e Raúl García, en segunda posición Alberto Baumonde Fernández e Manuel Vicente, en terceira posición Carlos Maqueira Camiño e Jesús Tobio, en cuarta posición Juan Manuel Cagiao e Iván Bergondo. Isto no que respecta da Copa de Iniciación Escuderías. Na Copa MRF, pois primeiro
Pisco, en segunda posición ni máis ni menos que Ismael Neira, en terceira posición David González, en cuarta Adrián Andrés, en quinta Miguel Iglesias. Na Copa Pirelli 4x4 solo hai un participante inscrito nesta Copa, que ven sendo Dani Vázquez e Diego Ponte con ese Peugeot 208 N5. No que respeta na Copa Pirelli dianteira, pois en primeira posición Marco Orlousa, en segunda posición Rubén Vázquez, en terceira posición Miguel Ángel Caeiro Villar, en cuarta posición Eduardo González, en quinta posición Carlos Maqueira, en sexta posición José Luis Fernández, en séptima posición Juan Manuel Cajiao, en oitava posición Jesús Sánchez. Como queda toda agora a clasificación xeral despois da disputa desta primeira manga? Pois primeiro a dupla asturiana, en este caso Cohete, en segunda posición Pisco a 14 segundos, en terceira posición Sergio Fernández a 31 segundos, en cuarta posición Francisco José Pérez a 35 segundos, quinta posición Daniel Alejandre Remuiñán a 47 segundos, en sexta posición Ismael Neira a 52 segundos, en séptima posición a dupla daqui de Cuntis, Manuel Osorio e Alberto Dorreis a 54 segundos, en oitava posición Francisco Cebei a un minuto, en este caso novena posición David González a 1.03, cerrando os 10 primeiros Javier Ramilo Covas, que xa estivo aquí con nós a 1.04. Correcto, que nos comentaba pois ese infortunio que tuvo curiosamente cas gafas que acababa de comprar a día de onte, que se lle rompían, a verdade é que fixo perder tempo, como dicimos, Javier Ramilo Covas actualizando o noso palmarés aquí, víamolo pois aí. Tamén sabemos que se está terminando esta primeira manga, aínda queda moito peixe por vender, como se suele dicir a día de hoxe, na mañá de hoxe e tarde de sábado, e aínda quedan as dúas mangas de mañán, pero a verdade é que vemos que xa empeza a haber pois eses pequenos contratempos, e veremos en a segunda manga pois xa se van pois asentando os niveles, porque vemos que, bueno, que entre comillas podemos dicir que a climatoloxía parece que quere polo menos deixar algo de chover como a primeira hora facía, non? Parece que nos quere deixar un respiriño. Hai xente que me está dicindo: Damián, pero levanta a vista do teléfono. Claro, pero que non estou chateando. Estou mirando, pois, todos os vehículos. Sabedes que os vehículos do Rally Mix leva cada un GPS, e acabamos de ver que o noso amigo e membro da escudería Cuntis Vila Termal, Pepe Mieres, acaba de chegar á meta, pero aínda non temos os tempos. Acaba de finalizar a súa primeira volta. Temos que facer un seguimento especial. Claro, o piloto ídolo do local. Correcto. Tamén é certo que, claro, o tramo está moi complicado. Hai moitos vehículos parados agora mesmo no tramo, se non me equivoco. Estou vendo 1, 2, 3, 4, 5 vehículos en treito que hai que traer para aquí para poder reanudar de novo esa segunda manga. O que sí que podemos facer, se o noso compañeiro Nico está preparado ou pode facer, é ir visualizando pois un por un todos os vídeos que nos enviastes, como vamos comentando. Podemos ir comentando. Que vos parece, Alberto? Correcto, perfecto. Pois cando o noso compañeiro Nico, que anda por aí preparando o material todo, nos pode ir soltando vídeo tras vídeo. Mientras que Nico nos está dicindo, pues queremos decir que ahora mismo xa chirimía un pouco, pero con menor intensidade. Ahora mismo xa parou de chover, seguramente que tamén os membros da organización entre pasada e pasada intentan solventar e drenar esos charcos de agua que hai no medio do treito, sobre todo para o mantemento da carretera e da pista. Está para complicado, que non está complicado. Aí vemos aquí temos un primeiro ese vídeo. Víctor Fernández do Chairo, se non me equivoco. O Chairo, efectivamente. Sí, vemos que na mesma zona na famosa zona de Vilariño, donde víamos ese contratempo de Cohete co Canán. Correcto. Vemos que é unha zona que ven de terra, unha zona de asfalto, sí, unha zona complicada, sobre todo no estado da pista, que se está enchendo o asfalto de pedras, e é unha zona de bastante complexa. Pero é unha zona moi bonita, porque ti sales desa curva á esquerda e despois enlazas con dous sacacorchos, por así decirlo, que son de asfalto. Vemos Pisco, que aí vai rápido, pero non tan rápido, ¿no? É dicir, vemos que está complicado. Está complexo. Sí.
Está complicado. Son os vídeos que nos mandan os afeccionados que están no treito. Recordamos aí que vemos ahora outro. Estes son os do principio, estes son complicados. Complicado. O dorsal número 2, Miguel Iglesias. Aí vemos aí a zona famosa de Chea de Auga, que tamén nos estaba a comentar aquí Manuel Osorio e Alberto dos Reis, que casi 100 metros de distancia de auga, Aí vemos aí noutro, como vemos que dende o inicio hasta o final, imposibilidade de poder avanzar, sobre todo os vehículos de tracción traseira e sobre todo os vehículos da categoría. Non te quero imaginar nese momento o Cuco como iba empelado de auga, porque van a agarrar de só e cantidad de auga. A este vídeo ainda non o miramos, mira. No, este vídeo no iso ven a ser a 100 metros da saída, non? Isto é a 100 metros da saída, xusto. Este é un vídeo de cohete. Que maneira de trazar, de tomar esa curva a dereitas. Impresionante. Un vídeo que nos chegaba pois da xente que está no treito. Perdoade que non nos nomeemos a todos, porque senón aí está o segundo acabamos Manuel Osorio. Este é Osorio. Manuel Osorio. Exactamente. Si estamos a ver que o tipo de trazada efectivamente, incluso tanto Manuel como Alberto mo viñan dicindo de camiño, efectivamente, cohete ten o nivel que ten e aínda que un, entre comiñas, corra na casa. Claro. Aí vemos o Canán como o paso por aí onde máis abultada a cantidade de auga, parecía a sensación de que ralentizaba o paso do vehículo. Dá a sensación de que frena, efectivamente. Aí vemos como dá a sensación de frenado. Sí, impresionante aí os afeccionados dicindo aí animando incansablemente. A mitad de treito, creo recordar que é eso. Bueno, aquí temos a Cohete que tivo unha salvada aí importante. E que recordemos que con esta salvada, co contratempo do Canán, aínda así poder o mellor tempo. Correcto, aínda así están en cabeza. Conseguir ese tempo é impresionante. Temos a Manuel Osorio, Alberto dos Reis. Efectivamente, vemos como sufren nesa zona de moita auga. Un vídeo que tamén nos enviaba, se non me equivoco, o amigo Agapito. A mellor estou me equivocando, perdoade se me equivoco. Son moitos vídeos desta zona, porque a verdade é que é unha zona espectacular. Tino que fixo moi bo tempo, Sí, ahora mismo o cuarto mellor tempo de clasificado na categoría de carrozados ata agora. Este é unha reta 12 minutos e 34 segundos. Esta ainda non o víramos. ¡Wow! Un dos saltos. Este é Osorio. Ponos este outra vez, Nico, que danos a sensación de que incluso salta, non? Sí, collo un poquillo, vemos aí a toma de elevase un pouco o coche. Sí, dá esa sensación. Non sabemos si despega de todas as rodas do chan, pero pois que dicir con este vídeo? Pois este vídeo un pouco a diferencia dos outros, é dicir, vimos dunha lentitude a velocidade. O que quere dicir o tramo de Era o que nos decía Osorio, non? Manuel Osorio decía que hai zonas onde se pode correr moito e hai outras zonas onde pois hai que ir máis con pés de plomo. Aí vemos que casi se ve frenado por o cambio de superficie, de terra a asfalto e que fácil parece encarar ese cruce, así deslizando. Está complicado. Non che quería decir si estuvera seco a maneira de encaralo como sería totalmente diferente e de lado. É que mira a cantidade de auga, é que leva chovido moitos días seguidos aquí en Cuntis, as veigas están cheas de auga, están a rebosar de auga, claro. Que vimos a comentar con dos vídeos que de contratempo. Non queremos crear polémico con isto, ni menos, todo o contrario. Para nada. O que é unha anécdota de que aínda con estes retrasos, pois o tempazo que fixo, non? Correcto. E aquí temos este vídeo, tampouco víramos, pero se non me equivoco, ese coche da escudería Tino. Sí. Sí, Maquieira e de segunda posición, por vemos a Sandra García Cambón con ese Mini. Ese Mini número 54. Sí que sufre porque aí vemos que este coche leva un motor de moto moi baixo, e entonces esa entrada de auga pois pode chegar a sufrir a mecánica, por eso ela paralizou. Aí vemos a ver que a parella este temos que ver outra vez, Nico. Temos que volver a ver este bico porque este é a zona de salto. Este é a zona do salto, pero a zona de salto non é o mellor plano, pero é o mellor plano, pero sí que vemos que é unha pasada. Como encara Cohete este tramo. Pero como temos a zona de salto? Pues hai un queixo para o que faga o salto máis largo, como é? O que faga o salto máis largo, pois ten. É aí esa zona? Correcto. Esa zona. Este é unha repetición do vídeo de antes tamén. Pero desde a parte interna da curva. Correcto. Desde a parte interna da curva.
Eu insisto, eu supoño que os pilotos do Can-Am realmente non teñen, eso podémolo confirmar Alberto Maseu, que cando foi ao Rally Mir da esta Sidra. É a fotografía do golpe de Arturo Cota, eso que dá a blanco. sensación de que quedou o coche na parte dianteira empanzado encima do muro, que se ve da alambrada, entonces non ten posibilidade de poder sair para atrás, non? Isto foi un dos incidentes que tuvo a carreira parada durante 22-23 minutos, unha foto que nos enviaba un dos nosos siareiros que andan por aí polo treito adiante. Estou pendiente dos tempos de Mieres. Temos máis vídeos, Nico, vai nos soltando. Nico, aí vemos agora tamén outro vídeo en este caso de cohete que xa o vimos anteriormente. Vemos unha zona que ven moi rápida, reestrutura, pero despois rectifica por o tema da arqueta. Aí esa arqueta é moi peligrosa. Que comentaba aquí Damián, que está preto da súa casa, vemos que rectifica para non comela con estas términos. Correcto. Aquí vemos outro vídeo de outra zona, en vez de ser de interior, de exterior, de como encaran cohete máis o primeiro participante que va adiante. Aquí outra zona mismo que víamos aquí, en este caso dun Can-Am, de Carcross, en este caso de Pisco, como ven moi apurado, pero rectifica para non entrar na carqueta. Impresionante, non, Alberto? Estamos a ver que ese tipo de trazadas non todos os pilotos a poden permitir, incluso recordábamoslo xa a principio de misión. Vemos que a Pisco, incluso falábamos con el na subida a estrada, claro, teno feito na disciplina de montaña, a súa agrupación. Vemos a dificultade desta curva, non? Que vemos como este piloto de Carcross de sair as rodas traseiras, as rodas que traccionan neste tipo de vehículos na zona de superficie da follaxe, pois o que fixo foi un trompo. O que falábamos antes. Ese era o dorsal 4 e ese é Víctor Fernández. Víctor Fernández Araujo, Chairo. Sí, bueno, o que dicíamos, contratempos que se dan para ir collendo. Son zonas complicadas. Outro piloto, aí vemos unha zona rápida. Ese sitio foi exactamente onde o ano pasado se rodou o spot o spot publicitario do ano pasado. Un BMW na zona de Auga, pois pasando as canutas, pero facendo moi ben. Sí, os traccións traseira, a verdade é que se nota, non? Sí, os traccións traseiras cada vez vemos que é un tramo un pouco dificultoso para eles, pero de alguna maneira aquí vemos outra secuencia vista anteriormente, en este caso na perspectiva exterior do Can-Am o que é unha tolería, que este home foi detrás de 3 coches durante un cuarto do tramo e sacou o mellor tempo. 11:26, sí, claro. Aquí vemos o BMW, que vimos o vídeo anteriormente de como ven da zona rápida, rectifica rapidamente para dúas veces aí. É que o problema desa zona xa non é solo o tubo que hai ali ao final, aquel que está marcado, senón que hai un valo de pedra dos de antes, dos vos. Aquí vemos un vehículo de prestacións inferiores, en este caso un Citroën Axé. Un Axé, e vemos tamén a dificultade. A dificultade é para todos. Non só é para un, sino é para todos no transcurrir de todo o tramo. O que din os pilotos, está mal, pero está mal para todos. Vemos neste vídeo como había posibilidade, como estaba a pasar o Citroën, e al ao fondo vemos outro, é dicir, o impresionante deste tramo, deste trazado é que tes moitas perspectivas, é dicir, se tú estés nunha zona dun tramo e ao mellor tes a posibilidade de poder ver pasar ao mellor 3 ou 4 coches en diferentes puntos, ¿no? Bueno, creo que é o momento de darlle un aplauso ao noso compañero Nico, que está sustituindo aquí impresionante, bravo. Iglesias, gracias Nico. Nico de Global Setup, que nos está botando unha man neste streaming que estamos facendo no día de hoxe. Se non me equivoco, se non me engano, xa son as 2:30 da tarde. Ahora mismo vamos a confirmar si de alguna maneira saíron todos os participantes. Sí, dase por finalizada esta primeira manga, xa está finalizada, e pensando sobre todo na segunda manga, que confirmación oficial por parte da organización. Ás 3 da tarde dará comenzo esta segunda manga oficial que se disputará nesta xornada de sábado. Bueno, e nos vamos a facer unha cosa, non imos a cortar a conexión, imos a poñer un dos nosos vídeos que utilizamos para a presentación oficial deste 7º Rally Mix, e recordámosvos que a partir das 3 da tarde estaremos de novo aquí, así que podedes marchar un poquinho, apagar o teléfono, enchufalo, cargar a batería, descansar, facer outra cosa. Ás 3 da tarde retomamos a segunda manga, a partir das 3 da tarde,
tamén retomaremos este streaming. Bueno, pois se queredes intercambiar impresións con nós a través de YouTube, pois aquí estamos, e senón a través do noso número de teléfono que Nico lo vai a poñer aí nun momentiño, que é o 661 19 92 86, número que tedes en pantalla, número que podedes utilizar para poñervos en contacto con nós, para mandarnos fotos, para mandarnos vídeos, para o que queirades, de acordo? Recordade que entre todos os que participedes temos unha taza firmada por Cohete e 2 camisetas. Faremos 3 sorteos, non lle vai a tocar a todo o mismo, vale? A un tocará unha taza, a outro tocará unha camiseta firmada e a outro tocará outra camiseta firmada. Moitísimas grazas a todos os 102 usuarios que temos agora mesmo en directo. Recordade, Eric, ponte a estudiar, ponnos aquí, Eric Rumbo, toca comer. Pois claro que sí, Eric, toca comer. A partir das 3 estaremos aquí de volta para dar conta desa segunda manga do Rally Mix Cuntis Vila Termal, con este streaming que estamos facendo en colaboración coa empresa de Caldas de Reis, Global Setup. Ata loguiño. Ata logo. Ata logo. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvil Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, Afeira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos.
Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos.
Non o perdas 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal. Sí. ¿Qué tal, amigos? Aquí estamos, xa comemos, mira, xa comemos, xa bebemos, xa tomamos un café. Estamos preparadísimos aquí para dar conta desta segunda pasada do treito do Rally Mix de Cuntis. Luís, que xa comezou, pillounos a pé cambiado, non esperábamos que fora máis... Bueno, pillounos así porque non cabe dúbida de que teñen ganas ansias de correr. Entonces, quérense botar antes incluso un pouquiño de tempo. Mira, xa temos tempos aquí. Sí, xa temos tempos, e o que estaba a ver era o tempo e a diferencia. Pisco 20 na primeira pasada 11:40 e Pisco ahora na segunda pasada 12:10, vale? Temos tempo de Pisco 12:10, tempo de en este caso de David González 12:32 e temos tempos de Miguel Iglesias 13:20. Como quedaría toda agora de clasificación? Primeiro Pisco, segundo en este caso pois David González, en terceira posición Miguel Iglesias. 12:10 contra 11:40, Alberto. Pois xa estamos a ver que bueno, aí pois nesta segunda pasada que xa se está a realizar, pois vemos que esa segunda posición pasa a ser relegada. Neste caso, pois Miguel pasa ao terceiro posto e David, o de Touro, pois que, bueno, fai un mellor crono. Vemos que empeora a climatoloxía, porque a verdade é que, bueno, o vento parece que parou un pouquiño, pero a verdade é que, bueno, a tónica da chuvia... Pois, solagando de auga. Hai un tempo que a min me gustaría comentar, que é o do dorsal número 92, José Manuel Pazos Piñeiro e Sergio Iglesias Reboredo, que están na posición 69. Este número, Pepe Mieres, por favor, Sergio, Pepe xa falou antes, arrímate, tío, ahora me venga Sergio, non te fagas de rogar, home, Sergio, vente aquí, un aplauso para Sergio Iglesias. ¡Bravo! Sergio Iglesias, copiloto de Pepe Mieres, que se arrima ao plató número 2, temos 2 platós, cuidado. Pois sí, a verdade é que, bueno, sempre, ao final os que levamos tempo no mundo das carreiras, pois xa estamos a ver que vemos as caras prácticamente, como di outros, son as mesmas. En este caso, bueno, pois a miña dereita tamén é un orgullo, é un copiloto que xa leva moitos aniños. En este caso, bueno, pois está acompañando a Pepe Mieres, unha edición máis aquí na casa, pero sempre, por suposto, pois axudando a escudería Cuntis Vila Termal. E como non, pois un aniño máis, incluso o ano pasado Vivencia pensamos que vamos a ver o que nos comenta, pero sensacións moi boas tamén noutras das disciplinas, como son os rallies de asfalto, e vamos a falar un pouquiño con el. Sergio Iglesias, moi boas. Moi buenas, por dicir algo. Bueno, despois desta primeira pasada, que tal? Como viche o tramo? O tramo está moi complicado, moi complicado. Non está, pensei que iba a estar bastante máis roto, pero a nivel de lama e así está moi delicado. Bueno, un aniño de carreiras a cal, pois ti, entre organizacións, copilotaxe, non paras, non? Bueno, este ano está sendo bastante máis tranquilo, xa o ano pasado lle chegou ben, pero, bueno, vámoslo levando pouco a pouco. Bueno, contanos, supoño que o ano pasado sería un tanto especial na túa carreira deportiva como copiloto, non? Porque despois deses sufrimentos que pasaches na Copa Pirelli EMF dentro do Campeonato Galego de Rallys de Asfalto, que a verdade é que ano tras ano estamos a ver que hai pilotos con un nivel moi alto. Bueno, pois recordemos que alzábades vos coa vitoria da mesma, da Pirelli EMF, tanto ti como Marcos Maceiras, que está aquí correndo esta fin de semana co Carcross, pero o ano pasado foi un tanto especial, non? Con ese Nissan Micra N5, supoño que experiencia que nunca olvidarás, non? No, a ver, ao final, nós, como decía Marcos, somos obreros, non chegamos aos presupuestos para poder correr neses coches. Disfrutamos todo o que podemos, dentro da mala suerte que tuvemos, pois disfrutamos todo o que podemos. Merecida, non? Porque moito traballo para poder ganar unha Pirelli EMF, dixe moito, pero dixe moi pronto, pero hai moito esfuerzo e moito traballo, hai que volver a coller ganas, son moitos altos e baixos ao longo dunha tempada para xogar a cadar ese título, non, Sergio? Sí, bueno, hubo varios, Marcos tuve aí varios baixos de querer deixar todo e tal, pero bueno, entre todos, amigos, escudería e patrocinadores, tiramos para diante e ca suerte de que a carambola tocounos a nós. Estaba para calquera dos 5 que estábamos peleando durante todo o ano, pero había que aguantar e ir acabando, que non quedaba outra.
Que tal? Como experiencia única, non? Que non diría, non? Poder facer unha tempada con vehículo desas características, a mecánica N5, nese caso, creo recordar, feita por Roberto Méndez, non? Ben, os coches, a verdade que cando están 100% ben son unha pasada, disfrutas neles moitísimo. En mollados son un poquinho máis delicados, pero cando estaba seco e se podía correr, os coches son increíbles. Bueno, e depois carreiras esporádicas, con Caeiro, desplazaste a Ourense, aínda que, bueno, lévalo con un pouquiño de calma este ano, non? Sí, non, este ano era un ano, non decir sabático, pero un ano tranquilo para facer o que salira. En principio era para correr con Caeiro Rally Mix. Foron surgindo varias cousas, pois, bueno, fomos cambiando aí de tal, según viñan e vamos facendo. É impresionante, non? Ao final é o que digo, unha segunda familia, todos os que formades a escudería Cuntis Vila Termal, para poder chegar aquí o gran traballo e o gran esforzo que hai que facer, non? Sí, non, o esforzo é grande, mas este ano foi un pouquiño máis, pero bueno, estáse sacando adiante a prueba, ainda coa climatología como está, pero bueno, e a ver, esperemos que aguante, que podamos correr mañán todo, e nada, disfrutar. Con Pepe, que tal? Que tal se leva? Disfrútase, non? Sí, con Pepe moi ben. Vímonos rindo dentro do coche, o que non está escrito, vímoslle tirando os frenos manos, cruces todos onde se pode tirar, el ven disfrutando de pouquinho a pouco, vai andando e non está, a ver, el ahora mismo, tanto como está o tramo, é para sacar o sombreiro que ven facendo por aí abaixo. Bueno, contanos un pouquiño xa para ir rematando, como son os teus comecios na fase de copilotaxe? Pois foi con Marcos, de feito empezamos os dous xuntos no 2014, no Rally de Noia. Sí, señor. Desde aquela, pois, asiduamente durante... E foi nunha X. Nunha X. Nunha X, sí, señor. Sí, non, guai. Desde aquela, pois, fomos facendo, bueno, algún cruciño por aí... Iso que iba a dicir, foches a PTC, non? Non, en PTC non estuve, non. Fixen un par de cursos aí con Andrea Lamas e máis, bueno, con outra xente. Nada, pouco a pouco vas aprendendo tamén. Andrea Lamas, que recordemos, o ano pasado estuvo aquí con Paco Dorado de copilota tamén, cabe resaltar, copilota de Forza e Superación, donde a Saxa, non? Totalmente, totalmente. Despois de todo eso que pasou, hai que valer para estar sentada aí outra vez e seguir acelerando como aceleran. Total, que para ser copiloto hai que facerse, pero hai que experimentarse da xente que sabe, non? A ver, isto é como todo, ninguén nace aprendido. Entonces hai que xa eres autodidacta de por ti e despois, se te queres deixar aconsellar, todo o que veña é bo. Tamén hai que estar un pouco trillado da cabeza, que é o caso. É o caso do... Sí, bueno, é que sei. Costaron os principios con Marcos, ganas de deixalo todo, cando parecía que che comen as curvas, ao mellor que te equivocaste en pasar unha folla en algún momento. Sí, claro, home, fallos deses temos todos. Eso... Dentro do vosso nivel, pero quero dicir, levas un susto, non? Sí, o que, a ver, ao final, tanto dentro do vosso nivel como máis alto, nadie creo que pode decir que nunca tuvo un fallo. Entonces, pero bueno, ben, guai, eu e Marcos entendímonos desde o primeiro momento, non hubo, así que tes algunhas dúdas en algunhas zonas, pero bastante ben. Bueno, para este ano tes algo máis cerrado de carreiras, aparte de aquí? No, de feito, ahora o que queda, non sei, queda Barbadás, San Froilán que pa semana, que xa nada. Este ano creo que ou coincide de ir a Barbadás de casualidade ou hasta aquí chegou. Sí, porque vemos que o Rally Ribeira Ría de Arousa que ao final que non se vai a facer. Non, polo que dixeron non sale adiante. Bueno, pois, pola miña parte, compañeiros, algunha palabra para Sergio? Que a suerte que ten Sergio é que vai con Pepe e non se mollan. Ou molláchete moito? Non, incluso para poñer o casco buscamos ali un cubertiño. Entón non hubo queixo. Sábenas todas. Entrou bola auga para dentro, sí? Entra aí. Bueno. Levades a ventanilla aberta, fai calor. Fai calor. Para que non se empañe. Claro, queres ou non fai un poquinho de calor, fora non fai frío. Frío non vai ningún. Bueno, Sergio, moitas gracias. A vos. Venga, bravo. Gracias. Público. Un aplauso. Somos tres aplaudindo. Bueno, pois que decir si cabe, a verdade que temos moi pouquiño tempo e así sabemos que Sergio tampouco é que sea de moitas palabras falando diante do micro. Para como é Sergio. Pero quero dicir, hai que ter en conta que leva moitas carreiras, está metido no mundo das carreiras
E, como digo, a Copa Pirelli AMF non se gana de rebote. Sabemos, os que estamos metidos en isto, sabemos do nivel que hai, da implicación e as ganas que hai que ter, é un ole polo... Vale, dúas cousas antes de nada. A primeira é que ao longo desta segunda manga pasarán por aquí Cohete e máis... Iván Ares. Iván Ares. Aquí o noso amigo Alberto cadrou con eles polo parque de traballo. Iván Ares está hoxe aquí en Cuntis tamén. E, bueno, queremos falar un poquinho con ele, así que ide correndo a voz por aí, que ao longo da tarde Iván pasará por aquí tamén pasará Cohete en algún momento que poida. Outra cousa máis, todos os que estades vendo o rally polo treito adiante, tendes a posibilidade de mandarnos un vídeo como o que nos mandou o noso amigo Teru, que é un dos membros da escudería, que tamén nos mandou un vídeo. Non sei se Nico, o noso compañeiro, nos pode poñer un dos vídeos que nos mandou Teru. Aí o temos xusto na zona do salto. Este é un vídeo na zona do salto. Impresionante. Non foi moito salto, pero... Pareceume chairo, non sei exactamente que dorsal é. Ese cambio de superficie de terra a asfalto, ¿no? Sí, é un rasante natural. Vemos que verdadeiramente. A escudería foi moi optimista porque, como vedes, hai carteles de cada 5 metros. Sí. Correcto. Pero eu creo que aínda ninguén sobrepasou os primeiros 5. 5 metros. Sí, estáme dicindo Sergio que sí. Vale. Bueno, pues eso, que hai ganas de levar o queixo, Hai ganas de levar o queixo. O que máis salte ao final do rally, pois levará un queixo. E vos, os que estades no treito, temos unhas cousiñas aquí para vos. Temos unha unha taza do Rally Mix de Cuntis, coa firma, gracias Nico, eres un máquina, coa firma de Cohete, e temos tamén dúas camisetas. E imos a facer un sorteo, imos a sortear as tres cousas por separado, entre toda a xente que nos envíe fotos, vídeos. A donde? Pois moi doado. O número de teléfono que temos aquí é que nos vai a poñer o noso amigo Nico en pantalla, que é o 661 19 92 86. 661 19 92 86. Vos que estades polo tramo adiante, pois podedes nos mandar os vosos vídeos, as vosas fotos, a poder ser en horizontal, vale? Gracias. Nada, que imos a dar tempos. Sí, non cabe dúbida, xa estaba vendo máis ou menos aí, porque vemos a recuperación de Sergio Fernández o dorsal número 14 co Carcross de la base, recuperándose nesta segunda manga. Non lle vale moito para, digamos, pero sí que sea ata agora ponse segundo. Primeiro en manga ata agora sería para Pisco, en segunda posición para Sergio Fernández a 13 segundos 880 milésimas, en terceira posición para David González a 22 segundos, en 15ª posición para Alejandro Fariña a 40 segundos e en quinta posición para Ismael Neira a 40 segundos. Como quedaría, como vedes ahora na pantalla, a clasificación ata agora? Pois primeiro Pisco, segundo Sergio Fernández a 30 segundos, en terceira posición David González a un 12, en cuarta posición Ismael Neira a un 19, en quinta posición pois Alejandro Fariña a un 35, esperando, como vedes aí na pantalla, pois algúns participantes ascendo unha posición derivado da espera e con ansia da entrada de Cohete Suárez para ver si recupera ou mellora o tempo establecido na primeira manga, que non era ni máis ni menos que un tempo de 11:26. Está moi ben, vemos que, claro, os tempos agora cada vez son máis altos, porque o que nos comentaba Sergio, o que nos comentaba Pepe, o que nos comentaban todos os pilotos que xa pasaron, xa disputaron a primeira manga, o tramo está complicado, non é que este desfeito, que o tramo aguanta bastante ben, pero hai zonas de moita lama, de moita auga, entón pensamos que os tempos cada vez serán máis altos según vai avanzando a xornada. Efectivamente, estamos a ver dende aquí, dende a nosa perspectiva, xa empezan a baixar as monturas pertencentes aos Can-Am, a eses buggies, e veremos, como víamos na primeira manga, que, bueno, incluso ao longo do treito, pois Cohete Suárez tiña tamén pois ese contratempo donde collía ese tipo de monturas, os Can-Am, e veremos a organización se decide pois tomar pois ese parón, alargalo un pouquiño máis para que alargar máis a distancia entre os Can-Am e os primeiros carrozados. Correcto, vemos a agrupación 1, que serán todos os Carcross, aí parará a categoría, logo pois seguiránlle os buggies ou Can-Am, e despois deixarán un determinado tempo para que empecen a categoría de carrozados
a tomar saída xa. Bueno, que vos parece entre que estamos unha cousa e outra? Como vixemos que na xornada de hoxe tamén vamos facer seguimento ao Rally da Comunidade de Madrid, que temos compatriotas nosos galegos ali afrontando esta proba que se está a disputar na superficie de terra, pois en principio, pois Pepe López acompañado nesta caso, que non era David Vázquez, sino por Borja Hernández, vai de primeira posición. En segunda posición, Nilsson Lans, copilotado por o mundialista Marc Martí a 13 segundos de diferencia. En terceira posición, José Luis Peláez a 2.58. En cuarta posición, Alexandre Villanueva, raro que desta vez copilote Xavier Amigo, porque tamén habitualmente o copiloto deste piloto é da comarca de Forcarei, vale? José Murado a 3.59. En sexta posición, pues Dani Marván a 5.07, escasa diferencia entre un e outro. En sétima posición, Eduardo Pons a 5.12. Oitava posición, Juan Pablo Castro a 5.55. Novena posición, a primeira dupla galega, Dani Verdomás e Antonio Manuel Solórzano a 6.53. Décima posición, Iñaki Tijera a 7.48. E undécima posición, Arit Iriondo a 7.52. Alberto, impresionante a dupla Dani Verdomás, Antonio Solórzano, que están de primeiro ahora mismo na Copa Peugeot. Pois sí, vai a ser pois unha das duplas a ter moi en conta, e incluso pois a semana pasada no Rally Sprint, modalidade implantada aquí en Galicia este ano, o víamos que se facía co título nesa proba Dani Verdomás, nese momento acompañado polo copiloto noiés, por Brais Mirón, e tamén copiloto pois habitual do mesmo, non? De Dani Verdomás, pero tamén recordemos, xa hai moito tempo atrás, cando o propio Dani pois incluso pilotaba o seu C2 na Copa Volanrac, Volante FGA e demais, aí xa o víamos acompañado de Antonio Solórzano, e aquí pois vemos que nesa proba pois xa vemos outra vez unha dupla moi consolidada, e que dicir, se Brais Mirón deixa o asiento do medo para ser reemplazado por Antonio Solórzano, o falaba antes con Sergio, estamos a falar pois dun profesor de PTC, de condución, de escuela, e que ten moito bagaxe, e tamén pois para ir con Dani Verdomás, un piloto desa talla, pois esperemos que polo menos o respete a mecánica, e que tamén van a facer moi bo papel. Outra dupla galega que está ahora mismo correndo, en este caso no Rally de Madrid, ni máis menos que Santi García e Néstor Casal, que tamén están dentro do que é da Copa Peugeot, en este caso da 19ª posición. Pero sorpréndenos a posición número 13ª ahora mismo da clasificación en Scratch, que sae co dorsal número 25, que non sei se che sona que ese tal Alejandro Cachón e Alejandro López, en este caso saindo na Rally da Comunidade de Madrid con un Peugeot, sabes? Sónache de alguén, de quen é ese? Bueno, pois a verdade é que aí estamos a ver, que o ano, bueno, pois dá para todo, incluso, pois neste caso, como comentas, o dorsal 25, piloto asturiano, é un dos pilotos candidatos ao título do supercampeonato, outro deles está aquí na vila de Cuntis, José Antonio Coete Suárez, e o terceiro en Discordia, tamén piloto de Pravia da zona de José Antonio Coete Suárez, non é outro que Diego Ruilova. Estamos a ver un nivel este ano no supercampeonato, eses tres pilotos con tres monturas diferentes, no caso de Coete, Alberto Iglesias Pín, o seu copiloto co Skoda Fabia Rally 2, estamos a ver a un Alejandro Cachón, que a verdade é que con ese Toyota Yaris, pois que está a facer moi bo papel, con Borja Rozada de copiloto, e tamén, pois, por suposto, gran evolución, estamos a ver de Diego Ruilova e do seu copiloto Ángel Vela, con outra montura diferente de outro equipo, que non é outro que é o Citroën C3 Rally 2. Tres monturas, tres pilotos, tres asturianos. Veremos quen é o que se leva o gato a auga en ese Rally Rack de Cataluña, porque a verdade é que Coete, pois esta fin de semana está aquí na 7ª edición do Rally Mix Cuntis Vila Termal para a preparación delo, de ter pois ese ritmo de carreira para afrontar xa ese último tirón para o supercampeonato, e como digo, Diego Ruilova, Alejandro Cachón, Coete Suárez, pilotos referencia a nivel nacional, que dentro dese supercampeonato, recordemos, pruebas puntuables para o nacional de asfalto, e agora pois o que queda por encarar a segunda parte, que
quedan probas como Granada e demais, que son probas de terra, e iso é do que se compón o propio campeonato e que promete moito. Sí, bueno, voltando outra vez ao Rally Mix de Cuntis, pois vemos que como vai a transcurrir esta segunda manga. Pois a segunda manga vamos 16 pilotos que xa chegaron á meta, 18 ahora mismo en carreira. Recordar que a distancia deste treito este ano son 13 km 960 metros, casi 14 km, o cal fai a posibilidade de poder dispor de todos estes participantes dentro do treito. Un xa que non toma saída, en este caso pois o abandonado dorsal número 84, Alberto Boamón de Fernández con ese Citroën Saxo, 55 por tomar saída. Xa piques de quedan 2 pilotos só na categoría Carcross para empezar a comandar, a tomar saída, para despois empezar os vehículos de carrozados, os Can-Am primeiro e despois xa en este caso pois Cohete Suárez, pouco a pouco vai discorrendo. Temos unha mala noticia aquí para o noso compañeiro Sergio, que ainda anda por aquí. Resulta que Daniel Iglesias Reboredo e Álvarez Martínez Caneda están parados a 100 metros da saída, ou iso é o que nos di os GPS, así que algo lle pasou a danos aquí que están parados, non sei se é certo ou non. A ti que che dá, que están... non saliron? A min, pome que sí. Bueno, nada, que xa miraremos. Xa miraremos o que vai pasando. A min dábame que estaban parados. Aquí tiñamos unha aficionada ahora mismo que se Loli, tiñamos a Loli, pasa por favor, vente un momentiño. Sí. Vente un momentiño. Pasa por aquí. Pero vente aquí con un momentiño. Bueno, pues nada. Chao, Loli, recordamos vos a todos os que estades no treito do Rally Mix, do 7º Rally Mix de Cuntis Vila Termal, que temos unha taza do Rally Mix, esta que está aquí, chulísima, firmada por Cohete Suárez, e 2 camisetas tamén. Que imos a facer con estas 3 cousiñas? Pois sortealas entre todo o mundo que nos envíe fotos, que nos envíe vídeos, que nos axude a comentar un pouquiño o rally. Fai tempo que non entramos no YouTube, a ver que nos pon a xente. Vamos a mirar a ver que nos pon a xente. Alberto, que che parece? Temos aquí a un tal José Manuel Pazos Piñeiro, que o único que fai é poñer aquí uns emoticonos de copa, non copas, diablo, corazones, de todo. Eu non sei se coñecedes este José Manuel Pazos Piñeiro, pero bueno, non é de moito escribir, non te vais a Bueno, pensar. notase ben. Sempre repiteu o mismo emoticono. Ponos que outra persoa que nos está vendo, pois Pela 46 le poñen non temos imaxes do tramo, non temos imaxes do tramo. A climatoloxía é moi mala e principalmente ter imaxes do tramo é moi caro. Así que o que facemos é que a xente que nos está vendo no treito, pois nos envía imaxes e nos poñémolas. É un streaming económico. O que podemos facer nós, facemos o que podemos, pero estamos encantados de que esteades aí agora mesmo 78 persoas vendo, pero é normal a estas horas son as 3:30, pois a xente está comendo. A primeira manga rematou un pouquiño máis tarde, pois a xente está aproveitando. Mira, acaba de pasar ahora para baixo para a liña de saída, a liña de saída, os Irmáns Iglesias, así que en breve teremos os carrozados. Primeiros, comentábamos antes de que xa quedaban poucos de tomar, pois ahora xa remataron nesta segunda manga en tomar saída os vehículos da categoría Carcross. Dará tomada saída o primeiro Can-Am, en este caso nas mans de Francisco José Pérez de dorsal número 41, que ata agora non estaba facendo nada mal, porque se estaba situando na clasificación xeral tras a disputa da primeira manga, pois en este caso pois cuarto da clasificación Scratch, ni máis ni menos que a 35 segundos de Pisco e a 4 segundos 764 milésimas de o terceiro posto, que é ni máis ni menos que o dorsal número 14, ese Carcross de la base nas mans de Sergio Fernández de Figueiras, Alberto. É a primeira vez que de toda a historia do Rally Mix non vexo que é a primeira vez que un Can-Am destas condicións pois este nestas posicións, non? Pois sí, a verdade é que ao mellor pois eu penso que deben de ser derivado de distintos contratempos dos Carcross. Penso, pero bueno, indistintamente acórdome de pilotos que teñen moi bo ritmo de carreira, como foi o caso, e aquí estuvo, creo recordar, correndo José Novo,
ten estado aquí no Rally Mix de Cuntis, un piloto cal ten, entre comillas, as súas deficiencias. Recordemos, un piloto que leva prácticamente todo no volante, pero o ritmo de carreira dese piloto de José Novo é impresionante, é de admirar, e con ese tipo de monturas pódense facer grandes tempos. Eso sí, cando vemos que a clasificación pois está un pouquiño relgada, tamén penso que debe de ser o mellor pois derivado de contratempos dos demais. Se vos parece, compañeiros, vamos a ir buscando protagonistas xa, sobre todo da agrupación 1 de Óscar Cros, e a ver se podemos traelo xa aquí en directo, parece vos? Ao mellor algún tenxe que dar tempo a que se dé unha ducha, porque... Malo será que non respondan. Se vos parece, vou por algún e vamos a entrevistar xa aquí en directo para telos de primeira man as sensacións que van tendo nesta segunda manga, vale? Vale, perfecto, Alberto, gran traballo. Logo. Bueno, que dicir máis? Temos máis vídeos, temos aquí, compañeiro Nico, o noso amigo Martín, envíanos un vídeo en vertical, porque Martín é así un pouco retorcido el, un aplauso, un saúdo para Martín. Mándanos un vídeo do dorsal número 16, pero un vídeo moi bo, a ver se somos capaces de pinchalo. Un dos últimos que nos chegou na nosa conta de WhatsApp, repetimos 661 19 92 86, aí é a onde nos podes enviar as túas imaxes, os teus vídeos, bueno, os teus saúdos, o que a ti che apeteza. Bueno, vemos que pregúntanos por aí, que non poñedes aí temos o vídeo, mira, aí temos o vídeo e o dorsal, mira como está esta zona, está moi complicada. Sí, unha zona complexa. A ver, levamos unha tempada que non sin chover moito, entonces de golpe porrazo pois veo unha cantidade de auga nestes últimos 3-4 días moi intensa. Bueno, esta é unha zona que está cerca dos Albariños. Esta é unha zona do treito onde case sempre hai auga nesa curva, non? Pero claro, ahora mesmo hai bastante acumulación. Esta é unha imaxe que nos manda o amigo Martín. Mandamos un abrazo dende aquí a Martín. Gracias, Martín. E sigue mandando o vídeo para poder ir visualizando de algúns tipos de participantes que suelen pasar no treito. Temos aquí a José Figui, ánimo, moita dende aquí, gracias pola porta nasa, e gracias tamén a ti por seguir pola canle de YouTube, en este caso por streaming, a retransmisión. Vemos tamén LNMB, moita auga xa podía parar, pois sí, que podía parar. Pero non está na nosa man. Pero non está na nosa man. Temos tamén a José Manuel Durán, como vai ese cohete? Pois sí. E como vai? Despois de comentar de que de alguna maneira pois iba un poquinho parado, pero bueno, se veu interrompido pola cercanía dos Canam. Esperamos con ansia por a ver que o que fai. A ver que pasa nesta segunda pasada, na que esperemos que dirección de carreira pois lle dé máis espazo entre os Canam e Cohete, que é o primeiro dos carrozados, para que non nos pille polo camiño, porque claro, as condicións meteorolóxicas influen moito pois na maneira de circular, na maneira de conducción dos pilotos dos Canam, que se ven moi frenados pola cantidade de auga. Agora volve a caer auga outra vez. Bueno, pois agora xa temos os 4 participantes na categoría de Canam, vale? Xa que xa tomaron a ida, o dorsal número 41, o dorsal 42 nas mans de Maquín, o dorsal 43 nas mans de Alberto Piriñeiro e o dorsal 44 nas mans de Fernando Luis Escariz. A piques, ás 15:36 tomou saída ahora mismo o último, o dorsal 44, estará a punto de tomar saída Cohete Suárez e Alberto Pin con ese Skoda Fabia RS Rally 2, que, como ben comentaba o noso compañeiro, a Enciclopedia do Mundo Motor, que sabe a Enciclopedia das Matrículas, Alberto, pois comentábanos que ese vehículo que está a participar nesta proba non é o famoso Checa que definiulle Cohete, senón é a segunda unidade que tomou saída, pois, no ese caso, as funcións de compañeiro de equipo, pois, o piloto alaricano Francisco Pardo, vale? Francisco Pardo que no Rally de Ourense e no Rally Rías Baixas, que non sei, sabemos tamén dende aquí a ver cal é o programa que define a final de tempada deste piloto, que viña de facer participacións europeas e proseguir no ano 2023 o Campeonato de Europa, o ano pasado algunha proba esporádica e este ano solo 2 probas. Bueno, pues estamos pendentes, temos aquí na nosa aplicación da nube donde aparecen todos os vehículos, todos os pilotos. Temos aquí a piques de tomar saída o dorsal número 45, que é o que pertenece a José Antonio Suárez Miranda, Cohete Suárez e a Cristian Mejuto Sousa. Máis vehículos que pasan, acaba de pasar ese fermosísimo Suzuki
se non me equivoco, Suzuki, que está por aquí. Vamos a ver, non o encontro ahora. O Suzuki Swift Rally S era o que buscaba eu. É un dos participantes, aínda non saiu o carrozado. Máis vídeos que nos van chegando a través do noso número de teléfono da escudería, que é o 661 19 92 86, 661 19 92 86, que é a donde nos gustaría que nos enviárades os vosos vídeos, as vosas fotos, para contarnos, bueno, pois como estades vivindo vos este Rally Mix. Tamén nos podedes mandar algún selfie. Sí, para saberos exactamente. Como estades de mollados, porque... Bueno, algún pode estar, un está mollado, outro tumbado na leira, pero hai outros que están tumbado descansando encima dun caixón, non? Pois tamén pode ser. Calquera cousa, pode ser. Levamos aquí 3 horas encima dunha caixa. Bueno, vamos alá. Como vai a clasificación ata agora desta segunda manga? Pois o primeiro sería Pisco, segunda posición Sergio Fernández a 30 segundos, en terceira posición David González a un 12, en cuarta posición Ismael Neira a un 19, en quinta posición Alejandro Fariña a un 35, en sexta posición Javier Ramilo Cobas a un 44. Impresionante. Vemos tamén Jacobo Andújar, que anda por aí, o noso tamén querido, moi querido por aquí por esta casa, Jaime Castro Lois, que ata agora sitúase entre os 11 primeiros, pero a expensa da entrada de outros participantes. Vamos mirar a ver se de alguna maneira empezou todo ese cohete, aínda non tomou saída. É dicir, creo que deronlle bastante marxe o que é a dirección de carreira para que non collera o outro participante, e seguramente que 4 ou 5 minutos lle dan de marxe. Pois como está hasta ahora? Pois 25 en meta, 13 en carreira, un abandono, en este caso nas mans de o dorsal número 84, con ese Citroën Saxo de Alberto Bamonde, que non vai tomar saída, e 49 saída. Bueno, pois temos, creo que o noso compañero Nico xa ten por aí algún vídeo dos que nos mandan, por exemplo, acordarse de poñernos o voso nome, vale? Lali, mándanos un vídeo, tamén nos manda Esteban Gallego, mándanos vídeos tamén, por aquí, a ver, Miguel tamén nos manda vídeos. Bueno, pois a ver se o noso compañero Nico, o noso técnico para todo de Global Setup, a empresa que nos está axudando a levar a cabo este streaming, a ver se nos pode poñer algún vídeo por aí. Adiante, Nico, vamos a ver o que pasa, a ver o que nos mandou a xente. A ver que temos por aí. Bueno, impresionante. Estou na zona de Vilariño. Na zona famosa de Vilariño, que ve onde máis afluencia ahora mismo de público hai, e vemos que, de alguna maneira, na famosa paella... Delicado está a situación. Esa zona deste asfalto que parece un espello, cando chove, que parece un espello, é bastante perigoso. Vamos a poñer un vídeo máis antes dunha entrevista que temos aquí preparada. Un vídeo máis, Nico, porfa. Se temos algún máis, se non temos non pasa nada. A ver, temos aquí unha recta. Vemos a recta do Carcross. Vemos como vai enfocar seguramente esa curva Monderita, aí vemos con paciencia. A ver, é unha curva dificultosa, aínda que parezca que non, pero o cambio de asfalto seguramente, sobre todo, ha de estar un pouco chea de humidade, sobre todo de aí con area, eso que provoque que podes ter, pero máis problemas que outra cousa. Bueno, estamos esperando porque o noso compañero Alberto chegou cun invitado. Pepe, por favor, pechanos a porta. Isto sí que non. Isto é todo en directo. É que este é o mellor, a misión en directo. Gracias, Pepe. E ahora mismo, ata agora vai entrar o noso compañero Alberto no estudio 2, que temos aquí a man de esquerda. Con un convidado. A ver, Alberto, boas tardes de novo. Con quen está contigo? Contanos. Moi boas tardes, compañeros, de novo. Bueno, primeiro de nada, agradecerlle ao piloto que teño aquí ao meu carón, posto que a climatoloxía agora pois endureceuse, a prova pois estáse complicando, como dicía antes, cambiou un pouquiño o vento, pero a cantidade de auga que está caendo é moita máis. Vamos xa co piloto que teño aquí ao meu carón, Sergio Fernández. Moi boas tardes. Hola, boas tardes a todos, que tal? Boas tardes. Bueno, segunda manga realizada para ti, coméntanos, sabíamos que sufrías contratempos aí na primeira manga, non? Sí, non sabemos como ao principio, porque sabedes como está, desllantábamos, facíamos uns 10 km desllantados, ainda así, bueno, para a nosa sorpresa facíamos segundos igual, bueno, en Carcross, terceiros en unha general, contando a cohete, para ir 10 km pinchados, pois non estuvo mal, 10-11 km iríamos, desllantados. Bueno, un pouco triste, porque xa Pisco se escapaba moito outra vez,
sempre nos toca a cara negativa, pero seguimos. Bueno, segunda manga e tamén contratempos tamén aí con Cristóbal, non? Sí, creo que o vistes agora no stream, porque me dixeron, nada, fun agora a pedirlle perdón porque lle dei 2 toquiños ou 3 detrás de espacio, porque non me vía. Collino, estaba nun prado e xusto cando iba a pasar saleume, entonces tuve que parar de todo. Ao final quedas parado, volves a arrancar, ele vai diante, arranca, tira a lama toda, xa é complicado ver, e volvín a perder outra. Volvemos a facer segundos, pero claro, xa outra vez outro saco de segundos. Entonces, pois, ben, pero gustaríanos pelear dunha vez. De tú a tú. De outra maneira, claro. Dúas mangas, xa empezamos. Como falábamos contigo tamén, no Rally Mix da Sidra e demais, contratempos, pero tamén hai que ver a parte positiva, non? Sabemos que, sobre todo, con este tipo de climatoloxías poden surdir contratempos, dai pois que algúns pilotos queden rezagados, collelos, e haber contratempos, pero o momento da tensión non hai quen chuquite, non? Sí, é máis ben porque sabes que estás na cabeza, entonces sabes como é, un segundo ou dous é moi importante, arrastrando esas cousas xa é inviable. Levamos así todo o ano, que se estamos a un segundo e rompe unha cadena, que se non dan dereitado, pero bueno, hai que mirar ao lado positivo, somos competitivos, estamos sempre en cabeza nos 3 primeiros, levamos así todo o ano, e hai que mirar esa parte. Eu son dos que miro sempre o negativo, pero tamén hai que darse algo positivo. Falábamos contigo en edicións anteriores, como lle dixen a todos os nosos ointes e visualizadores, que temos o orgullo, o privilexio e o placer de levar aquí todos os anos en esta casa, en Cuntis. Estas son varias edicións nas cales pois ti tiñas outro tipo de montura e incluso che chegaron a acontecer pois cousas moi malas como para dicir, bueno, pois dentro do malo sabes de que estou falando, non? Porque agora pois este ano estálo encarando con outro tipo de preparador, non? Como ese Carcross La Base. Sí, sobre todo Luis Cuadrado, que o de La Base Motorsport Ibérica, quixo apostar por ter un coche deles diante no autocross, ou perdón, en Rally Mix, como en autocross e que o teñen non tiñan en Rally Mix, pois quixeron apostar un pouco, apoioume a conseguir poder ter ese coche en setups, están traballando no coche continuamente, de feito o coche de principio de ano ahora non ten nada que ver, e o coche cada vez está máis cerca, o sea, como a todos, ao final ya Car leva 8 anos en Rally Mix, en falar 9, 10, non sei, van mellorando cousas, que peca daqui, pois este coche é novato, pois agora xa eu podo dicir que o coche é competitivo e vamos a gusto, é un coche... A todos os que non o sepan, bueno, é un dato, eu sei que é unha mala nova, pero ti terás ese recordo de cando tiñas a montura chardera na mitad do treito. Eu cadrei que estaba ali... Sí, que estaba estudiando. Estaba eu ali, a cara que che quedou, pero bueno, chegados hasta aquí, cambiaches de montura, estás loitando por outras posicións, quero dicir, hai que quedar co positivo, non, Sergio? Sí, o ano pasado, desde esa que as deu, bueno, o ano pasado fixemos aquí podio, fixemos terceiros, se mal non quero recordar, ben, solo que eso, unha de cal e 20 ao revés, non sei. Bueno, xa non sei cal é a boa nin cal é a mala, pero normalmente todo... Que valoración facemos, dende Touro hasta aquí, no que é esta modalidade de Rally Mix? Ben, se quitando as averías, eso, estamos segundo algún scratch, segundos scratch, sempre en cabeza, fixemos un segundo absoluto, a única prueba que terminamos, eso, esperamos este terminal, aínda que é un dos, podo dicir que debido ás condicións e suerte que é o Rally Mix de Cuntis e que o traballan e que está o piso como está, senón isto en algún outro lado sería imposible leválo adiante. É un piso duro, vaise mantendo, pero é das condicións máis difíciles que corrín na miña vida. Sergio, eu tiñeche unha pregunta, ti meu rei ti estás pingando? Bueno, agora quitei o traxe de aguas. Pero estás pingando porque se che ve. Esas zapatillas que están cheas de barro e de agua. Ahora nada porque quitei o traxe de agua. Oi, unha cuestión, non sei exactamente como é o teu Carcross. Ti levas parabrisas, levas limpia ou vas cas gafas? Son o único que o teño, pero por experiencias anteriores nadie leva. Estes traballan moi guai, fixeron un limpa, pero o problema é que se empaña o cristal. E o ano pasado aquí tuve dúas experiencias de perder luchando pola cabeza por empañarse o cristal, porque non levan aire. Entón salín sin cristal, non se ve, podes asegurar por mitad do tramo que é imposible, non ves nada. Lama, imaginadevos,
Pois calcross está moi difícil. Nas zonas que estamos a ver, que nos están chegando vídeos da xente dos aficionados, vemos que hai zonas donde automáticamente fai unha cortina de auga que cae encima. Chegamos a entrar dentro do habitáculo. Sí, se ves o asiento e o traxe de augas como está a cara, hasta faz como cando te metes na piscina unha fría. Sí. Te lo juro. E paras, e tiras polo carrete, e empezas a ver outra vez. Normalmente hai algúns pilotos que no Rally Mix, en algunhas probas ou así, suelen ter as famosas estas gafas que teñen con tiras. Tú neste caso tamén non pos, cuántas tiras lle pos en cada salida? Enteira unha, fúndela. Fúndela? Si, non sei cantas veces tiraremos, pero imagínate. E moitas veces, para que chegue, eu xa non tiro, procuro, bueno, vexo un pelín, veña, vas en sexta a 150, algo. Pero, sí, pero antes de sair, cuántas lle vos? Unha solo? Non é desde tirar, levamos todos, é un carrete enrollado nun lado e outro noutro, entón vai correndo a cortina hacia un lado, non é destes que tiras láminas. Vale, perfecto, non como nadar motos de moto enduro que... É o mesmo sistema, pero para mí mellor, é de un carrete enrollado, tiras por un cordel, e corre a pantalla. Pero tens que ir tirando ti por el. Si, dun cordel, tiras así un carrete, é como un muelle, tío, cada vez que tiras vai así. O sea, se ainda por encima non vos chaja con gobernar o coche, tens que tirar do carrete. Pero eso non é un estilo moito dar moto, solo é de onde sacastes eso, porque eso é raro. Non, é o que se usa en autocross. Un autocross en autocross. Si, eso quita dun lado, enrolla no outro. No autocross tamén comenta, bueno, sobre todo no autocross que anda máis terra de terra. Salpica moito máis nun chino, a ver. Eso, boa puntualización, porque eso, Alberto, que tú, a que non sabías, No, estou atendendo. Alberto, mundo... No, é un sistema que se non fora por eso é inviable. Sí. Porque eso salta, leva unha cortinilla por arriba, que ti ao tirar é transparente, enrolla o novo no sucio, no outro carrete. Claro. Tiras, soltas, corre. É como un carrete, vai. Vamos, recórdame cando tiña 14 anos. Bueno, Iba a decir ahora. Temos para que Sergio vexa dende fora como é compañeiro Nico, temos unha persoa que se chama Fibias no grupo de WhatsApp que nos enviou, gracias Nico, estás al loro sempre, enviounos varios vídeos para que vexas esa zona de recta donde hai tanta auga, para que vexas como se ve por fora. Vai no lo poñer Nico. Mira, aí vemos que mira a cantidad de auga en concreto dun canán. Isto é un canán, se non me equivoco é o de Dado. Sí. Vemos aí automáticamente a cantidad de agua que hai. Pero isto é da segunda manga, Isto é da segunda manga xa. Da segunda manga ahora mismo tal como está. Sí, é unha das peores zonas, non eres capaz nin de ir recto. No carcross. Pero vese que nun coche é outra cousa, porque vas máis, pero nós non somos capaces. Pero aí vese que comeza a auga, pero dende o primeiro montón de erva, pero moito máis atrás, por lo que se ve. Antes era un pouco máis adiante e agora máis atrás. Aí non ves nada. Aí foi onde se saleu Marcos Maceiras na primeira. Correcto, na primeira. Sí, porque é unha primeira leve un susto. Ti vas recto, o que fai o aquaplaning, o coche que fai ao momento poñerse solo de lado, bastea onde a suerte che mande. Bueno, aí temos xa un carcross, ¿no? Mira que dificultade ten de pasar por esa zona, que chega un momento que se borbai. Da gusto streaming, verdad? Sí, señor, bo traballo. Gracias. Debía de habelo todo antes. Gracias, verdad que sí. A Federación tiña que tomar nota aí, vamos a mandar aí un... Sí, bueno, creo que estamos disponibles. Nico tamén. Nico, noso compañero, está lle gustado, está disponible. Hai xente que antes, poñemos un exemplo, meu cuñado, eles son de Portugal, de Braga, zona de... Cando non podían vir, normalmente veñen, aparte de un patrocinador, aparte de ser meu cuñado, miraban, seguían todo por streaming, sabes? Hai xente que lle dá a vida. Simplemente, o tema do streaming simplemente que é moi complicado no sentido de que ti no momento que empezas a poñer cámaras, personas polo tramo, encarece, porque a xente é un coste, comida, dormir. Claro, entonces facer o que estamos facendo nós coa colaboración de Global Setup, que é un dos nosos patrocinadores que nos axuda. E co tempo que vos tocou, perdona. E co tempo que nos tocou, pois estamos moi contentos porque nós sí que tiñamos a opción de feito vamos a intentar conectar en directo con Teru, que é un dos nosos compañeiros que está no tramo, a ver se nos pode enseñar algo, pero oi, agradecemosche moito as túas palabras. Traballo. A verdade que sí. Ben, non sei, a verdade é que a min, pola parte que me toca con Sergio, a verdade, levo moi ben, son moitos anos xa que nos levamos, non me quero olvidar, Sergio, moitas gracias, ante todo e sobre todo, por facer este gran esforzo de vir hasta aquí. Outras veces desplazámonos, pero agora cos disponibles que tiñamos, como falábamos antes con Damián, por comunicación interna, ademais,
esta climatoloxía non se nos pon nada de cara o poder ir aos vosos stands, e a verdade é que te agradecemos moitísimo o que viñeras hasta aquí, viras a nosa forma de como se planteou esta vez, eu dito. Ti crees que me podes agradecer por vir aquí tal como está o tempo estar aquí? Te agradecer a vos. Pero nada, eso, felicidades polo traballo, moitas gracias por de parte seguramente dos pilotos, felicitar a escudería porque sacar así unha proba adiante non é ningunha broma. Bueno, agora mesmo teño que vouno adiantar que se está planteando a paralización da proba neste momento porque hai zonas nas que está xa é moita altura da auga. Entón, bueno, pois como dicimos sempre na escudería Cuntis Vila Termal, o primeiro é a seguridade, pois se non se pode, pois a mellor habrá que parar. Sí, é que de feito no inicio do campeonato pasou, en Touro pasou. É moi complicado. Xa vos digo, porque a pista son moi duras e todo eso non sería pasa que vas a decir, eu creo que hai que non vou ser eu que diga que creo que non se debe ou que se debe. A ver, porque moitas veces tomar este tipo de decisións son moi difíciles e sobre todo, pois os participantes o que queredes é correr, pero tamén onde das organizacións que son os que verdadeiramente saben a dificultade do traballo, pois tamén hai que equilibrar un pouco, non? Porque todo un ano traballando sobre toda a inversión que hai, o esforzo, o sacrificio, que moita xente son voluntarios, tirarlo así pola borda é duro, é complicado, porque é complicado primeiro que entendo antes que a nós, por eso non digo, o sea, é a escudería, non a esta, o sea, a todas, un traballo que leva todo o ano, que rompen da cabeza diñeiro, persoas, mover, veña. Que ademais, aquí está a escudería Cuntis Vila Termal como cabeza visible e organizadora, pero é que hai xente da escudería Sampaio, hai xente de Portas, hai xente de Ribadumia. Mira, unha cousa que ten, perdona que me meto, unha cousa que ten o campeonato de Rally Mix, e sobre todo na provincia de Pontevedra, é que hai moitísima irmandade, os dun lado van para outros, do outro veñen para un, aquí hai moita xente do Rally Mix da Sidra traballando, do Rally Mix de Portas, botando un cable, entón, bueno, sempre se fai, non? Eu creo que é o bonito desta categoría. Sí, que dá gusto velos, porque ao final é eso, se uns non axudan aos outros sería inviable. Este traballo, eu cando iba a dicir hai que estar, pero eu tamén sei un pouco que é, pero levar este traballo ao final solo e a veces aínda aguantar cousas que non debes, pero ao final que ganas é un traballo que había que non hai que non pague, vamos, o que fai unha escudería por sacar unha proba adiante. Xa. Pero bueno. Bueno, pois vamos a poñer boa cara á tarde, que a tarde é mala, pois vamos a poñer boa cara. A ver mañá se non está peor. A ver que pode. Bueno, pois pase o que pase, Sergio Fernández, moita sorte e moitas gracias por vir hasta aquí e esperemos que bueno, se non é a continuación desta tarde, pois a día de mañán iremos vendo como vai o transcurso da prova para ti. Sí, a ver, como que siga así e polo menos que non haxa unha avería, que xa estou cansado este ano, se non é primeiro e segundo, se non é segundo e terceiro, intentaremos manternos en podio, e outras palabras que teño aí a parexa, o que queira que compre en Life Story. Polo menos comprar na tienda. Polo menos para colaborar, non? Para colaborar. Claro que sí. Quero vos dicir que non mo cobrar, tempazo, mentras que estábamos aquí con isto, o tempazo, para algúns está boa pista, pero para outro non. Tempazo que acaba de marcar Cohete Suárez 12.06. Tempazo, acaba de marcar un tempazo, non cabe dúbida de que esa dificultade, esos 6 minutos de ahora mismo que lle meteron entre o anterior participante, porque antes colleu a 2 participantes, meteronlle 6 minutos de diferencia, é un tempazo de 12.06 en moito tempo con respecto ao piloto que en este caso estaba Pisco, non? Sí, Pisco. Mira, e como se pon? Pois ponse na clasificación, dá tablas da clasificación, primeiro Cohete e segundo Pisco a 17 segundos. Eu creo que parar ahora mismo é unha tontería. Poñede, por favor, Nico, o noso compañero, vai nos a poñer un vídeo de Cohete. Temos aí un vídeo de Cohete. Xa el está. Mira. Aí, xa pasou. Pasou. Está en directo. Pero tiñamos antes non sei se eres capaz de recuperalo, Nico, un dos vídeos que nos manda Teru por WhatsApp. Isto é así, isto é directo, estamos facendo un streaming en directo, estas cosas son así. O noso compañero Nico, técnico para todo, que é un máquina, vainos a poñer, vades a ver como Cohete afronta o salto.
Bueno, hasta cohete vai despacio. Está complicado. Está moi complicado. Está para un coche, para un 4x4. Pero se nun caso en seco os calcross nos iba a meter un paraíso. Un segundo por kilómetro, así como está o tempo. 2 ou 3 por kilómetro. Sí, bueno, dentro do que cabe nesta segunda manga, pois 3 segundos, 536 milésimas entre diferencia entre cohete e Pisco. Así que Pisco con respecto a creo que lle pasou algo. Contra ti 17 segundos, entonces algo tuvo que pasar. Algo lle pasou seguro, Algo tuvo que pasarlle para poder sacar intentar sacar unha primeira. Como? Sí, que de feito é que eu estaba na primeira que eu estaba mirando a nube. Sí. Que nos quitou, algo lle pasou. No, que eu estuve mirando a nube, estuvo parado un cachiño. 14:31 e na hora nesta segunda pasada, pois 17 segundos. Casi che digo que ao mellor un trompo ou algo. Algo lle pasou porque eu sei que mirando os GPS na nube estuvo parado nunha das penúltimas curvas do trazado. A mí ainda vexo botar un pis que lle dá tempo. Non será para tanto. Bueno, casi. Que os daqui non sodes mancos tampouco. No, pero bueno, xa está. Pero é moi bo. Profesionales, un coche de 300.000 contra un de 20.000. Sí, hai moita diferencia. Un Rally 2, non un R5. Claro, sí, estamos falando. Pois Sergio, ponte un xoito, meu rei, que estás mollado perdido. Sí, voa lá. Moitísimas gracias e sorte. Gracias a todos. Pues ahí estamos, que... ¡Vamos! Aplauso para Sergio. Bueno, aí, como vai entón a clasificación ata agora? Primeiro Cohete Suárez, segunda posición para Pisco a 17 segundos. En terceira posición Sergio Fernández, o piloto que acabamos de ter aquí a noso carón a 48 segundos. En cuarta posición Francisco José Pérez con ese Can-Am a 1.06. En quinta posición David González a 1.29. E cerrando os 6 primeiros, Ismael Neira a 1.37. Nico, temos máis vídeos que nos mandan por WhatsApp. Si eres capaz de poñer algún por aí, por favor, porque hai varias persoas nas últimas conversacións que nos mandan algún vídeo donde podemos ver o estado. Aí temos, mira, que cantidade de auga teñen as pistas. Impresionante, mira a cuneta aí, que cantidade de auga está drenando. Mira como é dificultoso. Moi difícil. Difícil porque xa empeza a ver dorsal número 4. Sí. Dorsal número 4 que é Adrián Andrés Hurtado. A ver, vámonos a ver outra vez. Aí vemos como encarar esa zona é unha zona dificultosa. Estamos vendo de que se non teñen tracción ninguna, está o levando. Xa vemos o piloto que está dereita e esquerda co volante. Dende logo días como de hoxe son unha escola de conducción. Está claro. A ver, gracias Nico, eres un máquina. Non cabe dúbida de que hai moitas veces que comentan os pilotos, que tiñamos a Sergio, outros pilotos que suen pasar a ver, calquer piloto para correr xa non eres manco. No, despois de todo eso, pois suelen pasar por cursos de conducción, por sobre todo para mellorar o estilo de conducción ahora de facer correr en rallies ou nesta modalidade, en este caso no Rally Mix. Bueno, pois a ver se pouquiño a pouco podemos ir vendo máis vídeos. Sí que é certo que decía Sergio, algo lle pasou a Cohete porque mirando no mapa do GPS víamos nunha esquiniña nunha das 3 últimas curvas como Cohete estivo parado durante minuto e algo, eu creo. Sí. A ver, non cabe dúbida de que é o que falaba Sergio aquí, comentámonos a diferencia que tiña na primeira manga coa diferencia que agora, pois é moi pouca diferencia, non? Vamos a ver algún dos vídeos que nos manda a xente que está no treito, vamos a aproveitar os que temos porque o tempo está se poñendo moi malo, moi complexo ahora. Así que imos aproveitar toda a información que nos poidan mandar os a xente que este... temos outro vídeo onde vemos a Cohete como ven desa zona de terra, impresionante a cantidad de auga, como afronta esa curva a dereitas de asfalto, impresionante. Si por favor Ricky volvenos a repetir, vemos como encara, como aproveita, como repesca ese cacho de terra, fíjate como vai casi contra o muro, para aproveitar todo o balanceo do coche que se pode equilibrar, porque non cabe dúbida de que unha proba do Rally Mix hai asfalto e terra, e este coche ven con setup de terra, entonces e afrontar ese balancea moito e o que ten que facer ele xogar casi inercias dos coches para que poida entrar mellor a curva, non? Bueno, pois estamos pendientes do que vaya pasando. De momento se non nos equivocamos, a carreira sigue en marcha. Sí, a carreira sigue en marcha. Ahora mismo temos a 36 pilotos que chegaron a meta, 20 en carreira, un abandono e 33 pendentes de sair. O último que acaba de tomar saída é o dorsal número 60 nas mans de Carlos Maqueira, con ese Peugeot 106, estará a punto de tomar saída pois Eduardo González, o dorsal número 61 con ese Ford Fiesta R2 que
que a poquiños estará a sair porque están a saindo cada minuto, saldrá ahora no minuto 2 das 4 e 2 da tarde. Bueno, vamos a ver, non sei se era unha mensaxe de antes, pero estábame dicindo o noso compañeiro Nico, o noso técnico, que temos conexión en directo con un dos nosos compañeiros, Teru, que está no tramo, que nos vai a poñer aí a súa cámara. Aí vemos, mira, acabamos de ver pasar a Audacia, Que participou a tempada pasada nesta mesma proba. Estos son imaxes en directo que nos ofrece Teru, un membro da escudería Cuntis Vila Termal, que está situado xusto antes do salto natural que hai no medio do treito. Acabamos de ver pasar o Dacia. Estáse vendo que é unha zona que está recuberta por arboleda por ambos lados, ven dunha pequena recta para coller, incluso para coller conseguir velocidade para encarar ese salto pero con curva aínda por encima, porque o dificulta un pouquiño máis, non? Sí, pero dificulta un pouquiño. Acabamos de ver. É unha zona tamén que se ve que debaixo das arboleda pois drena bastante, pero que de alguna maneira está bastante empapada. Acabamos de ver pasar o dorsal número 52 da escudería Pontevedra 1984 Team, Miguel Ángel Alonso García e David Rial Alonso a bordo dese Dacia Duster, que moita xente me pregunta, pero temos tempo tamén a ver se podes aquí nese aplicativo que temos a ver que pasou co dorsal 46 Manuel Osorio, porque sí que vemos o tempo de chegada dos irmáns Iglesias, un tempo de 13:58, pero a dupla aquí de Cuntis, Manuel Osorio e Alberto dos Reis aínda non chegou á meta, sí que chegou os irmáns Iglesias, o dorsal número 47. Pois mira, vamos a mirar se aí, non me equivoco, Manuel Osorio e Alberto dos Reis pararon na salida, prácticamente. Están parados na salida. Sí. Están aparcados cerca do Chistoso, que é un bar que hai aquí en Cuntis, e a mir foron tomar algo. Confírmanolo aquí un dos membros da organización, en este caso Tranganillo, como denominado, que está parado na salida. Algún problema? Que che está pasando de Tranganillo? Algún problema? Bueno, pues ven aquí. Temos o noso compañeiro. Vamos aquí a ver Tranganillo, ven aquí. O noso compañeiro Toño que está perdidiño de auga. Nos aquí temos a sorte de estar dentro de un habitáculo donde de alguma maneira pois non nos temos mollamos, pero José Antonio está perdidiño de auga. Arrímate aquí. Vemos aí como José Antonio está empapadísimo de auga. E non só él, sino seguramente todos os membros da organización, forzas e corpos de seguridade do Estado, e sobre todo principalmente a xente de agrupación de protección civil de aquí de Cuntis e de todos os concellos que moitas veces non nos damos conta de que temos que sempre mencionalos, porque é un traballo excepcional, sin ánimo de lucro, e moitas veces, como suele dicir en estos argot, acaban de decir ahora, confirmar de que, por favor, todos os aficionados que están no tramo, facerlle caso á xente de protección civil, que na maioría dos casos están bastante máis preparados que calquera de nós para este tipo de eventos. Bueno, o tramo está funcionando, os coches, pese ao mal tempo que temos, a carreira segue pouquiño a pouco, paseniño. Aquí o que nos acaba de sorprender é o tempazo que tamén acaba de marcar Daniel Alejandro Remuiña, un tempo de 13:51 que ahora sitúase segundo de carrozados, impresionante. Carai, Daniel con ese Alejandro Suzuki para estar aí, impresionante, sobre todo por encima dos irmáns Iglesias, que están acostumbrados, como suele decir, Cocu sempre sentado no mesmo coche. Sí. Porque todos os fines de semana. De Daniel Alejandro saindo este tipo de monturas e sobre todo, pois sempre. Vemos tamén a Arturo Cota, que Arturo Cota volve outra vez tomou saída nesta segunda manga e tuvo máis sorte que na primeira, porque chegou a meta con un tempo de 14:53, incluso millor tempo incluso que Daniel Vázquez con ese Peugeot 208 N5 con 14:52, ¿no? Vale, entonces pouco a pouco vaise discurrindo a saída de participantes a chegada desta meta. Vemos que sigue chovendo con bastante intensidade. Temos a sorte confirmada por aquí por Sergio, que de alguna maneira pois impresionante, sobre todo por o estado da pista de traballo, moita auga acumulada. Sobre todo a auga acumulada do traballo de todas as semanas anteriores que hai que facer, sobre todo na superficie de terra. Constame que moitas veces noutras probas suelen pasarlle no argote do mundo da construción e da obra civil o pisón, vale? É unha maquinaria para compactar o terreno, para que cando xa non só por pasar os coches que levantan a terra, senón no que é na superficie onde pasa o coche, senón é que as cunetas
en sí van cheas tantas de auga que non tampouco dan a suficiente posibilidade de abasto. Entonces, nos claro, mesmos aquí no Parque de Traballo vemos o río de auga que está baixando pola estrada, sí. Nico, perdona que te moleste, compañeiro, o noso técnico para todo, temos un par de vídeos que nos acaban de chegar. Pois teño por aquí os nombres de Nico Paz. Nico Paz mándanos vídeos. Tamén nos manda vídeos Joseba. Bueno, si eres capaz, Nico, se che parece ben, podemos ver algún, xa que a xente fai o esforzo. Mira, aí temos. Mira, esta é a zona do Salto. Aí temos a zona do Salto. Esta é a zona do Salto, no medio do tramo. Vemos un canán e xusto detrás. Bueno. Pero isto que sea. Bueno. Que burrada, pero se lle deron. Isto que é a segunda? No, creo que é da segunda. Podes mandarlle un WhatsApp e confirmar a ver se é na primeira pasada ou na segunda pasada, porque se é na segunda pasada recuperar esos 6 minutos eso é impresionante. A ver se non, mira. Que forma de colocar o coche. É bonito o salto porque veñen de unha reta no medio do salto giran un pouquiño a man dereita e de alguna maneira pois o que fan é cambiar de ritmo. Aí vemos outro vídeo de un carcross que nos mandan. Mira a situación do terreno como está, de ir mordendo o interior, pois o que fai é ensuciar todo o que é a superficie, en este caso é o asfalto, non? Bueno, eso é moi habitual no Rally Mix, que, bueno, Rally Mix en todos os rallies, que de ir mordendo o vértice da curva a grava que forma a superficie do asfalto, pois se veña para o medio da pista. Pero eso non sería o maior problema. O maior problema que temos agora mesmo é a cantidade de auga que está caendo aquí en Cuntis. Son moitas. Da primeira pasada, como me gusta esta xente. Bueno, tamén que está temos pendiente. aquí dentro do canal de YouTube onde vemos que Martín F, grande Tranganillo, Juan Sestoré, que armaría cohete para perder un minuto? Que armaría co cohete? Non sabemos, mira, non temos confirmado. Despois cando veña por aquí imos lle preguntar, pois mira, Joseba, que foi cando lle preguntamos se ese vídeo era da primeira ou da segunda pasada, dinos da primeira pasada. Non é meu o vídeo, pero é bonito que se viran en directo para a xente. Oi, pois moitísimas gracias, Joseba, dá moitísimo gusto facer estas liadas, sobre todo para ter interacción co público que está desde o outro lado, que nos enviades vídeos, que interactuades con nós, pese a estar o día como está a festa que estamos facendo do motor, é importante. Estamos pendentes, xa o dixemos antes ao principio, estamos pendentes de que ao longo da tarde pase por aquí Cohete Suárez e sobre todo Iván Ares, que temos ganas de falar con el despois dese comunicado que coñecemos nas semanas anteriores. A camiseta non é para ti, Non vos olvidedes, que impresionante, que pedazo de camiseta se marcou este ano a escudería, pero máis bonito é eso gusta moito, Estas notas que de alguna maneira, oye, podemos definir quen pitou estas notas, Sergio? Estas notas son de Sergio Iglesias. Pois vamos a facer algo. A ver se atopa Teranguerillo, podemos ter aí a Sergio, se non na seguinte pasada que vamos a facer. Sergio xa marchou. O que vamos a facer é intentar que nos las cante en directo, vale? Que bonito, que idea. Que nos las cante en directo este cachiño de notas donde seguramente que ollo con Pepe, pois fará ou non fará, acaso, claro. Cuidado, que me decía él que quedei por diante de 23 coches na primeira manga, nin tan mal. Él decía, vou quedar de último, sempre é o piloto tapado. Pepe sempre é o piloto tapado. Fermosísima taza da escudería Cuntis Vila Termal, que pode ser túa se nos envías as túas imaxes e participas, xa sabes que ademais está firmada por Cohete Suárez. Esta taza pode ser túa se nos envías vídeos. Bueno, que máis cousas? Temos cosiñas, que temos máis cosiñas que vamos a dicir de como vai un pouco os tempos. É dicir, primeiro, Cohete Suárez na categoría de carrozado, segunda posición para Daniel Alejandro Remuñán a 2.32. Xa vemos a distanciamiento que está facendo Cohete en categoría de carrozados. En terceira posición, os Ismans Iglesias 2.59. En cuarta posición, pois Dani Vázquez a 5.13. Eso na categoría de carrozados. Na clasificación xeral, pois como vai? Pois pero en primeiro Cohete, segundo Pisco a 17 segundos, en terceira posición Sergio Fernández a 48, en cuarta posición, pois en este caso para Francisco José Pérez, o primeiro Can-An a 1.06, en quinta posición David González a 1.29, sexta posición pois Ismael Neira a 1.37, sétima posición pois Alejandro Fardiña a 1.53, oitavo a Javier Ramilo 2.02, noveno a Adrián Andrés a 2.09, décimo posición Jacobo Andújar a 2.14. A donde tenemos que irnos para ir ao segundo do carrozado? Pois ao posto ni máis ni menos que
o posto 13º que está nas mans de Daniel Alejandro Remuñán e o terceiro clasificado en a categoría de carrozados, pois os irmáns Iglesias no 16º. Algo tuvo que pasar porque os irmáns Iglesias nesta manga con respecto a outra perderon 4 postos impresionantes na clasificación xeral. O que decimos, non é que o treito este malo, senón que hai moitísima auga que provoca moitísimo aquaplaning. Teño unha noticia interna da escudería que neste momento están barallando, na escudería Cuntis Vila Termal están barallando rematar esta segunda manga e deixar que nos falta de hoxe para mañán e intentar mañán sacar dúas, porque en principio para mañá dan algo de millor de tempo. Sí, algo entón, bueno, de todos modos estaremos pendentes, isto non é oficial, isto é unha posible solución, porque agora mesmo aínda que non caia a auga que caeu antes, segue chovendo e o terreno cada vez acumula máis agua e acumula máis agua. Máis dificultoso. Entonces, bueno, está dependientes por tres... Pero aínda que non se corra, pues nós podemos ter posibilidades porque de alguna maneira, pois, oye, temos moita xente que pasa por aquí. Escoito que che vou dicir, a luz paga a Pepe, así que... Bueno, no, xa non é a luz, é dicir, todos estes participantes que están a correr, pois que van a facer? Claro, que van a estar debaixo de un paraguas. No, que maneira de vivir aquí o set todos montado aquí para Alberto e podemos traer as impresións todas para poder. Insisto, ao longo da tarde imos a ter a Coete Suárez e a Iván Ares ao longo desta, e supoño que en breve saiu o noso compañeiro Alberto cara ao parque de traballo. Coete ainda chegou fai un cachiño, fará escasos 10-15 minutos, e entón, bueno, pues intentará traelo. Eu entendo que na xornada de hoxe en previsión do que poida ou non poida pasar mañá. Bueno, temos aquí outro xeareiro que nos está vendo por a canle de YouTube, donde nos está dicindo, en este caso Juan Linares, que está dicindo o tramo impracticable. Vale. Pois en algunhas zonas sí, noutras zonas pódese correr perfectamente, pero en algunhas zonas ten moitísima. Que che parece, Damián, que temos aquí nos temos aquí unha libreta que compartimos entre ambos os dous e vamos anotando, e temos un dato moi importante, un dato que moitas veces non te facemos fincapé aos membros da organización, o traballo que leva antes e despois. Pois en este caso, só para este fin de semana os membros da organización ni máis ni menos que atado agora fixeron 283 bocadillos para darlle cabida a todos a xente que está na organización para poder comer, non, Adrián? Damián, esta vez dicindo que Adrián. Nada, non pasa nada. No, que mo teñen chamado moitas veces, non pasa nada, Luis. Que nada, que vos quería... que estamos aquí, como estamos aquí, Alberto, estamos por aí atrás. Nico por outro lado. Estamos facendo tempo porque temos un dos convidados de Alberto. Temos a Iván Ares aí esperando para entrar aquí en directo dentro un pouquiño. E nada, mentres tanto, pois eso, decirvos que temos agora mesmo, ponme aí YouTube un momentiño, por favor. Sí, vamos a YouTube, aí temos ahora mismo a 97. Bueno, temos a 97 persoas que nos están vendo e dá gusto. Queremos vos agradecer que estedes participando con tal cantidad de vídeos e tal cantidad de fotos para axudarnos a sacar adiante este streaming que é feito entre nós, pero sobre todo entre vos. Queremos vos agradecer de corazón e recordade que imos a sortear a taza, a camiseta e a outra camiseta. Hoxe faremos un sorteo. Que queredes que sorteemos primeiro, a taza ou a camiseta? Imos a sortear 3 cousas, vale? Entón, decídenos vos o que queredes. Por ese número de WhatsApp que nos acabamos de poñemos moi a menudo aquí na parte de abaixo. Efectivamente. A ver, déxame que eu teño anotado por aquí. O 661 19 92 86. Gracias, Nico. 661 19 92 86. Podedes facer aí xa non só vídeos, sino tamén interactuar con nós, pois, escribindo cualquier cousa. Ese é o noso número de WhatsApp. Pois mira, a pregunta que vos imos a facer agora, que queredes que sorteemos primeiro? A taza ou unha das camisetas? Nada, estamos agardando aquí o noso compañeiro Alberto entre ahora aquí donde temos montado toda esta infraestructura para facervos chegar as mellores todo directo, todo o que foi. Vou facer unha cousa, vou a chamar a miña amiga Candela. Candela, ves aquí ven aquí un momento, un aplauso para Candela, fuerte. Vente, Candela. Vente, Candela. Por atrás, así. A ver, Candela, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bien. Fuches Velotramo? No. Non fuches, non te levo todo. Acabas de chegar.
Pero mira, viñeche súper equipadísima porque traes un... Isto que é? Un mono de... Un mono destos de ir á neve. De ir á neve, que lista eres? Mira, unha cuestión, axúdanos. Que lle sorteamos primeiro a esta xente? A taza ou unha camiseta? Unha camiseta. Pois dixo Candela. Un aplauso para Candela. ¡Bravo! Gracias, Candela. Bueno, pois xa dixo Candela que vamos a sortear unha camiseta. Pois xa o que imos a facer, sortear unha camiseta entre todos. Bueno, tamén vemos a interactuación que ten a xente que nos está desvendo, pois vemos que por parte de Nicolás Paz que nos está escribindo no canal de YouTube onde dice que tranquilos que parece que se acerca un claro. E pon así unha Yoshi 04, o mellor Rally Mix que temos en Galicia. Gracias pola parte que nos toca. Tampouco é así, Diego Carro, norabó por ese traballazo que facedes. Tamén, gracias pola parte que nos troca. Intentamos facer o mellor posible, sobre todo nas condicións climatolóxicas que moitas veces tamén se ven interactuadas as condicións técnicas e intentamos facer o mellor posible. Bueno, a min gustaríame poñer en antena unha foto, non sei se é posible, do noso compañeiro Dani Iglesias, que nos manda... Dani Iglesias, que estivo aquí pola mañá, pero ahora pola tarde tiña que levar o seu fillo a unha competición de judo ou de taekwondo, unha destas. Está grabando o fillo, pero ao mesmo tempo está vendo o streaming. O streaming de... Está vendo o streaming da escudería Cuntis Vila Termal, o streaming que estamos facendo hoxe. Aí o tedes, mira. Impresionante. Aí está. Pero Dani. Atendo ao rapaz. Bueno, con cámara tamén, con cámara. Sí, que todo queda na casa, non? Aí temos, gracias Dani, pola parte que nos toca, grandioso traballo. É grandioso a parte técnica que nos montaches aquí para facer toda esta retransmisión. Pero mira, Dani, se nos estás escoitando podes marchar tranquilo porque Nico é bastante mellor que ti. Bueno, temos pues xa por aquí xa empeza a chegar o noso Alberto, o noso compañero Alberto con un invitado bastante sorprendente, ¿no? Pero a súa vez pois que teñamos ganas e sobre todo vos os que estades nos a ver, pois de alguna maneira pois as primeiras impresións. Alberto, que nos sorprendes ahora? Bueno, moi boas de novo. A verdade é que a climatoloxía pois non nos está a acompañar durante todo o día. Parece ser que ao final os distintos membros da escudería Cuntis Vila Termal están a falar con distintos pilotos, estáse valorando a posibilidade de anular a carreira na tarde de hoxe de sábado debido a climatoloxía e bueno, veremos o que se ditamina e o que nos comentan. Nós vamos ao noso, que é informar. Bueno, se falaba antes, xa falábamos con distintos pilotos, un orgullo tamén para min recibir de novo a Javier Ramilo, a Covas, que xa facía tempo que non falaba con el, e agora pois xa o está de saber. Non teño nada que decir. Para nós é un orgullo, é un placer pois poder ter a este piloto aquí ao meu carón. Iván Ares, boas tardes. Vale. Como ves, estou un pouco mollado, pero bueno, nada, gracias por invitarme, nada, moi contento de estar aquí. A idea inicial era estar correndo, pero bueno, por diversos motivos non o fixemos. Como sabedes, estou nun paréntesis da miña carreira deportiva, tanto personal como deportiva tamén, un parón que necesitaba. A verdad que estou moitísimo mellor que cando parei, estou traballando moito, facendo ben as cousas para estar ao 200% no 2025. Como viches o pouco que puidaches ver do treito? Bueno, vin dous treitos, é verdad que, bueno, está totalmente impracticable, é verdad que chegar á meta xa é todo un éxito, bueno, a cohete, pois, polo aire, non? A verdad que é un gustazo velo, creo que toda a afección galega ten que estar moi contenta de poder disfrutar da súa condución, os carcross tamén van moi rápido, incluso os Canán sorprenderonme, sobre todo o primeiro piloto, non sei quen é, pero iba moi rápido e, bueno, disfrutando aquí cos meus amigos e pasando un fin de semana de carreiras un pouco mollado, que estou mollando un pouco o plató, pero... Nada, non te preocupes. Non te preocupes que pasamos unha fregona, ao mesmo que montamos pasamos unha fregona. Manuel Osorio, Alberto dos Reis, víamos que tamén, bueno, pois tanto nesta disciplina como en algunha carreiriña solta chegaron a un equipo con eses 4 números que creo que che sonarán, un 26-11, non? Sí, falábamoslo antes, que non nos acordamos. LYD, non? Efectivamente. Sí, bueno, un gran amigo, sempre estuvo aí axudándome, pero, bueno, é un gran amigo personal, sobre todo ahora
pois nestes momentos que estuven pasando, porque xa me noto cada vez mellor, ainda sigo en recuperación, non? Pero aí é onde ves os amigos de verdad, non? El foi un dos primeiros que estuveron aí e aí estamos. O que é meu é dele e o que é dele é meu. Bueno, moitas marcas pasaron polas túas mans. Supoño que dese Mog terás moi bons recordos, non? Sí, por supuesto, moi buenos recuerdos y ahora mismo se me están poniendo los pelos de punta. Porque fueron muchos años y la relación quizás no acabó de la mejor manera, pero cuando falleció mi padre, Pedro Ramilo, el dueño de ese Mog, pues cuando lo vi aparecer por la puerta del tanatorio mi padre fue la primera persona que me hizo llorar. Y ahí ves que las carreras te dan más que te aportan muchas más cosas que la competición en sí, ¿no? Sino gente que llevas aquí guardada siempre. Y tanto para mí como para mi hermano Santi siempre fue como un padre, ¿no? Yo me crié en la competición con él y muy buenos recuerdos, desde luego. Con Semog fue lo máximo que gané. Alexis Vieitez, con ese tipo de marca tamén, un orgullo que se adaptara tan rápido a este tipo de disciplina como foron os Rally Mix naquele entonces con ese Semog, non? Sí, fixo moi ben, un coche que fabricamos nos ali nas nosas instalacións de Carral e, como sabedes, no Rally Mix anterior participou no novo modelo Live Life TN11 e, a verdad que lle faltaban un pouco de kilómetros, quedou moi contento, a nós gustaríanos que fixera máis carreiras, pero, a ver, de cara ao ano que ven, ahora mesmo as unidades son moi pouquiñas, temos o compromiso do Campeonato de Europa con un piloto finlandés e temos que cumplilo, non? Hyundai, Live Life, TN11, por suposto, David Mead, un nombre propio, que dicimos, Iván, del? Pues nada, nuevo campeón de Europa 2024, ¿no? Primer campeonato de Europa para la marca, muy especial, muchísimo trabajo detrás que no se ve, de ingenieros, de Santi, aunque parezca que está ahí por detrás, fue de los cabeza de este proyecto, ¿no? Neuville confió en él desde el primer momento, muchos viajes a Bélgica, muchas libretas con muchos dibujos, otros con el ordenador y él con sus dibujos, pero la verdad que yo creo que tenemos el mejor coche del mercado ahora mismo. Que tal, como te viches na catedral coa volta do campeón europeo, con toda esa familia? Na catedral, nunca mellor dito, no teu circuito que che veu nacer, por así dicilo, non? De autocross, como é o Xosé Ramón Iglesias. Losada. Correcto. Ben, home, ali un pouco de rabia, non? De non poder correr, pero creo que a participación de David Mead era moi importante para a marca. O ano anterior había acariciado a victoria, pero este ano xa lle había dito a Santi que quería tomarmos xa, que non quería correr en Carcross ninguna carreira, xa veía que todo me estaba empezando a cargar moitas pedras na mochila e chegaba un momento que empezaba a baixar, non? E así foi, que ao final, pois, acabei por poñerme de rodillas, así que... Ribeiro, Rodríguez, apelidos que sonan que tan moita forza, non? Dentro da disciplina de autocross, non, Iván? Sí, hombre, Tito era el mejor amigo de mi padre. Para min é como un pai, non? E Ale Ribeiro, pois, como un irmán. Criámonos xuntos nos circuitos de autocross, entonces son familia, e a verdad que son para min xente moi especial. Tito é un tío de ferro, todo o que acaba de pasar ahora mismo, creo que non o sabe nin moita xente o que pasou, que estuvo ás portas, e aí o tuvemos, xa no dando todo e ganando carreiras. Inicios teus, creo recordar, nun rally de Santiago, de Botafumeiro, corríxeme se me equivoco, en rallies. Sí, Narón 2006. 9482. Non pode ser, Alberto. Copa Rack. No, 9486. Ahí está. ¡Os pillaron! ¡Dale, vamos, os pillaste! No, cuando lo estrené era verde. Botafumeiro 2006. Vale. Non era a primeira carreira. No, fue ese año en el Rally de Narón con Fiat Punto, que es VVD de matrícula, que está en el circuito de la Pastoriza Aparcado. Álvaro Bañobre. Vos recordos con él.
E Peugeot Desafío, podemos dicir que foi unha copa de promoción a cal te fixo curtir dentro da disciplina de rallies como piloto tamén, non? Lo mejor que pude hacer en mi vida. El Desafío Peugeot, aí foi donde realmente aprendes lo que es un rally, lo que es ritmo y todo. Bonarri? Un gran amigo. Bueno, xa chegados hasta aquí, como valoramos pois o poder retomar a competición? Bueno, ahora mismo no depende mucho de mí, ¿no? Estoy trabajando, depende de una persona en especial, que es la que me está tratando, la cual tengo un grandísimo cariño y todo me está llevando por un buen camino. Estoy haciendo una buena recuperación y yo creo que lo que ella diga va a misa, así que habrá que llamarla a ella. Abril, non o mes, de ano, pero ese nome é un nombre propio para ti, non? Sí, a verdad que foi o mellor que puiden facer na vida, non? Agora, pois, por eso tamén quero cambiar un pouco a miña cabeza e disfrutar deses pequenos detalles, non? Desas pequenas cousas, pasar máis tempo con ela, e, bueno, a verdad que teño unha grandísima sorte da familia que teño, a miña muller, que me está apoiando a top en todo, está facéndose cargo tanto do taller como do seu negocio, da nena, e, bueno, quero desde aquí tamén darlle as gracias por permitirme ese espacio de reflexión e de todo, e a verdad que solo pode facer ela. Non había outra persona que aí me iba a aguantar isto. Correcto. Un nombre propio, un campeón galego, xa son moitas consecutivas. Víctor Senra. Pois unha da miña man dereita, se cho da verdad. Unha persona que fixo moito por min, un gran amigo. Bueno, pola parte que me toca, eu xa me pasa a tocar fondo. Para min é un orgullo, un placer o poder terte aquí ao meu lado. Sabes que durante moitos anos me sacrifico polo traballo para poder tervos o mellor posible, estar informado, pero é que a verdade é que o gran esforzo, escuderías, equipos, o que levades facendo, é o que falamos aquí en 5 minutiños, que parece que non é nada, pero estamos a falar de Semog, de Live Life, de Hyundai, de Peugeot, distintos monturas, Porsche, por suposto. Bueno, eso non nos podemos olvidar, Que ainda me acordo de quitarse a foto no rally de Lalín, chegando ao final de tramo, parecía que tiñas como un biberón. Cando bebías. Sí. Impresionante co Porsche, 2001, 2024, aí resumímoslo ahora todo rapidamente. Eu sei que o tempo dá para o que dá, para min é un orgullo, Iván Ares, poder terte aquí ao lado e agora os meus compañeiros. No, eu solo quería decir que levamos anos intentando terte aquí para correr, nunca fomos capaces, pero sempre tiñas algo que facer e tal. Vou volver. Vou vir. Aquí vamos te recibir cos brazos abertos. Estuve a nada, 0,5, a nada, pero non te preocupes. Nos alegrámonos un montón de verte. De feito que coete este aquí e tal, era un pouco perdón. No, perdona tú, pero hai que facerlle unha aposta. Nah, tampouco. Serías capaz de o ano que ven, poderías participar en todo o que é a modalidade de Rally Mix e intentar conseguir un título? No. A pregunta non é esa. Tengo que hacer unha cosa. Tengo que demostrar unha cosa antes. Mira, non lle fagas caso a este home. A pregunta é, por a ano ves a Cuntis a correr? Eso sí. En ningún sitio te van a tratar como si no ponéis con ninguna del supercampeonato, sí. Vale, venga. Ahí tenemos. Chamámoste primeiro. Luego tenemos que hablarlo y cuadramos el calendario. Perfecto. Está aí o comisario Tranganillo que se sabe cargo. Eres tú el responsable. Ares, moitísimas gracias, de verdad. Alegrámonos un montón de verte. Gracias a vos, sobre todo polo cariño, os ánimos que me dades todos. Nadie fai preguntas, todo o mundo me dá ánimos, eso para min é gasolina de recuperación. O mellor é verche unha sonrisa. Gracias. Non sei se, antes de que marches, non sei se o noso compañeiro Nico nos pode poñer unhas fotos que nos mandaron aí. Que nos acaban de mandar, verdadeiramente vemos o que é o panorama da situación a día de hoxe. Agora mesmo non chove o que chovía, pero isto pasou nesta segunda pasada. Donde estuvemos vendo nos ahora anduvo yo a pau, mi subís. Vemos como cheo de auga a cuneta e vemos onde acabou. É que é moitísima auga, moitísima auga. Ares, moitísimo non te molestamos máis, gracias. Gracias por vir.
Gracias, Aras, gracias. Bueno, seguimos pois aquí. A máxia deste streaming. Oi, vaite dar outra volta que cada vez que vas non te queremos coitar máis. Pois a verdade é que vou dicir, falei con Coete, o que pasa é que non tiña paraugas e me dixo que, claro, non sabían se iba a cancelar a carreira ou non, e me dixo que como estaba chovendo tanto que iba a parar cando baixara no coche. Vale, bueno, perfecto. seguramente que entre pasada e pasada ahora mismo sí que podríanse baixar porque non sabemos seguro se cancelou a carreira ou non. Non sabemos, pero no, de momento non estamos falando de cancelación. Seguramente que como aínda non acabou, aínda non rematou a proba, pois de alguna maneira pois podemos dicir que sí que pode a ver se toma a saída e podes atraer algún entrevistado máis. Ben, pois perfecto. Voume sumerxir polo Parque da Asistencia e traer máis protagonistas. Vale. Sumérxete por aí, que mollar vaste mollar. Vemos que ahora mismo sí que tomou saída o dorsal número 68 e o dorsal número 69, pero non temos máis participantes que tomaron saída, non sabemos se siguen tomando saída ou non. Vemos que o dorsal número 70 é o participante que tendría que tomar saída, pero non saíu, vale? Vemos que o último participante agora mesmo debe estar parada a carreira porque non... Vimos que o dorsal número 69 foi o último que saíu e tomou salida, que está nas mans de Iván Vázquez con un tempo de 15:31. Bueno, vamos a repartir un poquinho de como vai a clasificación despois das dúas mangas disputadas. El primeiro vai Alberto Coete Suárez, en segunda posición Pisco a 17 segundos, en terceira posición Sergio Fernández a 48, en cuarta posición Francisco Pérez a 1.06, en quinta posición David González a 1.29, sexta posición Ismael Neira a 1.37, a sétima posición Alejandro Fariña a 1.53, oitavo Javier Ramírez a 2.02, novena posición Adrián Andrés a 2.09 e cerrando os 10 primeiros Jacobo Andújar a 2.14. Para irnos ao segundo vehículo da categoría de carrozados, ao 13º posto que é Narmán de Daniel Alejandro Remuiñán, e terceiro clasificado da categoría carrozados os irmáns Iglesias ao 16º posto. Eso é o que dá de sí, pois, o que vai daqui tamén a segunda manga da esta edición 2024 da Rally Mix de Cuntis, pero non cabe dúbida de que tamén podemos facer seguimento ao tramo, ao rally de Madrid que se está disputando, donde vemos que sigue comandado por Pepe López, en segunda posición Nils Solans, en terceira posición José Luis Peláez, pois ese sería o podium ata de agora, tras a falta de disputar da disputa das dúas pasadas ao tramo C e ao tramo D. Bien, temos o noso compañeiro Nico. Eu non é que este falando cuns colegas a través do móvil, sino que estou falando con o noso técnico de son e cos compañeros da escudería Cuntis Vila Termal. O noso compañeiro Nico, o noso técnico para todo de Global Setup, tennos aquí 3 vídeos para amosar. Hai algún que espectacular. Bueno, o treito está, mira, este de Coete. Este de Coete verdadeiramente está vendo. Boa como entra. Dalle igual se chove ou se non chove. Dalle igual que sí. Podémoslo haber repetido, vemos que tipo de montura leva, é un vehículo de tracción 4x4 e vemos que este tipo de monturas arrasan con todo, xa. Non estamos acostumados moi a velos en este tipo de superficies porque suelen ser vehículos que participan en esta superficie. Este xa o vimos antes. Sí, xa o vimos antes. Non pasa nada. Foi na primeira pasada cando non se dou suficientemente tempo entre os Canam e os carrozados e Coete pillou o primeiro clasificado. Hai, compañeiro Nico, hai un vídeo de ayer do amigo Ayer da Estrada. O último vídeo que nos manda é digno de ver porque é un momentiño no que se ve a cantidade de agua. Si pon Ayer Estrada, o último vídeo son 10 segundos. Envíanos un vídeo para que vos fagades de conta na casa da situación de como está, da cantidade de auga que caeu. Non é, insisto, non é que o tramo este roto, que haxa baches, nin cosas destas. O tramo está como está un tramo despois dunha pasada de Rally Mix. E dentro da posibilidade da cantidade de auga que leva acumulado e chovendo, pois a superficie tampouco non está mal. Aquí está, mira, fíxate, hai 2 vehículos, Sí, mira como leva. Pero que o primeiro levanta tal cantidade de auga que non se ve. Que o outro se está beneficiando. O primeiro saca auga e o segundo vai a rebufo, como no argot do ciclismo, como de alguna maneira se está beneficiando da cantidade de auga que está sacando.
este vídeo queda para a historia do Rally Mix de Cuntis. Exactamente, a historia é cantidad de auga impresionante. que hoxe. Gracias, Nico, eres un máquina. Vídeos que nos chegan, temos máis por aquí. Bueno, cando poidas poñernos algún máis, Nico. Impresionante, temos outro de cohete por aquí. Dar as gracias a todos os que nos estades facendo chegar estes vídeos, porque que mellor reporteros que sodes vos, que sodes os que estades vendo in situ e non lo estades facendo a traer. Hai outro vídeo que nos chega tamén de cohete. Moitísima auga. Veremos o que nos di a organización, a escudería Cuntis Vila Termal, pero complícase. Temos por aquí a Martín, pois xa que... Mira, Martín, xa podemos entrevistar. Bueno, temos aquí a Diego Termade no canal de YouTube onde dice que si se vai a celebrar a terceira pasada. Estamos pendientes, Diego, ainda non rematou a segunda. Ainda non rematou a segunda, entonces non sabemos se a primeira, se a terceira se vai a celebrar. Non sei se Nico xa nos ten por aí o último vídeo que nos chegaba. Non lo ten. Bueno, tranquilo, Nico. O segundo contacto que nos mandou un vídeo por WhatsApp, acaba o número en 56, mandounos aí un vídeo chulo para ver. Aí temos a mosca da tele, nunca falla. A mosca da tele. Dúas ou tres xa, Nunca falla. Témonos que duchar. Levamos moitas horas aquí, temos que duchar xa. Temos por aquí o amigo Martín. Vamos a facer unha cousa, vou coller o micro de Alberto. Venga. Vou coller o micro de Alberto e así entrevistamos. Mentras que Damián vai recoller o micro, pois que dicir do seguimento de como vamos ata agora? Pois vemos que saiu o último participante dorsal número 69 e o último que chegou, polo de que si desde momento pois non se chega a discurrir o está paralizado esta segunda pasada. E creo que aquí Damián, o meu compañeiro, pois está ahora mismo con pois un Estamos emblema. Con Martín Meijome, un emblema da escudería dos rallies de Galicia, responsable de PA Chapa Racing, a páxina web de referencia no automobilismo en Galicia, no automobilismo de competición. Martín, estiveches polo tramo, vémoste que estás todo mollado, que estás todo manchado. Que nos contas, Martín? Pois a verdade, facía tempo que non vía unha proba que estuvese tan complicada. A verdade é unha pena por parte da escudería que despois de tanto traballo, porque había sitios que era imposible de poder pasar por eles. Moitísima auga, que nos comenta a xente, non é o que estamos vendo nos vídeos. Xa non é que o tramo este roto en sí, sino que hai tal cantidade de auga que os coches non dan... Sí, é iso, é que ademais sorpréndeme que o tramo está aguantando, salvo de non ser por auga, que habían sitios que desaparecía a carretera. É que é increíble, de feito, levo ido a moitos rally mix, e como esta vez, nada. Así que, presumiblemente, de momento non sabemos nada oficial, pero presumiblemente esta terceira manga xa non se chega a celebrar, non? Eu vexo complicado, de feito, mirei agora o tempo, así que dá moitísima máis auga para ahora, pero para mañán dá menos. Sería, se se pudese, que non sei se é posible, eso terá que decidir a escudería, celebrar mañá, intentar celebrar as tres pasadas sería, creo que o ideal. Bueno, pois nada, estás mollado ou mollado? Non sei se se pode enseñar a cámara. Sí que se pode. Non levei roupa de reposto, estou así. aproveitando a coyuntura. Bueno, pois cámbiate. Pointe que sea un chaleco seco. Aí vou, senón despois berrame na casa. Gracias. Un aplauso para Martín Meijome. Ai, bravo. Bueno, Alberto, eu collincho o sitio porque tiñamos aquí a Martín, entón quixemos aproveitar, cedo o micro, porque a entrevista son dos nosos pilotos favoritos. Correcto, pois moi ben, a verdade é que há un piloto máis que se vai a chegar aquí ao noso ladiño para poder falar con el, e non vamos tampouco a tardar moito. Aplauso. Bravo. Mi madriña. Pero bueno, para todos moitas veces, claro, como ti ben dís, Damián, os que sodes locais, ao final sodes unha segunda familia, todos vos conocedes. Pero bueno, para os que non o conozan, a verdade é que agora parece ser que estamos a chegar a moitos lados. Dorsal número 5, co seu Carcross King Car, Víctor Fernández, aínda que, bueno, aquí na casa, conocédelo co sobrenombre de Chairo. Vamos a ver que tal lle foi no que foron estas dúas mangas. Chairo, moi boas. Boas, chavales, que tal? Bueno, dúas mangas realizadas, contanos, que tal, que sensación estás? Bueno, a verdad que o tramo climatología xa sabemos como está, precaución para todos, ter suerte a non salirse da pista e todo eso, pero eu creo que había que darlle un paronciño hoxe a isto porque vexo un pouco complicado. Oi, máis que nada
Chairo, pero que che pasou? Foise cho colacao por riba da roupa ou... Pola mañá non me portei ben, entonces pois botaron o colacao por riba. Está, falando en serio, está moi complicado. Está complicado, eu digo, polo tema de... Se te sales da pista ten que ir un médico a buscarte, vexo complicado, non? Claro. Entonces, pues, seguridade o primeiro. Isto ao final, xa sabemos con a carreira, pero tampouco vamos a ganar nadie un mundial, ni nada, moito menos. Se temos suerte mañán levanta un pouco e podemos pasalo un pouco ben, pois pasámolo. Pero eu creo que non é necesario ir ao tramo outra vez. É unha das cousas que están valorando en dirección de carreira, parar xa... Non sei se estamos valorando ou non. Sí, estáse valorando. Pero eu creo que é o mellor. Incluso, pois, a principio de emisión tiñamos por aí un vídeo dos primeiriños, dos primeiros vídeos que nos achegaron, era de Chairo, no medio do treito, donde víamos aí, pois, ese gran charco, antes de encarar a ese cruce de esquerdas aí nunha zona de terra, donde víamos que xa na primeira pasada xa estaba complicado, nesta segunda parece ser que xa é prácticamente imposible, non? Sí, a verdad que o tema dos charcos, a visibilidade que che queda cando pasas por el, tes que prácticamente parar, non sabes o que che vai vir despois, pois tes que ir con prudencia e non facer unha aventura porque te sales, é o que che digo eu. Eu vou máis pensando en que te sales nun sitio complicado e ali poucos van a chegar, Pois, vamos a ver, unha cousiña. Claro, a miña pregunta é moi fácil. Levas moitos anos nas carreiras, falábamos con distintos pilotos ao longo de toda a emisión, falamos con pilotos de monturas Dakar, falamos con pilotos de la base, pero no teu caso, contanos un pouquiño como conocedor, e incluso porque tes monturas en alquiler dos King Car, non, Chairo? Contanos un pouquiño. Sí, bueno, son monturas como outras marcas calquera. Eu, a verdade, que estou un pouco enamorado dela, porque a parte do trato da persona e da máquina que estou encantado. Joaquín Chamorro, falamos. Aí estamos, agradecidos sempre por el de todo o que está aí a pé de cañón. E o resto dos coches de alquiler, pois que vayan funcionando os rapaces, que o pasen ben, que ao final vimos aquí a pasalo ben e non facemos outra función. Eu agradezo sempre que nos atendas, pero agora ainda máis, porque é o que falamos. Hai distintas monturas dese fabricante, dos King Car, e ti, cando non é a tua montura, é dos outros, e tens que estar sempre pendiente de unha cousa, de outra. A verdade é que non paras, e isto non se pode fingir, non, Chairo? No, bueno, a verdade é que hai tensión desde que chegas aquí hasta que marchas, hai que montar todo, hai que preparar os coches, hai que ter todo ok, e logo cando ves que vai todo perfecto é un éxito, pero a veces hai cousas que salen mal e, bueno, hai que... forma parte do directo. Eso, ao que me refiro, hai cada un dos clientes que bueno, pois que queiran alquilar ese tipo de monturas, falan contigo, e sobre todo, pois é unha preocupación polo que dis, pola atención que lle hai que dar para que, sobre todo, pois queden o máis contentos posibles, non? Do trato recibido. Sí, bueno, nós intentámolo, tampouco somos profesionales desto, intentamos aprender cousas día a día, carreira a carreira, escoitando un piloto, outro, cada un ca súa versión, pois eso vai encarecendo, vai enriquecendo cousas, vai tal, e, bueno, pouco a pouco facendo resultados mellores. Encantado, non, co todo o gran equipo que estás aí, non, con Leiro Desguaces aí, a verdade que é impresionante a segunda familia, como lle digo a casi todos os pilotos que formades, non? Sí, a verdade que sí, é unha familia, a verdade que falar así xa me pon tal, pero é un espectáculo, ir así as carreiras, a verdade que me enriquece moito. Bueno, a mí sorpréndeme o novo look, eso hai que patentalo. Os chancos medite por a parte exterior. Fai do Rally Mix, non sei se ha visto no streaming, se non levanta a perna para arriba. Un poquinho. Ahí está. Son os chancos típicos de cando iba a abuela. Tal cual, sí, son reglamentarios, claro. Sí, son reglamentarios, porque se non poñemos yo MPI e xa está. Esta final... No, pero é curioso, porque incluso antes falaba o meu compañero Luis Mata, mas Damián, falábamos con Sergio Fernández das gafas, que é con un clic e que corre o que é a visera, eu eso non o sabía, e agora, pois, isto tampouco. Pero estos dentro do Carcross tamén nos levas? No, van... Solo opera para que... Para non mollar os pés por aquí, senón despois a noite igual che botan da casa e estás a garganta moi mal, pois, sabes, para estar un pouco máis práctico. Bueno, hai unha cousa que hai que decir, que tanto Víctor como seu pai están moi unidos á escudería Cuntis Vila Termal, porque Víctor corre, pero o seu pai estivo toda a semana, Antonio, estivo toda a semana traballando, estacando o tramo, Igual un mes antes xa se empeza a poñer máis nervioso que eu. Gústalle moito, Iso é o que moitas veces non vemos, é que xa, aínda que a xente que veña a ver e que disfrute, por suposto,
pero polo menos que respete o gran traballo que hai todo detrás. E sempre hai que mencionalo. Sí, home, estaba destacando estes días e cumplindo 72 anos, así Cuidado, que hai que velo Cuidado, para arriba e en riba do camión sube que baixa, baixa que sube. Eu obligo tamén porque así físicamente pónseme como un toro e non se me dá nada. Pero bueno, eso é importante sobre todo porque tú tes un vínculo familiar que hai alguén que este na organización, pero sí que é importante sobre todo que moitas veces moitos pilotos empezan a criticar as organizacións, pero da súa vez non saben o esforzo que hai por atrás, non? Hai que poñerse na piel deles. E digo máis, sobre todo un día como hoxe, co que está pasando, eles realmente non teñen culpa. Iso é o clima, é o terreno, é imposible facer nada, é imposible. É o que vos dixen antes, eu, sendo eles, estaríame tirando dos pelos. Un día como hoxe, hai que ser un pouco coherentes, temos que parar isto, e logo mañán, se reanuda un poquinho mellor, pois pasamos. Pasou, na primeira prova desta disciplina en Touro pasou. Exactamente, eu fui un partidario, creo que foi un dos primeiros en firmar, que hai que irse, porque nos vamos a lastimar e nadie nos vai a rescatar. Claro. En outras edicións, creo recordar o ano pasado, pois incluso se deixou para domingo a terceira manga dos carrozados. En Barbadás ten pasado, en vez de facer 3 mangas o sábado, pois facer 3 o domingo. A verdade é que é máis, sobre todo, que a climatoloxía. Nada, hai que ser flexible. A min gustaríame enseñarlle a Víctor, que o mellor el dende fora non o veu, unhas imaxes que nos chegan, que nos vai, mira, hai unha zona, isto é xusto despois de Madeiras Caramés, e que, claro, que caeu moitísima auga, moitísima acumulación de auga que hai ahora mismo aí nesa zona, e iso que provoca é dificultade. É o que dice aquí que se te teñen que ir rescatar, isto é unha complicación. A ver, o vehículo de rescate deixa de ser un todoterreno, pero a ambulancia non. Ten que vir un médico a buscarte, no todoterreno non vai ir. Exactamente. Temos algunha imaxe máis, non sei se o noso compañeiro Nico non la pode poñer, algún vídeo que chegou destos de última hora. Bueno, pois xente que nos manda bueno, hai outro dos vídeos que vemos é un camán que este. Mira que tipo de montura é, a dificultade que ten. Aí o temos. Se ese coche por aí non pasa, no resto temos que dedicarnos a parar, Exactamente, exacto. Sí ou non? Bueno, Víctor, pois nada, que non te liamos máis. Nada, chavales. O que sí que, mira, xa que estás aquí, gustaríame que me dixeras un número do 1 ao 53 que foron as persoas que colaboraron con nós. Si nos dis un número... Pois mira, vou dicir o 5, porque é o meu número do Carcross. Hoxe está aí dando guerra, entonces podemos quedar con o número 5. A ver, déixame buscalo, porque teño que ir para atrás. Creo que é o número favorito dunha amiga miña que teño aí por aí cerca. Anda. Entonces, vai ir o 5. Anda. Creo que te faz coitar, pero non se dou conta. Unha das dúas son. Laura, unha tal Laura, que o seu número de teléfono acaba en 11, pois acaba de gañar unha camiseta firmada por Cohete Suárez. Vale? Laura, se nos estás escoitando, mandáchesnos un WhatsApp a eso das... un dos últimos WhatsApps que nos mandaches foi ás 11:54 minutos da mañá. Bueno, pois grazas a Víctor Fernández, pois tes unha camiseta firmada por Cohete. Ti podela mirar, si queres. Moi ben, Laura, esperemos que a vistas con gran gusto, ainda que sea a romería do Sampaio con ela. Pois tirando para casa. Bueno, Chairo, pois moitas gracias por atendernos e veremos que polo menos mañá que a climatoloxía xa que deixe e despois que pase o que teña que pasar, como se suele dicir nas carreiras, está para todos, non? Sí. Gracias a vos tamén, espectacular streaming que estades a montar. A verdad que isto enriquece moito cando ves así, porque ao final hasta parece que és un profesional, sabes? Joder, pues que maravilla. Nada máis que decir, gracias a vos, hasta a próxima. Venga, gracias a ti, Víctor. Hasta mañá, Hasta mañá. Non te vayas. Hasta mañá. Venga. Bueno, pues nada, amigos, que seguimos pendentes de a ver o que sucede. Nós temos línea directa coa escudería Cuntis Vilatermal, pero de momento non temos ningunha notificación oficial. Así que tenemos que ir esperando. Correcto, hasta que sala a notificación, si se pode dicir que falei con algún membro da propia escudería e que o que se fixo foi un consenso de ir visitando a todos e cada un dos box de asistencia, falando cos pilotos e demais do que pensaban. Por tanto, en breve sabremos. Correcto. Agora mesmo as cousas como son. Agora mesmo
Prácticamente non chove. Sí, bueno, baixou un pouquiño a intensidade de auga, pero o problema é que hai moita acumulación. Moita acumulación de auga na carretera e o problema non é ese, o problema é que se hai algún tipo de accidente ou incidente, pois que se ten que sair o vehículo de rescate sae porque é un todoterreno, pero algunha ambulancia acercarse ao médico é inviable en algunhas zonas. Temos aquí cerca un membro da escudería, a ver se me ve, está aparcando o vehículo. Non me ve. Quería falar con él. Bueno, vemos que nos preguntan de si se vai celebrar a terceira pasada, pendente. Estamos pendentes. Vemos que Nicolás Paz Barcia, un piloto da casa, referíase por Chairo. Sergio Martínez Búa, Chairo, dalle gas, máquina, levántate. Dani Vázquez, pois reanudas o tramo? Pois estamos esperando. Acábanos de chegar outro vídeo de Ayer Estrada, de Fran Ayer, que mira, acábanos de mandar esta sí que temos que buscar a Nico, porque esta sí que pode ser a foto do Rally Mix deste ano. É unha publicación de Instagram de Cristian Mejuto, que se non me equivoco é o participante do Mitsubishi. É impresionante aí cando viene a relajarse a Termas de Cuntis. Pois esa vai ser a foto. Esa vai ser hai que tomarlo con humor. Esa vai ser a foto, digamos, desta edición, a edición 2024. Sí, señor, hai que tomarlo con humor. Esperemos que non sexa máis que un poquinho de auga, que non lle afectara moito a mecánica, nin, bueno, os componentes todos do coche. Vamos a ver se somos capaces de falar pois cun dos membros da escudería que é vital para... Sí, sobre todo... non quere, xa me parecía a mí que non quería, pois xa conozco o bicho. Bueno, pois que vos parece? Que vos parece si nos vamos a uns consellos publicitarios? Porque si... Pois podemos poñer un poquinho de publi. Toda esta xente que está por atrás non se podría facer, primeiro, a retransmisión desto, e segundo, tamén o evento, non? Porque si queres son os patrocinadores, porque sin eles non se pode levar a cabo este tipo de organizacións. Pois perfecto, imos a ver un poquinho de publicidade, imos a descansar 5 minutos que é o que dura a publicidade. Voltamos a ver se temos noticias do que pasa con esta segunda pasada, casi terceira do séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal. Non marchedes, Voltamos. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas. Pea a chapa! Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas 5 e 6 de outubro Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis,
Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Chedas, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Termas de Cuntis, Grupo Eiriz, Indalsu, Forestal Martínez, Bocatería Salvavidas, Pea Chapa. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Ferretería Agrícola Mieres, A Feira Rotulacións, Concello de Cuntis, Pinfal Construccións Metálicas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Concello de Cuntis, Global Setup, Smart Center Cuntis, Central Lechera Gallega. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5...
No, gracias, Lourdes. No. Estamos en directo, a nosa amiga Lourdes acábanos de ofrecer un café. Xusto cando entrábamos dixo, fagamos un café, queredes algo? No, gracias, Lourdes, un aplauso para Lourdes. No, non queremos un café. Queremos coches, queremos carreira, pero agora mesmo non sabemos moi ben se seguirá. Se seguirá, cal non se seguirá, sabemos por os vídeos que as imaxes que vos estamos transmitindo, pois de alguna maneira pois é inviable. Nalgúns tramos é inviable. Entonces, pois estáse valorando. Ainda que temos que decir que xa non se está pensando na terceira manga, sino se está pensando en como que vai dar a segunda manga, porque a segunda manga aínda non se acabou. Correcto. Sobre todo, pois que hai pilotos que non acabaron de participar, sobre todo a partir dos 60, dos 70 hasta o 93 están sin tomar saída. É dicir, son pilotos os cuales non podemos pensar na terceira si na segunda aínda non acaba de finalizar. Correcto, entonces, bueno, estamos á espera de todo o que nos diga a organización, pero claro, de xeito oficial, non vamos a estarnos aquí falando barato para despois ter que desdecirnos, de acordo? Así que, bueno, temos imaxes, vídeos que nos manda a xente, non sei se o noso compañero Nico, o técnico para todo de Global Setup, nos pode poñer algún dos vídeos que nos van chegando a través do noso teléfono, que é o 661 19 92 86. Gracias, Nico. 661 19 92 86. Ese a nosa conta de WhatsApp onde ti nos podes enviar as túas fotos, os teus vídeos. Acabamos de sortear unha camiseta que, por certo, lle tocou a Laura, que Laura non temos máis datos de ti, simplemente temos que o teu teléfono acaba en 11 e non sabemos como é o teu teléfono, así que cando poidas, por favor, vente por aquí polo parque de traballo que temos unha camisola para ti, vale? Firmada por Cohete. Esta é unha das imaxes. Esta é a imaxe do fin de semana. Hai que tomalo con humor. Cristian Mejuto, piloto de rally que tivo unha saída de vía para que vexades a cantidade de auga que hai acumulada, porque foi moitísima a que caeu, nada máis saírse de vía, pois inundou o seu vehículo. Esperemos que sen maiores consecuencias. Sí, moitas veces xa non é así en risa, senón todo o que a instalación eléctrica e todo eso si chega a dañarse ou sufrirse. É un golpe bastante duro. Que che parece, Damián, si de alguna maneira vamos a repetir un poquinho a clasificación, vale, para ir dicindo de como vai? Pois primeira posición vai por a dupla asturiana Cohete Suárez, en segunda posición Pisco a 17 segundos. En terceira posición, pois Sergio Fernández a 48 segundos. En cuarta posición, Francisco Pérez a 1.06. En quinta posición, David González a 1.29. Sexta posición, en este caso, pois Ismael Neira a 1.37. En sétima posición, Alejandro Fariña a 1.53. En oitava posición, Javier Ramilo a 2.02. Novena posición, Adrián Andrés a 2.09. Décima posición, a Jacobo Andújar a 2.14. Decir que o segundo carrazado situaríase na posto 13º e o terceiro carrazado os irmáns Iglesias no posto 16º. Bueno, pois así están as cosas, era o que nos decía aquí o noso amigo Luís. Non sabemos aínda que pasará con esta segunda manga, porque aínda hai aproximadamente uns 20 vehículos sen sair. Pouco a pouco nos imos recibindo todas esas imaxes que nos mandades a través do noso teléfono 661 19 92 86. Queremos saber tamén o público como estades, que vos está... estades secos, estades mollados, estadelo pasando ben. Xa non só o público que está, porque vemos que sí que na canle de YouTube, que é a que estamos salindo en streaming esta retransmisión, vemos que comentábamos a mañá, xente de Suecia, xente de Suiza, de Benicassin, é dicir, de todo un abanico de posibilidades dentro do panorama xeográfico que tamén queremos que interactuar. A ver, que tempo fai, por exemplo, en Benicassin? Faría calor ou sol en Benicassin? Supoño que bastante mellor que o que temos en Suecia, aquí. En Suiza empezarían xa a caer as primeiras folerpas de neve. É verdade, toda esa información necesitámosla saber. Nos a ver se temos que preparar os neumáticos con clavos para o día de mañá, por si chega a ver a frente de neve, non? Sí, porque a primeira hora do día o xente como Andy dende Suiza ou CJ dende Suecia nos escribían a través da nosa canle de YouTube. Bueno, sorpréndeme, es que están nos escribindo aí, por exemplo, Ana Belén Rodríguez, Cohete xa chegou á Lúa.
Sí, pero xusto despois, cando eu preguntei, oi, como estades no tramo, de ela, mollados ata as orellas. Un abrazo grande, Ana Belén, un bico grande. Un bico. Grazas por participar. Nico, non é por molestarte, meu rei, pero temos por aí algún vídeo que nos manda a xente, non sei se non lo podes poñer, dos últimos contactos. Temos por aquí 3 vídeos, a ver se é posible, eu xa sei que che dá moito traballo, pero mira, por exemplo, aí temos un Carcross afrontando a zona de Belai, se non me equivoco, unha zona de asfalto que hai en Belai. Aí vemos que é delicadillo, é dicir, unha zona que se ao mellor fora en seco iría moi rápido, pero que en mollado está un estado bastante... Aí vemos que esa é unha zona do salto, creo que non? Porque se ve aí o salto de Pisco. Mira. Pois Pisco sí que saltou. Chegou aos 15 casi, Vámonos a poñer outra vez, a ver. Vamos a mirar a ver a caída das rodas de atrás, que son Pisco, quero queixo. Son casi 15. 15 metros, casi 15 metros de distancia. Que? Gustou o queixo do ano pasado, están dicindo aquí José Antonio, é verdad. Pisco o ano pasado conseguía o premio o máis rápido. O máis rápido. A volta máis rápida. Este ano, cando se enterou de que o queixo era o salto máis largo, pois ao mellor el viña con esa idea de levar o queixo. Tampouco, aquí creo que o noso compañero José Antonio creo que se recorda esta tempada no Rally Mier da Sidra, e creo que os saltos tampouco non lle gustaron moito, que saleu sufrido, non? Ai, me pobre. Sí, sufrido, tuvo problemas con 2 vértebras da xornada do sábado ao domingo, creo que non lo confirma, estuvo a punto de domingo non sair, sobre todo porque o salto que había no Rally Mier da Sidra era un salto que era de terra, pero terra moi compactada, e o que o problema que é moi seca, porque era de pasar todo o verao e estaba dureza, o que provocaba era de pouca suspensión e o que a absorción do golpe era toda na vértebra. Na columna. Tuvo 2 problemas de vértebras e o que fixo foi intentar ir ao fisio oficio de duro sábado, o seu oficio de confianza durante a xornada de sábado a última hora para poder afrontar. Sí que un dos pilotos, por culpa dos saltos, sí que un dos pilotos non pudo participar na xornada de domingo por problemas tamén de espalda. Porque o Carcross, bueno, pues vas moi pegadiño. Aparte ten pouco repercorrido de suspensión, o cal que absorbes casi todo no que na espalda, entonces é complexo. Temos máis vídeos por aí que nos ten preparados Nico, cousiñas que nos manda a xente. A ver, por aquí, por exemplo, isto é na zona da igrexa de San Mamede, ves dunha zona de terra. Entra na foto, vemos aí ese BMWs impresionante, sobre todo como estes vehículos de tracción. Mi madriña, mira aí a cantidade de auga que estaba a caer, que está caendo nese momento, mira. Eso era impresionante. Eso é impresionante. Casi nin se ve a carretera, vemos a cantidade de auga que estaba caendo. Mira, nese momento dificultouse o Bueno, teñen moito mérito os pilotos de BMW, de tracción traseira, todos os vehículos de tracción traseira que de alguma maneira son mi madriña. Difíciles. Mira, pues vamos a aproveitar. Espera, Silvia, vente por aquí. Espera, que vou a coller... Sí, o micro. Antonio, vou a coller o micrófono. Quedados aquí. Quédate aí, Silvia, un momentito. Bueno, aquí temos a Damián, que saeu rapidamente porque non cabe dúbida de que Damián é unha persona tamén membro da organización da Escudería Cuntis Vila Termal, tamén gustalle agradecer propiamente aos seus compañeiros da organización pois o traballo e o sacrificio que leva, xa non só durante o transcurrir dun ano a outro, senón tamén no transcurrir de que toda a semana ou fin de semana de traballo, non? E aí, Damián, non sei con quen tes, non? Bueno, pois estou con Silvia, que é membro da Escudería Cuntis Vila Termal, é a muller dos papéis. Cando hai que rellenar algún papel para justificar gastos, temas de subvencións, ela é a responsable. Silvia, como estás vivindo esta xornada de Rally Mix? Pois moi triste. Moi triste, porque é moito traballo durante todo... Non me chores aquí en directo, que te está vendo. Te vendo toda Galicia que se dedica aos rallies. Non vou chorar. Pero é moito traballo durante todo o ano para que agora, bueno, pues, que haya tal cantidade de auga que quede así todo... Pois sí, é unha pena. Pero vamos a poñer boa cara, porque seguramente mañán reanudamos. Esperemos que sí. Aquí Silvia, aparte de ser a muller dos papéis, é a muller que reparte bocadillos. Esa é a parte que queremos, saber, porque a ti deixoute sin el. Bueno, pois sobran bocadillos, busca por aí algo. Estaba comentando aquí José Antonio. Hai unha parte dos rallies que non se ve, que toda a xente que é voluntaria, que está nos cruces, cortando cruces, toda a xente que está axudando de protección civil, toda esa xente ten que levar unha bolsa con 2 bocadillos. Hoxe 2 bocadillos, un plátano, unha mazán, 3 botellas de agua. Alguén que me pudo quedar por aí, porque era
Oxe, a auga sobráballes. Si, no, tiñan agua bastante, e no que non tuveramos tanta non pasaba nada. Sobre todo, principalmente, que pensa en moi poucas organizacións van, pensando na fruta, que é importante. Sobre todo xa non só o día de hoxe, pero sobre todo cando é así en tema de calor, a fruta é bastante boa, non? Sí, intentamos coidalos todo o que podemos, que ao final fannos falta para todos. Sin eles é imposible facer nada. Hai que agradecer o esforzo de que veñen a facer moitas veces. Que hora temos agora mesmo? Por Moira, son as 17 cuarto ahora mismo, as 5:15 da tarde. Vale, pois ás 7 da mañá Silvia e outras máis, sobre todo mulleres, estábamos facendo bocadillos. Incluído ti. Incluído eu aquí detrás deste plató, para que a xente vexa o que é o mundo dos rallies. Aquí detrás deste plató que montamos, estivemos facendo bocadillos. Cantos 270. 270 bocadillos que fixo. A xente protestouche polo chourizo? Nada. Venga, anda, un aplauso para Silvia. Vente Alberto. Temos a Alberto aquí, o noso compañeiro, que xa buscou outra entrevista por aí. Sí, bueno, pois a verdade é que, agradecer unha vez máis a... Solo mencionaron unha cousa, aquí veñen os problemas de Alberto ahora, nalgunha organización, nalgunha proba. É dicir, quen é quen? Claro, é que aquí vanse despexar moitas incógnitas. A verdade é que voulle dar paso e despois facemos presentación. Pero non xogues ahora o quen é quen, Vinde por aquí. A ver... Iván Picaño, que ven por aquí. No, este é Adrián. Adrián, o seu irmán. Os Picaños, un aplauso para eles. Os Picaños, bravo! Pois agora vámonos a centrar, mira, vedevos aí, mirade para aquela pantalla. Bueno, pois, moi boas tardes, irmáns Picaño, tanto Adrián como Iván. Bueno, primeiro de nada, vou empezar xa con Iván, porque primeiramente, a parte de piloto, esta fin de semana, no que o Rally Mix xa é tamén, entre comillas, pois un asiduo a correr dentro desta disciplina, pero tamén... Pois adoita a correr, por suposto, a subida da casa, que non é outra que a subida da estrada. E, bueno, vamos xa a facer a presentación dos mesmos. Iván Picaño, moi boas tardes. Moi boas tardes, que tal? Bueno, primeiro de nada, valoración destas dúas mangas. Bueno, xa sabemos todos como está o tramo. Desgraciadamente para a organización de Cuntis, pois isto é un fiasco, pero bueno, ahora falando aí con Dranganillo, queren arreglar un pouco para mañán, fagan o que fagan, é dicir, o traballo de 10, sei que é un ano traballando para facer isto un fin de semana, e é unha gran putada, é dicir, falando claro, todo o traballo que fai toda a organización, esa muller que veu preguntando un a un, para min chapó, preguntarnos aos pilotos que queremos facer, e despois, o tramo é o que é, a chuvia é que é que íamos facer, aí non damos feito nada. Bueno, danos unha valoración personal do que foron as dúas mangas para ti, contratempos, contento, entre comillas, por así dicilo, polas dúas mangas, que valoración facemos, Iván? Bueno, estamos estrenando o novo chasis que, bueno, como ben sabedes, agora comprei un Fia de Yacar, que pasei por onde a Perfecto Calviño, e entonces, bueno, estamos a facernos o motor MT, e é verdade que, bueno, ahora na segunda manga quedamos empazados e nos fixo perder un poquinho de tempo, pero polo resto, é dicir, ir a aguantar como estamos indo todos. Bueno, ao final podemos dicir que se forman pois uns grupiños, non? Independientemente das probas que se fixeron, do nivel de pilotaxe de cada un, pois ides vendo os piques, entre comillas, que tendes os da zona, onde podedes ir chegando e non, e podemos dicir que dentro do que cabe, é como nos dis, con un vehículo FIA, que non lo explicou aquí, outro dos que está a probar ese tipo de monturas como o que ti falas, que non é outro que Javier Ramilo, Covas, non? Sí, Covas tamén está a probar o que é o FIA con MT, e, bueno, é adaptarse, antes estivemos falando os dous, acabas chorrolof antes de chegar a meta, ves con charcos, é dicir, é unha situación de extrema, que hai que adaptarse, que é para todos, ben estamos a ver que hai xente a correr con moi bo tempos, están na mesma situación que nós, entonces chapao para eles e o resto, pois, hai que seguir todo o que poidamos, e se mañá andamos salido a correr, pois o faremos e intentaremos acabar todas as mangas posibles. Pois vou contigo de volta, espera. Adrián, moi boas tardes. Boas tardes, compañeiro. Bueno, pola túa parte, valoración das dúas mangas que fixaches? Nada, como dixo o meu irmán, viñamos ao Rally Mix de Cuntis sobre todo a disfrutalo porque son o concello veciño noso e conocemos a moita xente da organización e fan un traballo impresionante, pero contra o tema da climatoloxía non se pode facer nada. A título personal, viñamos a probar os coches novos,
con este tempo non se ha probado absolutamente nada, entonces, por tanto, tampouco disfrutamos. Hai que quedarse ca parte positiva, que a parte positiva é que o Rally Mix ten unha unión bestial, cada vez hai máis inscritos, entre propias escuderías a relación é estupenda, entre pilotos cada vez máis incluso, hai que quedarse sempre ca parte positiva das cousas. Valoración do que é a temporada chegados hasta aquí, a falta de esta prova, veremos como remata, e quedaría Barbadás. Iván, valoración da tempada para ti? É unha tempada positiva, sempre dándolle gracias a tanto a Alberto como a Samuel, que son a nosa man dereita, que estamos todos os fin de semana e toda pola semana nos veñen botar unha man. Para nós, sin eles, isto sería imposible, porque, bueno, ao fin e ao cabo leva moitas horas e moito traballo detrás. E valoración da tempada, ahora mesmo non sei como estamos, pero, bueno, unha tempada positiva. Nós, eu, ao fin e ao cabo, falo por min personalmente, porque mesmo é igual, témolo como un hobby para pasarlo ben, claramente, porque nos gusta correr e nos gusta competir, pero témolo para pasarlo ben, intentar quedar o máis arriba posible e non mancarnos que o luns hai que traballar. Pois, eso como piloto, Iván, pero ti durante moitos anos aí estuveches dando todo tamén ca escudería estradense, non organizando a subida durante moitos anos, non, Iván? Sí, este ano, bueno, boteime un pouquiño a un lado, non o deixei porque é imposible deixar a unha familia como falar así, pero bueno, sí, deixei un pouquiño de lado polo tema de centrarme un pouco máis nas carreiras, porque tamén quita moitísimo tempo. Pero, bueno, por eso digo que sei o que é organizar, entón sei por que está pasando esta xente, fai moitos anos co tema do aceite na estrada e esas cousas, entón o que fagan está ben feito, e pola nosa parte darlle noraboa, e despois pola parte que me toca da escudería estradense, eles saben que me teñen aí para que faga falta, e por o ano outra subida máis. E a verdade é que cabe recalcalo, pode ser que alguén que nos estea a ver darlle sempre gracias, porque cando se fai unha subida na estrada é impresionante. Todos os amigos piden as vacacións para que cadren esa fecha, e iso tamén é moito de agradecer pola túa parte, seguro, non? Si, home, está claro. Desde Suiza, non? Correcto, iba a dicir agora, Diego, Iván, é dicir, hai moitísimas, que Diego é o patrocinador oficial da subida, é dicir, esa xente que non lle repercute nada e que perden as súas vacacións para vir botarche unha man, eso dio todo, ao fin e ao cabo, pois claramente estamos agradecidos a toda a xente, é dicir, todo o personal que está no tramo desde as 7 da mañán ali con unha chaqueta, como hoxe toda a xente que está aquí neste tramo chovendo que está a chover, que podían estar na casa vendo aquí no streaming, e estamos a botar unha man. Eso vale moitísimos cartos. Por certo, falando do streaming, perdón que me meta, hai aquí... Sí, é o que iba a dicir eu. Aquí alguén no chat do streaming pois pon eses picaños, pero non se sabedes quen no escribe? Pois alguén que ten o hashtag de escudería estradense. Bueno, pois... É a conta oficial da escudería estradense. A conta oficial da escudería estradense. Bueno, pois desde aquí un saludo para toda a xente da escudería e nada, esperemos que mañán poidamos darlle unha alegría a alguén da escudería. Adrián, pola túa parte, bueno, valóranos un pouquiño como se vive a subida da casa tamén a estradense, aínda que... Supoño que é algo especial, non? Un como piloto local cando a pode correr ou cando non, pero o que lle digo a teu irmán, xa todos eses amigos que piden as vacacións para poder reencontrarse con eles, ten valor doble, non? Sí, por suposto, xa como nomeou o meu irmán a Iván, a Diego, toda esta xente, xa non é botar a man, é dicir, é que as súas propias vacacións e veñan a axudar ali a escudería estradense, pois eso é top 10. Entón, mira, o importante das escuderías e dos propios pilotos é que cando se fan probas intentar a disfrutar ao máximo. Eso é o máis importante. Despois hai resultados, pois por suposto que vimos a competir e a dalo todo, pero o importante é, sobre todo, pasalo ben, levarnos todos ben e disfrutar da carreira. Que tal, como disfrutaxedes tamén outra prova na casa, o Rally Mix da Sidra, organizado pola escudería Sampaio, que este ano pois mudaba, non? A Callobre, onde se realizou, bueno, pois tamén con todo tipo de facilidades que ali había. A verdade é que foi tamén unha gran prova, non? Que se realizou ali nas inmediacións da casa, non, Iván? Sí, é dicir, outra prova da casa que, como non, pois agradecido a escudería Sampaio de que fagan un Rally Mix na casa, porque ao fin e ao cabo xogar na casa vale moito, pero sobre todo darlle a noraboa polo cambio que fixeron, pasarlo todo para instalacións que fixeron, porque ter duchas para os pilotos, ter ali unha carpa para cenar, é dicir, todo o que lograron ter ali, pois para min eso foi de 10, é dicir, ojalá o poidan manter moitos anos, poidan facer a prova moitísimos anos,
tanto a escudería Sampaio como todo o resto de organizacións do Rally Mix, porque, bueno, sei que é difícil estar aí ano tras ano, pasan estas caralladas e cando acabas, diste, merece a pena ou non merece a pena? É claro que merece a pena porque, ao fin e ao cabo, é unha familia que xuntaste para traballar para facer este tipo de probas. Entonces, por a miña parte, dalle enhoraboa, espero que faga moitísimos máis anos na casa. E sobre todo, pois iso, escudería Sampaio, no caso do Rally Mix da Sidra, escudería Cuntis Vila Termal, no caso desta proba, pero ao final é unha hermandad, e todos teñen que apoiar o ombro en todos. Aquí vemos moitos membros de distintas escuderías para poder organizar tamén esta prova, non, Adrián? Sí, de feito, xa hai xente aquí da Estrada, a zona da Estrada axudándoles a xente da escudería de Cuntis, e iso onde se nota que apoiarse entre eles fan as probas cada vez máis grandes. Eu creo que, perdón que me meta, xa que hai tanta hermandade entre Portas, Cuntis, Estrada, creo que directamente tiñamos que organizar entre as tres un rally. Eu aí o deixo caer. Ui, aí acabas de dar con un bo picaño, Non é por nada, pero mi irmán, eu temos ganas de subir nos coches xuntos, Eu aí o deixo, eu creo que entre as tres escuderías un ano facendo un esfuerzo grande, poderíamos sacar un tramo na Estrada, outro en Cuntis e outro en Portas. Eu aí o deixo caer. Bueno, ahora, co famoso Rally Sprint, que Rally Sprint son dos tramos, non tres tramos, pero que sí que creo que é unha modalidade que polo vindeiro ano pois queren potenciar, porque sí que tuvo as tres primeiras probas que fixeron moita participación, e creo que andan a buscar xente para organizar próximos eventos, así que xa sabedes, deixo-volo aí, Aí queda colgado. Se iso vai adiante e hai esa hermandad entre todos, comprometémonos a salir xuntos nun coche. Bueno, pues mira, queda aí anotado. Oxe, vamos de primicia. Vamos de primicia en primicia, oxe. Pois a verdade é que sí, é gran acollemento que está a ter esa modalidade, non? O Rally Sprint, outro tamén dos da casa, no caso de ser estradense, como é Carracedo, que tamén estivo aí, e, bueno, ao final, pois, vemos a aventura que estaba moi fuerte este ano, pero son 4 probas, 5 probas que se disfrutan, pero para ser o primeiro ano que se realiza ese tipo de modalidade, sabíamos que podía ter acollida polo tipo de itinerario, porque se fan 2 treitos a doble pasada todo nun día, e iso é moito máis cómodo, non, Iván? No, correr non che podo dicir se é cómodo non, pero creo que sí, é dicir, creo que eso vai ser un pouco futuro, creo que tamén das subidas da montaña, porque aínda que che quita algo de vida para o pueblo polos 3 días, creo que vai a pasar a acabar sendo eso, porque ao fin e ao cabo moita xente ven o venres, o sábado corre e ten o domingo para lavar, para estar ca familia. Todo eso creo que vai mudar, e creo que o Rally Sprint tivo éxito por ese tipo de iniciativa que tiveron. Foi unha pena, facendo este apunte tamén, que Mieres quedara co seu campeonato, que non fora campeón, pero bueno, ganou a agrupación, pero bueno, esperemos que... Eso é a hermandade, esperemos que po ano poida apretar un pouco máis ele. Adrián, que valoración? E nada, respecto a se vai adiante eso do Rally Sprint, como dixo Damián, creo que sería xeneal, unha idea perfecta. Creo que haberá hermandad que se pode facer fácil, o tema é organizalo e despois cruzalos os dedos para que o tempo nos axude. E máis sobre todo o que dicimos, vemos que aí nese tipo de probas, no caso de Mieres, vemos que é un Ford Fiesta, o RS 2000, Ventura, Antonio Fernández Valcárcel, ten un Mitsubishi, un Lancer Evodet, me refiero, distintas monturas, e tamén poder estar aí na pelexa polo podio nun tipo de modalidade como son o Rally Sprint, pois tamén di moito dela, non? Sí, ao fin e ao cabo, vese que hai todo tipo de monturas estando aí arriba, entonces eu creo que o éxito está no tema de 2 treitos a doble pasada, pois é unha cousa cortiña e que se vai no fin de semana, e creo que bueno, que vai ter éxito de carón que ven a maiores. Algún apunte máis? Pois nada, temos, xa que estades aquí, gustaríame que virades algo de como se ve o rally desde fora, porque a xente está interactuando con nós, mándanos vídeo, e fai un cacho, chegounos un que é moi, como decirlo, moi representativo de como é a xornada doxe. Mira, por aí, vai aparecer un Can-Am, está todo tan esvaradío que pois xa directamente polo medio das leiras e ala. Ese punto se pode acar. Pero aparte, mirad en que zona, porque pois antes do arco de que hai na zona de Vilariño. Nico, podemos volver a poñer outra vez. Justo nesa zona, pois o noso compañeiro e gran piloto Jacobo Andújar, que xe volveu aquí a correr neste Rally Mix,
e aparte con unha nova montura, con un Yakar, o cal está indo moi ben, que está creo que aí dentro dos 10 primeiros. Díxonos nada, aí se chegamos aí, fallamos, tirámonos pa leira para baixo e salimos ali adiante. Pero non vale facer trampa, No, se fallamos, se fallamos. É dicir, aí o buggy fallou, por desgracia, non? Fallou. Que non ganou nada facendo eso. O que é increíble é como se inclina para coller a baixante, o terraplén, pero non volca, Non volca. Tivo sorte. Eu por parte de Jacobo Andújar, que si o conozo, tamén é un piloto local, pois teño que dicir que durante todos estes anos foi cambiando de montura, fai distintas modalidades, é un piloto que ese sí que non se lle pode dicir que está finxindo que lle gusta o automobilismo, non? É un piloto, é dicir, é un home que ten moitas mans, colla o que colla, vai estar aí arriba, é dicir, tuvo moi mala sorte, é dicir, para min, tanto co X ao principio, co Quincar, é dicir, é un home con mala sorte, pero que demostra que colla o que colla que ten un don, é dicir, é un home que é un home que ten don e é un gran amigo noso e ojalá poida, se mañán o tempo levante, siga apretando e poida chegar aí un pouco máis arriba, que creo que dá. E nada, Jacobo Pandor foi unha persona super importante, desde o principio sempre nos axudou, de feito era foi buenísimo porque eu pasei a un Quincar, depois pillei a un compañeiro de Yakar, e debía ir cun palier roto, e ele adelantou o outro coche e pillou a min, e chegamos os tres a meta, e me pegou unha chuzada de carallada, é un tío moi rápido, joder, e demostra cada vez que colle, o tío pasa sin correr 3-4 rallymis, colle un carcross e está sempre arriba. Fixoche como oller a Jan Solans. Correcto. Pero non lle deixei pasar, Bueno, compañeiros, algunha preguntiña máis para Xilmán Picaño? Agradecerlle aos Picaño que viñeran ata aquí, que nada, a ver se hai esa irmandade entre Portas, Cuntis e Astrada para facer algo así xuntos grande, que estaría guai. Nós estamos con un coche fijo, é dicir, nós a nosa palabra ímolo cumprir, se eso se logra. Perfecto. Moitísimas gracias e a disfrutar do. Moitísimas gracias, Iván. Nada, gracias a vos polo vosso traballo. Moitísimas gracias, Adrián. Gracias, capitán. Gracias. Bueno, pois aí o temos os irmáns Picaño da Estrada, que xente moi coñecida e sempre amables, xa non son últimamente os últimos anos correndo nas probas, pero tamén na man no evento organizativo, non? É impresionante. Outra cosa que nos están a comentar por aquí é que si se reanuda, aínda non estamos pendentes de confirmación oficial. Teño unha noticia oficial, agora mesmo podo confirmar que a partir das 6:30 hai unha reunión de seguridade entre todos os equipos e dirección de carreira para ver que medidas se toma. Eu creo que era bo momento para poñer publicidade ou un vídeo, mirar se temos posibilidade de ter máis protagonistas e facer un pequeno descanso. Temos por aquí máis xente. A ver, por favor, vide por aquí. Sí, vamos a ver que vemos que hai caso, pasan de nós. Xa non nos queren facer caso. Habémolo de ter que xa falei. Bueno, que pois vamos a uns conselliños publicitarios. Sí, vamos a poñer un poquinho de publicidade. Esta xente que nos axuda, digamos, a organizar este evento tan grande. Buscar algún protagonista por aí, porque creo que é un momento ideal para poder buscar sobre todo estilo como que acaba de traer o noso compañeiro Alberto, os irmáns Piqueño, pois un ou dous máis pilotos para entrar, e senón mecánicos, porque cal é a problemática dun día de tanta choiva? Problemática electrónica, por onde vas? Problemática electrónica, problemática mecánica. A ver. Non digas nada, Alberto. Tes algún mecánico de man? Sí. Pode ser. Pero ahora vamos co que nos dá de comer, como se suele decir. Vamos a poñer un poquinho de publicidade. Un poquinho de publicidade e voltamos. Voltamos de calogo, graciñas e a seguir. Non vayades. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis.
Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso, Carpintería Mucarce, Fontanería Chayán, Desguaces Leiro. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Chelsea, Autoservicio Monse, Aluminio PVC Cheras, Excavaciones Duarte, Endesfor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Cafetería Bar Paseo, Extintores Cuntis, Panadería San Andrés de Bea, Eroski Cuntis, NA Fotógrafos. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Egipto Motorsports, Restaurante Don Manuel, Hotel Lotus, Autoocasión Leiro, Iluminaciones Santiaguesas. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Hotel Sena, AD Furgo, Bamarti, Construcciones Metálicas CM Pazos, Star Motor. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de Automatismo Rafonca, Carpintería Carmóvel Rodríguez, Go Kart, Multimarca Compraventa, Mariscos Lourdes, Mateo Forestal. Non o perdas, 5 e 6 de outubro, Rally Mix de Cuntis. Séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal os días 5 e 6 de outubro en Cuntis. 14 kilómetros de treito de terra e asfalto preparados para unha fin de semana apaixoante. Séptimo Rally Mix de Cuntis coa colaboración de R. Santos Automoción, Yacara Autocaravanas, Cafetería Bar Chistoso. Bueno, pois retomamos a conexión, noticia de última hora, finalmente era visto, era previsible, solo nos faltaba a confirmación oficial. Paralízase o Rally Mix, o séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal por hoxe, queda paralizado, ás 6:30 haberá reunión de seguridade cos pilotos, así que imos a facer unha cousa, imos a cortar a conexión e vémonos mañá a partir das 8 da mañá. 8 e media estaremos por aquí, porque ás 9, se non me engano, está prevista a primeira pasada. Así que imos a finalizar o streaming de hoxe, vale? Recordándovos que podedes participar no noso streaming tan particular. Aquí está o amigo Luis, que xa estaba relajándose aí pensando que tiñamos que esperar unha hora, pero imos ao grao, que se dá por finalizada a xornada de hoxe, xornada de sábado, pendente desa reunión de seguridade entre o evento organizador, o ente organizativo e aparte a federación e sobre todo os pilotos, que son os protagonistas desta xente. Correcto. Deste evento. A 6:30 coméntase si se reanuda na xornada de mañá ou non se reanuda. Entonces, pero eso esperando. Creo que o noso compañeiro Alberto debeu de ir a buscar a algún piloto, pero creo que non é o momento ideado, porque están todos intentando cambiarse para ir a esa reunión de seguridade. Son as 6:20 da tarde e non lle dá tempo para poder vir aquí. Así que imos a facer unha cousa, dende aquí vamos a despedir este programa na xornada do sábado. Grazas a todos os colaboradores e patrocinadores do séptimo Rally Mix Cuntis Vila Termal, a Inclemencia
inclemencias meteorolóxicas oblígannos a parar a carreira no día de hoxe. Veremos despois da reunión de seguridade que terá lugar ás 6:30 entre Dirección de Carreira, Federación e pilotos, que é o que pasa na xornada de mañá. Está dependientes das nosas redes sociais, nos imos a cortar a conexión porque facer un streaming en directo implica moito traballo, implica moita xente, bueno, pois eso, implicada, así que imos a descansar, imos a cortar a conexión, pendientes todos das redes sociais. Recordamos que Laura gañaba esa camiseta firmada, esa camisola firmada por Cohete Suárez. Temos aínda outra camiseta máis. Antes de cerrar, vamos a cerrar con unha cousa. Sí. Temos aquí víamos temos un protagonista máis. Antes de cerrar, pois veña, vamos. Antes de cerrar. Recordamos que Laura, que nos mandaches un WhatsApp a primeira hora da mañá, o teu móvil acaba en 11. Laura, por favor, pasa por aquí pola zona do parque de traballo, que temos unha camisola para ti firmada por Cohete Suárez, vale? Unha camisola preciosa firmada que podes levar para a túa casa. Xusto ahora, antes de rematar, acábanos de chegar outro vídeo por aí, non sei se o noso... Están chegando vídeos constantemente, isto é unha maravilla. Dos aficionados que nos están a ver e os que nos están a escoitar, e que de alguna maneira pois nos esas impresións por parte donde víamos, digamos que a foto do rally, a foto desta fin de semana, desta edición 2024 do Rally Mix de Cuntis, pois era ni máis ni menos que o piloto do Mitsubishi, donde sarcásticamente decía: veño a Cuntis a... Pois precisamente temos un vídeo de como de como están rescatando. Bueno, a ver si aí Nico tamén pode pasaros. Gracias, Nico. Gracias, vemos aí como estaban rescatando, como o todoterreno intentaba sacalo e estábase dificultando, se te fixas. Bueno, vamos a facer unha pregunta. Sabedes quen é o piloto do todoterreno? A ver, Alberto, por favor, tipo la conducción, podes saber quen é o piloto do todoterreno? Bueno, aí poñemos o vídeo outra vez desde o principio. Vamos aí. A ver si pola conducción. Aí está. Será Miares. No. A ver, fíjate, pola condución do todoterreno. Pola conducción do Dígoche que é campeón galego. Sí. Aí temos como é un campeón galego de rallies. Como está intentando arrastrar o que saca o Mitsubishi. Pa Marti. Eva Marti está intentando sacar. É veciño daqui de Cuntis. Sí, aí sabemos aí como foi un dos que sacou este Mitsubishi. Bueno, antes de despedir o programa, aquí imos a despedilo xa porque a xornada hoxe remata, ás 6:30, insistimos, hai reunión de seguridade para saber que pasa co Rally Mix na xornada de mañá, pero Alberto traenos un convidado máis. Pois sí, a verdade é que quedou, bueno, é un piloto que a verdade é que, bueno, outra pois das participacións que dentro desta modalidade, dentro da modalidade de Rally Mix, pois agora non está competindo, pero si está, vemos a Copa de Escuderías que este ano muda, entre comillas, porque agora chamase Copa de Escuderías, aparte de todas as agrupacións que hai, a xeral e demais, pero no seu momento chamouse Copa Ulla Umia Salnés, a cal, pois, como dixen xa, cando empezamos a principio de retransmisión, o primeiro dos gañadores non era outro que Jaime Castro Jr., xunto coa súa dona, con Andrea Padín, no Suzuki Sui, e agora, pois, teño aquí ao meu lado o segundo gañador, creo recordar, do segundo ano, Omar López. Moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, primeiro de nada, moitas gracias por atendernos. Nada, gracias a vos. E bueno, estaba pois un pouquiño pois a comentar que esta modalidade, a modalidade de Rally Mix, pois tamén explicamos que agora estamos nunha terceira etapa, por así dicilo, desa Copa. Cando ti a corrías, foches o segundo gañador da mesma, chamábase por entonces a Copa Ulla Umia Salnés, na cal, pois curiosamente, tiñas o copiloto que está correndo aquí esta fin de semana, non, Omar? Sí, o ano pasado corrín con Álvaro, este ano as poucas carreras que fixemos, salvo o primeiro Rally da Coruña que o fixen con outro copiloto, sí que suelo correr con Álvaro e a verdad que moi ben. Bueno, contanos, que tal, como viches ese estilo de Copa dentro desta modalidade, porque sempre, pois, as escuderías chegaron a un acordo de facer, pois, ese estilo de Copa de promoción para as mecánicas máis humildes, por así dicilo. A iniciativa é do mellor que hai, o sea, para min é a mellor Copa que hai en todo o campeonato galego, xa non só nos Rally Mixes, senón en subidas, rallies de asfalto, en slalom, o sea, non hai nada
equiparable a isto. Unha copa na que non che exigen nada máis que participar e ter unhas condicións de mecánica que pode ter calquer coche, e que por contra che dan un premio que, se o valoras económicamente, é superior ao de algunhas copas nas que sí que tens que invertir. Entón, eu creo que é a mellor copa que existe no campeonato. O premio foi o correr pois esa tempada, non? Sí, eran as inscripcións desta tempada, eu, por desgracia, non puiden disfrutar as todas, pero bueno. Claro, eso te iba a preguntar. Fomos cedendo as que eu non podía ou non quería correr. E, bueno, o premio estaba aí, o sea, se non a disfrutei, pois por cousa miña, pero está aí. Segunda edición, Copa Ulloa Salnés, foches campeón. Eu falara contigo xa hai 3 ou 4 anos, e che dixen, Omar, tes un Suzuki Swift, pero esas características mecánicas non che valen para correr na Copa. Dixécheme, pois voulle ter que dar unha volta, porque daquela creo recordar que tiñas cambio secuencial. Sí, exactamente. O noso coche, cando empezamos a correr Rally Mises, fai 2 anos, tiña caixa de cambio secuencial, que pasa que despois no Rally Mis de Portas do 2022 rompeu esa caixa e xa decidimos non reparala. Entón, bueno, o coche despois xa serviría, o que pasa que estábamos a mitad de tempada e xa non se podía participar na Copa. O ano pasado xa non había dúbidas, o coche estaba igual que os outros, entón era para o coche idóneo para ganar esa Copa, e así fixemos, participar e intentar ganala. Eu estuve a ver aí unha matrícula curiosa, que é Capicúa 1001, e tamén pois estaba en mans dun contrincante que che puso moi difícil, como foi Luis Caridad xunto con Iván Bergondo, non? Sí, señor, o mellor piloto que tuvemos na agrupación 2. A verdade é que hai que ver, pois mecánicas máis honestas, e a verdade é que durante toda a tempada desta modalidade de Rally Mix, e ao final, pois nesa segunda edición, xunto con Álvaro Cerqueiras, o poder facerse con ese título é porque se traballou, non foi casualidade, non, Omar? Sí, este ano as cousas salen mal, e moita xente dime, non, é que mala suerte, tal. Eu non creo moito nese tema da mala suerte, simplemente é porque non traballamos o que había que traballar, as cousas non van preparadas como teñen que ir, entonces non salen como teñen que salir. Supoño que, como se suele dicir, a cabeza non para. Que pensamentos hai agora mesmo pola cabeza de Omar López? Poñer a cabeza no seu sitio, antes que nada, arreglar os coches que están os dous desmontados na casa, porque non hai ganas de traballar, e despois, o ano que ven, intentar ganar outra cousa diferente. Bueno, sabiches que na primeira manga facía o mellor tempo Marcos Lousa, e na segunda, pois, víamos que salía aí na grúa. Nada, eu viña de camiño conducindo no coche, o rapaz que viña ao lado dereito íbame dicindo os tempos e tal, e cando me dixo, Marcos non chega, que chegaban 2 coches por detrás e que non había tempos de salida, dixen, Marcos pegou fuerte, seguro. Efectivamente, que tan pronto chegamos aquí, bueno, xa despois polo camiño, un grupo que temos de WhatsApp da escudería e tal, preguntaronlle e dixeron que estaban ben, e bueno, xa era menos preocupante, pero ahora cando chegamos, pois, xa me explicaron un pouco máis, e agora xusto chegaba a asistencia, pero bueno, roubaste desmesi para aquí e ainda non puiden saber un moito como foi o tema. Así os nosos visualizantes pois vanse poñendo un pouquiño tanto, porque a verdade é que foi unha gran iniciativa a que se tomou. Juan Manuel Cajiao, Iván Bergondo, que dicir deles, non? Aí están, peleando pola Copa, parece que teñen todo de cara porque Fran Avalo, que era o que estaba competindo así máis de cerca con eles, decidiu non participar aquí porque ten problemas co coche tamén, non quixo vir, entonces, bueno, teñen un pouquiño de cara, pero bueno, nunca se sabe. Bueno, hai bo rollo, non? Entre pilotos de copas, bueno, de escuderías, gran iniciativa. Esperemos que este pois sea un punto de aparte, terceira edición, donde lle chaman Copa de Escuderías, e esperemos que, bueno, pois para esas mecánicas máis honestas, as mecánicas de 1600, creo recordar, sin caixas de cravó, sin secuencial, sin 4 mariposas, e despois polo resto preparación libre, o sea que tampouco non é que estea demasiado limitada, quen queira vir con un coche medianamente preparado pode vir igual. É que eu teño visto probas cando ti che tocou incluso contra Pipo e Iván, ao final do tramo, segundo, 2 segundos escasos de diferencia. Iso di moito delo. Sí, nós, o sea, o campeonato que tuvemos Pipo e nós, Pipo máis Iván e Álvaro e eu, o ano pasado, para min estuvo genial, ademais vamos xuntos ás carreiras, somos amigos, sempre tiñamos o noso pique de amistade e tal, pero moi ben, sempre estuvemos separados por pouquinha distancia, era moi raro, salvo en Touro, que eles nos sacaron a nós moito, en Portas creo que foi que nós lle sacamos a eles bastante, no resto de sitios estábamos sempre moi parexos. Hugo Iriz, David Calvo, Unha maravilla, o que pasa que se bota moito de menos, sin Hugo non é o mesmo, faltan aí nas carreiras. Bueno, pero David, xa vemos, presidente da escudería Cuntis, copiloto con Mieres, nova disciplina, o Rally Sprints, ao final non se
Non sabe un como desconectar. No, David non para das carreiras e Hugo do traballo, entonces, bueno, hai que dar un pouco a todo. Omar López, moitas gracias por atendernos e, bueno, por facerlle chegar pois un pouquiño de información desa Copa máis honesta que aquí pois vemos unha participación de 5 ou 6 participantes dentro desa Copa de Escuderías que se lle denomina así este ano, as outras dúas anteriores, a Copa Ulla, Umia Salnés, na segunda delas, ti campeón dela, e así, pois, os nosos ointes ou visionarios que poidan estar un pouquiño tamén ao tanto das ideas que ides tendo e dos grandes logros, porque a verdade é que é un gran logro o que fixaches. Esperemos que nun futuro, pois, sigamos a falar contigo dunha forma ou doutra e que sexa para disfrutar das carreiras que é do que nos gustas. Omar López, moitas gracias. Nada, gracias a vos. Gracias. Bueno, creo que para ir rematando esta xornada de sábado, que mellor maneira, sabíamos que de alguna maneira, por favor, Sergio, vai acoplando aquí, que maneira, Sergio Iglesias, ven un momentinho, que maneira, pois para poder cerrar, para facer o sorteo, que maneira de poder cerrar esta xornada de sábado, pois que sabedes que facíamos un sorteo, non cabe dúbida de que este xornada de sábado se organizaba sorteamos 2 camisolas firmadas por Cohete, pero con condicionante. Sabemos o que escriben aquí? Pois creo que as notas desta é de alguén de aquí. A ver si Alberto collelle por aí un buen momentiño, vale? A ver si Sergio nos pode cantar un pouco estas notas en directo. Pero poño o micrófono porque senón. A ver. Un pouquiño, a ver si as reconoces. As notas son túas, que máis pasaches a mí. Son deste tramo. As notas son de Pepe. Bueno, son de Pepe, a ver. A ver. Venga, vamos alá. E poñes aquí a xente, espera, vamos a cerrar esta xornada de sábado. A ver si podemos, a ver, son as notas desta edición, a edición 2024 de o piloto con máis carisma que ten esta Rally Mix, en concreto Ollo con Pepe. Bueno, alá, arranca, Sergio. 50 izquierda a fondo, 30 ollo moito frenos, izquierda 1. Salimos dereita a fondo por rasante, 150. Ollo frenos, cruce dereita 2, 200. Izquierda a fondo en cierre, 50. Ollo terra, izquierda 3, 30 moitos frenos, izquierda 2, media redonda. Aí estamos. Bueno, aí estamos. Gracias, Sergio. De maneira para poder a 220 que maior maneira para poder despedir, pois ni máis ni menos que esta xornada de sábado, esta retransmisión, sobre todo cas notas de alguén moi querido nesta escudería, un alma mater dende fai moitos anos, pero moi querido nesta escudería, con un cariño moi alá no fondo. Sí, un máquina, unha persoa que dá gusto estar con ela. Nada, que nos despedimos, xa non vos damos máis a chanca, sabremos máis do que pasa nas vindeiras horas, así que estades pendientes das redes sociais da escudería Cuntis Vila Termal para saber que pasa mañá. Esperemos que sí, que haxa carreira mañá. Todo apunta que sí, pero temos que ter confirmación, de acordo? En principio xa parou de chover. Así que nos agora despedimos a conexión e mañá pola mañá a primeira hora, cando arranque a carreira, aquí estaremos de novo e aínda nos falta por sortear unha camiseta e unha taza firmada por Cohete. Así que ata mañá. Ata mañana. Ata mañá.